Boa tarde, compañeros e compañeras de corporación, demais persoas que asisten a este pleo ordinario do mes de marzo de 2017. Imos comezar a orde do día. Primeiro punto, aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores correspondentes ás celebradas os días 13 de febreiro, extraordinaria, 22 de febreiro, extraordinaria e urxente, e 23 de febreiro, ordinaria de 2017. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Punto segundo, dar conta das resolucións ditadas pola alcaldía e os seus delegados no período comprendido entre os días 10 de febreiro e 13 de marzo de 2017. Terceiro punto, dar conta da resolución da alcaldía de data 6 de marzo de 2017 relativa á modificación dun vogal do Partido Popular na Comisión Informativa de Economía, Facenda, Emprego e Recursos Humanos. Cuarto punto, proposta de designación de don Jesús Besterrechea López como representante do Concello de Ferrol no Consello Social da Universidade da Coruña. Ben, esta proposta é a lóxica natural da derivación de competencias, estando antes designada como responsable da competencia da Universidade Saínza Ruiz e volvendo outra vez a competencia novamente a don Jesús Basterrechea, pois, somete esta proposta para ter unha representación do Concello de Ferrol neste Consello Social. Votos a favor? Abstención? No, é unha proposta. Eh? Abstencións? Vale. Queda aprobada por 8 votos a favor e 17 abstencións. Ai, perdón. ¿Qué? Sí, 16, que falta Saínza. Perdón, 7, 7, 7. Estaba poniendo 17. 7, que falta. Quinto punto, dar conta da renuncia de dona Beatriz Sestayo 12 e don Bruno Díaz 12 como membros do Consello de Administración de Emafesa. Sexto punto, proposta de nomeamento de representantes no Consello de Administración de Emafesa. Ben, como ven na proposta elevada a pleno, noméase como representantes do Concello de Ferrol, en representación do Concello, a don Jesús Basterrechea e Álvaro Monte Estreiro. Señor Rivas. Boa tarde a todos e a todas. Grazas, señor alcalde. Eu únicamente dicir en relación a este punto e o anterior que nós, sinceramente, non sei o que están vostedes intentando escenificar. Cando me refiro a vostedes, non me refiro a vostedes exclusivamente, sino ao conxunto desta corporación, con estes ceses e estes nomeamentos no Consello de Administración de Emafesa, cando realmente deberían estar todos e todas presentes na defensa dos intereses da parte privada da empresa, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista como o Goberno. Todos vostedes coinciden en impoñer unha nova taxa de depuración, en aprobarlle as contas, en subvencionar as perdas desa empresa. Na reunión de onte con Augas de Galicia quedou patente esta circunstancia con ese suposto acordo transitorio para poder entregarlle a depuradora a Emafesa. Nas actas ás que tivemos acceso, nas tres actas ás que tivemos acceso dese Consello de Administración de Emafesa, así demostran o seu interese e a súa motivación, tanto do Partido Socialista como de Ferrol en Común, de impoñer unha nova taxa para incrementar os ingresos da empresa, subvencionar as perdas desa empresa, incluso chegando ao punto de que se mostran vostedes voluntarios para acompañar a parte privada a solicitar préstamos aos bancos que lle den viabilidade económica a esa empresa. É curioso tamén que traen vostedes esta renuncia e este nomeamento, pero de repente, e a pesar de que no último pleno hubo unha insistencia constante e permanente porque se trouxeran a debate. Puntos que se iban a deter nese Consello de Administración, de repente se esqueceron de traelos a un pleno cando nos anunciou vostede nunha comisión de Facenda que terían un Consello de Administración o día 5, si non me lembro mal. Puntos como a aprobación das contas do ano 2014 e do ano 2015 ou o rexeitamento de que se lle cobre con carácter retroactivo unha taxa que está derogada. Parece que de repente lles pasaron os intereses por debatir sobre estas cuestións polo feito de que vostedes non teñen a taxa de depuración aprobada. Isto non impide que, como digo, no día de onte se empeñaran en permitir, en chegar a un magnífico acordo con Augas de Galicia para que unha depuradora que non é nosa, sexamos nós os que asumimos a total responsabilidade sobre a súa xestión, a súa posta en funcionamento e a súa reparación. E por eso, únicamente, insisto en que non entendo a que vén este baile de nomes permanentes ao que nos someten xa casi de maneira periódica. Moitas grazas. Moitísimas grazas. Señora Sestayo. Sí, o certo é que non íbamos a intervir, simplemente por certas alusións a unha xuntanza no que o relato non se corresponde ca veracidade. Lembrar tres cuestións. Primeiro, ao que se refire o voceiro do BNG como actas, non son actas aprobadas, polo tanto supoño que o sabe, debería rectificar esa cuestión. Segundo, respecto que se iba a aprobar nun pleno, parece ter o pensamento adiviño sobre o que iba a votar, polo menos o Grupo Socialista, e agora, en todo caso, amosamos a nosa satisfacción polo interese que ten o BNG porque se celebre o pleno que pedimos no seu día dende o Grupo Socialista para levar a cabo o posicionamento do Concello de Ferrol no seo do Consello de Emafesa, e que é certo que non sabemos si se vai celebrar toda vez que se suspendeu outro día e a orde do día deste pleno ordinario non inclúe o de aquel. Nos queda esa dúbida pendente. En terceiro lugar, onte precisamente foi o Partido Socialista o único que amosou a súa discrepancia con Augas de Galicia, como coñecen os voceiros presentes na comisión, é o único que discutiu co representante de Augas de Galicia. Polo tanto, bueno, hai que acercar a realidade, por certo, para manternos na posición que levamos dende o Partido Socialista, como coñecen, non vou a entrar xa máis en reunións internas, nin que se produza nun lado nin outro, porque é apartar o tema do debate, que foi que se entregara a Augas de Galicia, quen é a titular da xestión no momento actual, por unha desidia bilateral tanto do Concello de Ferrol como da Xunta de Galicia respecto bueno, pois da seguridade xurídica que tanto reclamamos e tantas veces reclamamos neste pleno. Esa é a realidade. En todo caso, bueno, supoño que así quedarán máis clarexeados os posicionamentos. Moitas grazas. Ben, bueno, pois, por parte do BNG recibimos a mensaxe dende o planeta amigo chamado Marte. Procedemos á votación da proposta. Si non lle importa, a non ser que tampouco que pretenda facer como no pleno anterior e non queira deixar intervir ao Bloque Nacionalista Galego, hai un segundo turno de intervención regulado para ben. todos os grupos municipais e, por tanto, antes de someter a votación, gustaríame poder facer uso do turno que nos permite o regulamento. Non se preocupen, nas cuestións nas que hai acordo hai turnos de palabras, hai quendas. Por lo tanto, vamos a darlle a palabra ao señor Montes, voceiro do Ferrol en Común, e logo, se non intervén a portavoz ou voceira de Ciudadanos, interverá vostede. Que tal? Boa tarde. Bueno, efectivamente, antes da segunda intervención do BNG, a min gustaríame facer unha intervención como portavoz do Grupo Ferrol en Común e tamén como persoa nomeada como representante do Consello de Emafesa, porque eu creo que. Bueno, que a simple lectura do punto 5, de dar conta da renuncia de Beatriz Sestayo Doce e don Bruno Díaz como membros do Consello de Administración de Emafesa, e o punto 6, proposta de nomeamento de representantes do Consello de Administración de Emafesa, eu creo que son uns puntos que son bastante simples e onde o BNG, como en tantas e outras ocasións, quere utilizar o texto como pretexto. Semella como aquel programa que aún aínda existe, que creo que se chama Saber y Ganar, cando chegamos a ese espacio que se chama Su Tema, parece que o tema do BNG é este, e incluso os nomeamentos dunhas persoas que non teñen maior importancia, pois utiliza novamente para ese enroque constante. Un enroque que outro día quedou unha imaxen patente tanto neste pleno como na imaxe fotográfica que se deu días posteriores, onde hai uns grupos municipais que están a favor do diálogo e do consenso pa o obxectivo principal que é a posta en marcha do saneamento en esta cidade ou nesta ría, e onde o BNG en un principio se descolga, logo por unha imaxen de tentar non quedar mal aparece logo novamente nesa reunión, pero é unha imaxen totalmente fora do diálogo e do acordo e no enroque permanente. Son vostedes especialistas no relato dos problemas, non no relato da búsqueda de solucións de consensos cara a esta cidade. E unha cuestión tan simple como é o nomeamento de dúas persoas, dalles vostedes para volver a enrocarse en un tema que aquí non ven agora a conto, que é que terá o seu posterior debate, que é ese acordo con Aguas de Galicia, onde vostede poderá falar todo o tempo que queira, como nos ten acostumado sobre esa cuestión, pero aquí simplemente estamos dando conta do nomeamento dunhas persoas onde eu, como unha desas persoas nomeadas, non iba a facer tan siquiera unha intervención, e ten vostede que recuperar o debate permanente sobre esa cuestión. Un debate que, como digo, que a imaxen é de unha serie de grupos dispostos ao diálogo e acordo e outros dispostos a enrocarse constantemente e a buscar un debate fora totalmente da realidade e incluso mezclando temas como pode ser unha xestión dunha infraestructura e a posta en marcha dunha instalación. Moitas grazas, señor Montes. Señor Rivas, nosa segunda quenda libre de intervención. Grazas, señor Suárez. Bueno, eu lamento que lles moleste tanto o debate, pero é o que ten a democracia, aínda que sea de maneira parcial. En todo caso, puntualizar algunhas cuestións. Eu supoño que cando a señora Sestayo se refire á posición do Partido Socialista na reunión de onte en Augas de Galiza, supoño que falará de oídas, porque ela non estivo presente en esa reunión, le contarían lo sucedido. En segundo lugar, decir que eu me remito exclusivamente ás declaracións que ela mesma fixo durante o día de hoxe, esta mañá, dicindo que o acordo que chegou este goberno, o Partido Popular, Ciudadanos e o Partido Socialista no día de onte, era o acordo que tiña previsto asinar o Partido Socialista hai 6 ou 7 meses. Dixo vostede, non o digo eu. En todo caso, será vostede a que terá que revisar cales son os seus presupostos e cales son os seus obxectivos. En todo caso, é lexítimo, faga vostede o que vostede considere. En segundo lugar, dicirlle que é certo que as actas non están aprobadas, pero non llo conte ao Bloque Nacionalista Galego, cóntello ao notario que estivo presente cando esas actas se desenvolveron e que foi o que elaborou esa documentación. Documentación na que, por exemplo, sobre as reclamacións ao Concello que se fai por parte da parte privada, ao socio privado, o señor Díaz, xa non me vou referir ao goberno, que creo que é patente e evidente que está a defender esa postura, senón a posición que mantén o Partido Socialista, o señor Díaz se recolle explícitamente, manifesta que esa reclamación se corresponderá aos gastos incurridos desde o 1 de xaneiro de 2015 ata a posta en marcha da depuradora. Cando previamente o alcalde desta cidade e presidente da empresa manifestaba que eses gastos terían que ser asumidos polo Concello vía subvención. Por tanto, unha coincidencia evidente de que a posición que mantiña Ferrol en Común e o Partido Socialista nesas reunións do Consello da Administración era compartida. É por eso que non comprendemos a que veñen estas variacións de persoas representando o Concello cando coinciden nos seus presupostos. Nesa mesma acta, sobre a elaboración dun plan de viabilidade a desenvolver na empresa, o señor Díaz. Manifesta tamén o compromiso de solucionar o desequilibrio económico da empresa coa imposición dunha nova taxa. Creo que isto é unha evidencia que vostedes, ademais de que se recolle nunhas actas do Consello de Administración, foron demostrando pleno tras pleno, debate tras debate, dicindo que era fundamental e preciso a aprobación dunha taxa e entregarlle á depuradora, a Emafesa, a través dun convenio no que o Concello asumira a xestión dunha infraestructura que non é propiedade municipal, que ademais tampouco se xestiona ou dá servizo exclusivamente ao Concello de Ferrol e na que hai outros concellos implicados e na que fundamentalmente hai unha administración que é a administración autonómica e unha administración que é a administración estatal que cos acordos a que vostedes chegaron, non sei si onte ou hai 7 meses, por iniciativa do Partido Socialista, esas administracións, a administración estatal e a administración autonómica, se van a ir de rositas despois de entregarlle ao Concello de Ferrol e aos veciños e veciñas desta cidade unha depuradora que non tiña posibilidade de entrar en funcionamento. Esta é a realidade e o demais, pois bueno, xa digo, creo que lle contaron mal a versión do acontecido no día de onte. Moitas grazas, señor Rivas. Bueno, únicamente, antes de darlle paso ao señor Díaz, significar que isto únicamente é unha proposta de nomeamento de representantes, sen ánimo de coartar o debate sobre o contido da reunión de onte. Únicamente estamos propoñendo dúas persoas que gañaron unha batalla para ser conselleiros dentro de Emafesa. Señor Díaz. Ben. Aquí o único que fala de oídas é o Bloque Nacionalista Galego. En primeiro lugar, fai referencia ás actas dun consello de Emafesa que están sin aprobar e fala dun notario cando únicamente na última reunión do Consello de Administración existiu notario e previamente non había notario. E precisamente, se hubo notario nesa última reunión, foi polas reiteradas queixas dos membros do Concello nese Consello de Administración pola redacción sesgada que se tiña producido e por eso foi imposible aprobar ningunha desas actas con anterioridade. E de feito, o conselleiro que era de Emafesa e que fala o señor Díaz ten preparadas as matizacións que quere facer respecto das actas porque, independentemente do que o Bloque Nacionalista Galego quera entender do que se dixo, o que se dixo é ben diferente. En todo caso, e para clarificar, sempre mantivemos que a existencia dunha taxa é razonable, unha taxa xusta e transparente. Non é novo, pero o único que se decía é que esa taxa ou esa situación no que se producise a entrada en funcionamento da depuradora detería ese desequilibrio que se tiña producido. En todo caso, xa digo que fai referencia a unhas actas nas que non están aprobadas e que ademais eu non comparto nin o que pon e ademais nin sequera o que di o voceiro do Bloque Nacionalista Galego coincido co que pon. E respecto da reunión de onte, na que interveño eu, porque sí que estiven, simplemente, porque tamén parece que o Bloque Nacionalista Galego quere pervertir tanto a reunión como a que aconteceu, en primeiro lugar, foi unha reunión que se produciu porque o Partido Socialista suxeriu que se producise esa reunión. Porque se fose polo Bloque Nacionalista Galego, simplemente diríamos que todo está mal e seguiríamos dicindo que todo está mal. E o Partido Socialista propuxo que se mantivese unha reunión con Aguas de Galicia por todos os grupos na Xunta de Voceiros pasada. E na reunión de onte o que quedou explícito foi un acordo ao que se tiña chegado no seu momento cando o Partido Socialista formaba parte do goberno, no que o Partido Socialista formaba parte do goberno, polo cal, o 1 de xaneiro de 2017, Augas de Galicia faríase cargo desa infraestructura. É o que quedou claro e patente na reunión de onte. E ademais, explícitamente, quen fala recriminou ao director de Augas de Galicia que máis alá do que tivera acontecido no Concello de Ferrol, Augas de Galicia non tiña feito os seus deberes dende esa data porque a día de hoxe tería que estar en condicións de asumir esa depuradora se así fose preciso. Eso é o que quedou patente. E calquera outra cousa é unha perversión da realidade que pretende facer o Bloque Nacionalista Galego para sacar rédito político dun tema no que, ademais de manter unha posición que demagóxica e que simplemente pretende negar o todo cando existe a posibilidade de ser igualmente radical, plantexando e poñendo encima da mesa solucións plausibles para que tanto o futuro do saneamento como o futuro. deste tema non encalle unha vez máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Montes. Bueno, eu outra vez reiterar que próximamente vai haber un pleno onde se discutirá sobre ese convenio entre Aguas de Galicia e o Concello de Ferrol. Eu creo que era a oportunidade perfecta para que o BNG usase ese pleno para expresar a súa opinión sobre o alí acontecido. O que non ten sentido é que, como digo, use o texto de pretexto para seguir unha e outra vez sobre o seu tema. Aquí se está falando da renuncia de dúas persoas e do nomeamento de dúas persoas, e cando se fala do principio democrático do dereito a expresarse, tamén ten que ter en conta o portavoz do BNG que cando un exerce o seu dereito de palabra, cando menos hai 24 persoas aquí escoitando. E entón, tamén hai que conxugar esas cuestións, e esas 24 persoas máis os funcionarios públicos, máis o público aquí presente, pois terá a oportunidade de dar ese debate nun futuro. Aquí estamos falando duns nomeamentos onde, repito, que nada ten que ver o que vostede falou co que aquí se trae a pleno na orde do día. E parece que ese debate dos nomes, pois se vostede ten tanto interés de falar de Emafesa, pois nosotros estamos dispostos aquí a facer unha emenda e que vostede se presente máis a súa compañeira de partido como representantes do Concello no Consello de Administración de Emafesa, e poden estar alí falando vostedes toda a vez que se reúna ese Consello de Emafesa. Dé vostede ese paso, vai a falar onde ten que falar e non nos veña aquí falando cando hai un nomeamento de personas de su tema constantemente, don R que R, cuando para a semana que vén vamos falar precisamente desa cuestión. Dé vostede o paso, dé un paso de valentía, vaia representando o Concello de Ferrol, vai a representar vostede a posición política que defende moi dignamente e esa posición de xestión pública, vai a dar a cara a Emafesa, vai a representar a esa xente que o sigue nos plenos no Consello de Emafesa e non nos veña aquí falar cando estamos nomeando unhas persoas de cuestións que non teñen nada que ver. Dé vostede ese paso e terá todo o noso respeto. Mentras tanto, por favor, falemos do que aquí se trae a pleno. Si quere dar ese paso, por favor, dígao agora. Ben, feita Por alusións. A segunda quenda non estaba regulada. Dúas quendas. Son alusións. Ah, xa tamén está regulado. Non sei, vostede decide. Bueno, veña. Señor Rivas, se pode ser coa maior brevidade, porque temos un pleno longo con oito mocións. Brevemente, o que pasa é que fan vostedes alusións directas. Únicamente que decirlles que, en primer lugar, con amigos e amigas como vostedes, o Bloque Nacionalista Galego non precisa enemigos. En segundo lugar, decirlles que é obvio que teñen vostedes un problema co debate. Porque se o argumento que teñen, se o único argumento que teñen para considerar que nós non podemos vir aquí a falar deste tema e que hai que o resto dos membros desta corporación, do resto de organizacións políticas están de acordo na mesma posicionamento, creo que é un posicionamento bastante pobre e bastante pouco democrático. Non creo que sexa ningún argumento o feito de que vostedes non coincidan con nós para evitar que nós poidamos expoñer a nosa posición, aunde que vexo que cada vez lles preocupa máis, porque, sinceramente, eu creo que a peor cobardía é saber que é xusto e non facelo. E o problema é que vostedes saben o que é xusto e non o fan. E vostedes creen, e veñen aquí a decirnos, que o feito de formar parte dun consello de administración de Emafesa para defender os intereses da parte privada é un acto de valentía, acaban de dicilo vostedes. Dixo algún membro do seu goberno en algún Da parte momento. Pública, Perdón? privada. Da parte pública. Eso é o que debería ser. O problema é que é o que non é. O que é. Despois, si quere, me explica os seus argumentos, pero aprobarlle as contas do ano 2014 do ano 2015, aprobarlle unha taxa para incrementar os seus ingresos e considerar que é preciso subvencionar con 2,5 millóns de euros as perdas da empresa, non sei como entende vostede a defensa da parte pública. Obviamente, nós non nos imos acompañar na defensa deses intereses, nin na defensa da súa fuxida cara adiante, porque tamén yo digo, hai dúas clases de cobardes, os que fuxen cara atrás e os que fuxen cara adiante. E vostedes xa decidiron hai tempo cal era o seu camiño. Moitas grazas. Vemos que vos tedes fuxen cara adiante, cara atrás. Este punto únicamente a proposta de nomeamento de representantes no Consello de Administración de Emafesa. Entón, logo deste a donde vas, manzanas traigo, sometemos a votación a proposta. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 8 votos a favor e 17 abstencións. Vale. Sétimo punto, proposta de aprobación do recoñecemento extraxudicial de créditos da relación de facturas número 12 2017. Bueno, esta é unha relación de facturas que xa foi levada á Comisión de Facenda. En primer lugar, está na área de Economía e Facenda aplicación para cristalizados, que está relacionada coa limpeza e mantemento do centro comercial de Portanova e así mesmo coa xestión do aparcadoiro do mercado de Madalena. No primeiro caso, no Portanova, habendo un remanente de horas e a posibilidade de que o adxudicatario, posible adxudicatario do contrato de limpeza de edificios municipais poda facerse cargo, pois xa remataría este recoñecemento extrajudicial. En canto á xestión do aparcadoiro da Madalena, únicamente dicir que logo de 6, 7 anos tratando de sacar este plego adiante, cómpre dicir que o estudo económico varias veces caducado, hai que reiniciar este prego, acometer dunha vez esta contratación, logo, como digo, de 6, 7 anos sen ningún tipo de contrato. No tocante ao de urbanismo, Mendizábal Recuna, fai referencia á oficina de rehabilitación, hai unha redacción de pregos preparados, o único que cómpre tamén é facer unha modificación de créditos que logo dunha discrepancia coa intervención para acometer a súa contratación. En canto ao último dos asuntos, asunto Marmota, contrato eléctrico, mantemento, creo que na última comisión de urbanismo se deu traslado do prego do contrato ponte ata ver a posibilidade da súa xestión directa do mantemento suministro eléctrico, e así como Urbaser tamén se anunciou que se precisaba a súa regularización. Señora Rodríguez Masafré. Sí, buenas tardes a todos. Bien, simplemente para aclarar el voto, la abstención en este caso de Ciudadanos con respecto a este punto del día, simplemente para manifestar que ya en el anterior pleno se retiró del orden del día el punto de algunas facturas precisamente de la UTE Ferrol Sicepasco, que todavía esos importes retirados no nos fueron aclarados aún, así que por prudencia y también efectivamente sabiendo que el enriquecimiento injusto de la Administración, si no se pagan estas facturas, sería perjudicial también y que han hecho un trabajo y demás, lo que vamos a hacer es abstenernos. Gracias. Moitas grazas. Señor Rivas. Sí, bueno, insistir nos argumentos que levamos explicitado pleno tras pleno, sobre todo no que ten que ver cun dos principais contratos que ten este concello, que é o de suministro e mantemento eléctrico, e na permanente os anuncios que fai este goberno de xestión directa de servizos que despois se quedan en nada. Non sei se esa previsión de xestión directa do suministro e o mantemento de instalacións eléctricas deste concello vai ser a mesma que a do abastecemento e a depuración da auga ou equivalente á da recollida de lixo municipal. Si ese é a dinámica, pois temos un grave problema, porque vexo que recollemos tamén aquí a problemática respecto da recollida de lixo, na que vostedes parece que xa teñen claro cal é o obxectivo prioritario, un novo contrato ponte máis aló de 2019 e despois que o que veña que o amañe. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Díaz. Simplemente para deixar constancia no pleno do que xa comentamos en comisión informativa. Está pendente, por un lado, ese informe respecto das facturas do contrato eléctrico que foron retiradas no pleno anterior e, polo tanto, bueno, reiteramos esa solicitude. Tamén respecto do proceso de contratación da recollida de lixo e limpeza viaria que estaba en curso e que iniciou o Partido Popular e que está paralizado. Entendemos que bueno, exiximos ou pedimos un informe para clarificar se precisa unha renuncia explícita, como se fixo no seu día con o contrato eléctrico, ou se de facto esa paralización ten os mesmos efectos. Simplemente, tamén como comentábamos en comisión, urxir ao goberno a que tanto no tema dos pliegos do contrato de suministro eléctrico que esta semana se remitían, que se apure o paso, e no que respecta ao contrato de Urbaser, que, bueno, os pasos que se poidan dar na mancomunidade, que se dé a traslado inmediato a esta corporación para bueno, poder tomar posición respecto pois desas intencións que non temos moi claras e que en todo caso precisará no seu momento do voto mayoritario nesta corporación. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Lastri. Gracias, señor Suárez. Decir que, bueno, pues, agradecer que se sume el PSOE a las peticiones de informes que llevamos haciendo. En especial la que hemos pedido ya el mes pasado, ¿no?, en el pleno, de esa ampliación de un 30% en un contrato que no está sin contrato, pues el informe de jurídico de que eso se puede realizar y se puede pagar. También recordarle únicamente, que acaba de decir públicamente que nos ha facilitado el pliego de iluminación y mantenimiento, bueno, el de mantenimiento eléctrico. Solo matizar que es el pliego de técnicas lo que se ha facilitado, falta el pliego de administrativas y por tanto, bueno, pues aún le queda recorrido a esto para que salga adelante. Nada, insistir, cuando se piden los informes, pues por favor que se nos dé, igual que cuando se pide información, por favor que se nos dé. Muchas gracias. Moitas grazas. Ben, se non hai máis intervención, sometemos a proposta a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 8 votos a favor e 17 abstencións. Oitavo punto, dar conta do informe de intervención sobre o período medio de pagamento a proveedores correspondente ao cuarto trimestre de 2016. Ben, traxe aquí, bueno, pode tratar conxuntamente, dar conta do informe do período do PMP, período medio de pagamento, e do informe de morosidade, que é unha obriga legal, que poderemos estar máis ou menos de acordo, pero que polo imperativo legal traelo a esta sesión plenaria. O período medio de pago a proveedores é de 45,49 días. Únicamente recalcar o esforzo que se está facendo en todas as áreas para mellorar este período medio de pago e tratar de dar cumprimento ao pago aos proveedores por enriba das obrigas que impón a legislación estatal e as consecuencias que impón respecto ao retraso no pago das facturas. Bueno, pois eso, únicamente recalcar o esforzo que se está a facer, creo que nos vindeiros trimestres o pago a proveedores irá mellorando progresivamente, canto máis retraso hai e que máis contratación, máis facturas hai. Señor Rodríguez Masafé. Sí, muchas gracias. Bien, yo simplemente manifestar que desde aquí, desde el Grupo Ciudadanos, lo que queremos decir es que el empeoramiento de estos informes en cada trimestre es mayor. Aquí sí es bien cierto que, bueno, que ha decrecido en cuanto a la morosidad, pero sí, no, perdón, al periodo medio de pago, pero en todo caso recordar que sea por imperativo legal o no, estando de acuerdo o no, eso lo que todos estos informes, estas cifras, lo que vienen a manifestar y a reflejar es el estado de las cuentas de este ayuntamiento con respecto a los pagos de sus proveedores de una ciudad que ya está estrangulada y que si encima muchos de ellos tienen que asumir un retraso para el pago de sus servicios, pues también podrá conllevar, por supuesto, a un mayor estrangulamiento. Con lo cual, se habla también en el informe de morosidad sobre un problema en retraso de la gestión en el pago de las facturas. Yo entiendo que, en fin, se está haciendo todo lo posible, pero les insto también a que intenten seguir mejorando, porque estos números son muy malos. Gracias. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, decía vostede que podemos estar máis ou menos de acordo na legislación que é aplicable para o cálculo destes períodos medios, para a aplicación da regla de gasto en xeral, en relación coa Lei de Estabilidade Orzamentaria que desenvolveu o Partido Popular, desde o Bloque Nacionalista Galego creo que xa temos manifestado reiteradamente que non estamos nada de acordo. Non sei vostedes se están máis ou menos, nós non estamos nada de acordo. E non estamos de acordo porque ese período medio de pago, e xa o temos dito en reiteradas ocasións, non é máis que un engano. O exemplo de que cidades como Pontevedra pagan en 10 días antes de que cheguen as facturas, según estes cálculos, creo que simplifica o que se quere representar con esto, que non é máis que unha propaganda por parte do Partido Popular nun momento no que pretendeu cargar ás administracións públicas cunha débeda pública mediante a súa transferencia e transformando a débeda privada en débeda pública. O cal non quere decir que a súa xestión sexa bastante precaria e bastante deficiente. En todo caso, nós non imos insistir nese argumento, agora cando interveña o Partido Popular se vai a cansar de decirllo, porque o Partido Popular está empeñado en decirlles que para facer o que están facendo xa o facían eles mellor e que ademais estaban convencidos do que estaban facendo. Nós non lle imos a recriminar esa cuestión, pero sí lle imos a recriminar o feito de que os obxectivos que perseguen son os mesmos que estaba a perseguir o Partido Popular no seu anterior mandato. E creo que hai evidencias de que isto é así. Cando vostedes poden facer algo, non o fan, e eso permitiría que fóramos cando menos comprensivos coa súa, xa digo, bastante deficiente xestión. Así o demostra ou a liquidación que nos achegaran do ano 2016, na que deixaron de gastar en esta cidade millóns e millóns de euros, coas consecuencias graves que ten para os intereses dos veciños e veciñas desta cidade. Pero así demostra o feito de que cando o Ministerio de Facenda lles fai un requerimento porque a liquidación do ano 2015 non cumpría coa regla de gasto, no canto de vostedes dar os seus argumentos e decirlles que cando menos esa maneira de interpretar a regla de gasto era unha opinión do Ministerio de Facenda, vostedes o asumen de maneira totalmente acrítica. E ese plan económico non fixo falta que vostedes o trouxeran a aprobación no pleno, porque a súa práctica económica mediante a xestión orzamentaria durante todo o ano 2016 fixo que esta cidade teña 8 millóns de euros menos que puido ter gastado ao longo do ano 2016. E, por tanto, cando vostede di que está ou non está de acordo cos principios que regulan todos estes períodos medios de pago, estas reglas de gastos, criterios de xestión económica impostos polo Partido Popular, sería bo que, ademais de dicilo, cada vez o dice menos e cada vez con menos convencimento, pero ademais de dicilo, o que debería facer é actuar. Moitas grazas polo seu chamado. Señor Díaz. Ben, simplemente amosar a nosa preocupación polas consecuencias que o incumprimento do período de pago ten cara á futura inversión dese superávit do ano 2016, como pois a conta xeral terá que ser debatida tamén, pois creo que ese será o momento de facer esas reflexións. En todo caso, estamos a 30 de marzo, rematando xa este primeiro trimestre. Agardamos que ese esforzo que se está facendo dende intervención contribúa a mellorar estes datos, porque máis alá da controversia política, legislativa e ideolóxica, eu creo que bueno, é positivo que o período medio de pago sexa o menor posible, tanto para as empresas que contratan coa administración, como decía antes, por esas consecuencias que ese corpo xurídico ten para os concellos que incumplen pois esta cuestión. Por lo tanto, xa digo, agardaremos que o dato do primeiro trimestre de 2017 invite a optimismo, algo que a vista do que ten acontecido agora non semella fácil, e aproveitar tamén para bueno, falar. Deses orzamentos pendentes que máis alá de todo o demais e todos estes debates pseudoficticios sobre períodos medios de pago, creo que realmente o período medio de espera dos orzamentos está superando moito o que sería convinte. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Latre. Gracias, señor Suárez. A ver, siempre pasa lo mismo en este punto, ¿no? Que si estamos de acuerdo con la ley, que si no estamos... Bueno, lo que estamos todos de acuerdo, creo yo, es que las facturas hay que pagarlas en el menor tiempo posible y que lo que no se puede es tener esperando a las empresas, y menos en tiempos complicados, como lo han sido y como lo siguen siendo todavía, pues a que a alguien se le ocurra pues hacer los trámites para pagar esa factura y por tanto hay que hacerlo en plazo. Y además las leyes hay que cumplirlas, nos gusten o no. Yo también cambiaría muchísimas leyes, pero ni tengo la potestad de hacerlo y lo que me toca es cumplirlas como a todos los demás. Y por tanto lo que tiene que hacer un gobierno responsable es precisamente pagar en plazo y cumplir la ley. Los datos yo creo que son datos y lo dicen todo en este caso. Cuando ustedes han llegado al gobierno tenían un periodo medio de pago de 15 días, ha pasado a 30, 18, 31, 28, 43, 55, bueno, sigue. Y la morosidad, exactamente lo mismo, donde heredaron un periodo de 51, pasaron a 68, 77, 89, 91, 81 y 94, o sea, esto sigue creciendo. Si bien es cierto que el pendiente de pago, bueno, pues ha mejorado un pelín, bueno, pues lo que sí haría falta mucho más. Pero lo que realmente tiene importancia es que el informe de la tesorera municipal lo que dice es que se ha empeorado en 13 días respecto del trimestre anterior. Y también dice que no vuelve a haber ninguna tensión de liquidez y, por lo tanto, que se trata únicamente de un retraso en la tramitación de las facturas y, por tanto, es un problema de gestión. Ya sé que a usted esa palabra no le gusta, señor alcalde, pero se trata de un problema de gestión. Y, a pesar de que no nos ha presentado todavía la liquidación, como se ha dicho erróneamente, sí, nada más que unos informes, pero no la liquidación, esos informes sí que indican que hay un superávit de 7 millones de euros. El superávit es 7 y pico. Bueno, el remanente es de 8, el superávit es de 7 y pico. Bueno, en cualquier caso, 7, 8, da igual, ya nos movemos en unas magnitudes importantes, ¿no? Y esos millones de euros que se deberían de estar utilizando para realizar obras en la ciudad, como se viene haciendo desde siempre, aplicando el superávit, haciendo obras de carácter bueno, pues de interés y todo aquello que viene haciendo falta se suplementa con este superávit y usted no ha venido a gestionar este ayuntamiento, esa es la realidad, sino a ser un activista, ya nos lo ha dicho muchas veces. Y como no tiene usted en cuenta la oposición, porque cree que solo decimos cosas para ponerlo colorado, pues no se ha dado cuenta hasta ahora de que todo lo que llevamos diciendo trimestre a trimestre realmente es que es importante cumplirlo. Hay que cumplir con la ley, hay que pagar en plazo, hay que gestionar adecuadamente los recursos, los gastos y también los ingresos. Y ahora, después de que lleven gobernando 20 meses, y además usted representa la responsabilidad de la gestión de Economía y Hacienda, se dan cuenta de que lo que veníamos advirtiendo durante todo este tiempo no era una cantinela, era un aviso de que o se ponen ustedes las pilas, o se ponen a gestionar, o realmente vamos a tener un colapso en la ciudad. Y es lo que han conseguido. Entonces, señor Suárez, francamente no se puede hacer peor. Han dilapidado la herencia recibida y han conseguido incumplir todas sus promesas electorales. Han conseguido que el presupuesto que elaboró el Partido Popular en el año 2014, ¿dónde va? Siga vivo. Sigue vivo el presupuesto que se elaboró en el año 2014. Pero bueno, con eso ustedes y con su mala gestión lo que han conseguido es paralizar la ciudad. Señor Suárez, la gestión presupuestaria mueve la ciudad. Un presupuesto determina las políticas a realizar y su correcta y ágil gestión lo que permite es que se cumplan los fines y se reparta la riqueza y la ciudad consiga avanzar. Está usted siendo el alcalde de la nada, porque francamente es lo que están haciendo día a día, nada. O mejor dicho, nada de nada. Muchas gracias. Moitas grazas pola súa lectura, señor Latre. Únicamente indicar que este punto é dar conta, que sí que chegará o momento en que se dará conta da liquidación do orzamento, que hai 8 millóns de remanentes, 7 millóns e pico de superávit, pero que a meirande parte, vamos falar dun 80-90%, son incorporables e, polo tanto, según os técnicos, é un dos grados de execución máis altos do orzamento do Concello de Ferrol nos últimos anos. Pasamos. Señor alcalde, yo quisiera aclarar ese dato que está dando, porque, a ver, es un dato de ejecución que francamente no está mal, no está mal porque son 84, si no recuerdo mal, por ciento, un 82 o algo así. Bueno, eu, señor Lante, sen ánimo de pero le tengo que decir, sen ánimo de perturbar, le tengo que decir, un momento, sen ánimo de perturbar o debate, estamos dando conta do punto número 8 sobre o período medio de pagamento. Señor Suárez, el que habló de datos de ejecución fue usted. Sí, pero bueno, no, empezou vostede. No, de datos de ejecución hablou En todo caso, eu, si bueno, si quixera intervir, entón, faga vostede o turno como ten que facer, delle a palabra a quen a ten que, a quen lle corresponde e vale, xa está. Moi ben. Señora Rodríguez Masafré, señor Rivas. Porque creo que hai, polo menos para o Bloque Nacionalista Galego hai dúas cuestións que son importantes aclaralas. En primeiro lugar, que hoxe temos unha novidade. O Partido Popular acaba de admitir que a legislación económica desenvolveu a nivel estatal é perxudicial para os veciños e veciñas, pero que non ten intención de modificala en boca do representante de área de Facenda no anterior mandato. E en segundo lugar, que o Partido Popular veña aquí a dar leccións de gasto é un pouco sorprendente cando ao longo de todo o seu mandato non chegaba a niveis de execución dos investimentos, non chegaba nin ao 50% no nivel de gasto deses investimentos e cando chegou a ter remanentes nas liquidacións que superaban os 10 millóns de euros. Entón, que agora o señor Latre viña aquí a dar leccións de nada, pois ou ben que xa non teñen escrúpulos de ningún tipo, ou non sei en que realidade viven. Moitas grazas. Señor Lantri. Señor alcalde, nada más que recordarle que ese dato lo ha quitado usted, no se estaba hablando de eso, pero si bien es cierto que se ha ejecutado cerca de un 80%, lo que ha bajado es 10 millones el gasto municipal del año pasado a este. El presupuesto de gastos ha pasado de 68 millones a 58 millones, ha bajado 10 millones y, por tanto, se ha ejecutado el 80% de 10 millones menos. Que quede meridianamente claro. Y como seguramente no lo ha mirado, le invito a que mire los datos de los informes que nos ha facilitado y le recuerdo que nos debe la liquidación. Señor Rivas, hay quien no oye o hay quien no quiere oír, o hay quien oye lo que quiere. En su caso, debe de oír lo que quiere, porque aquí nadie ha criticado esta ley, con la que estoy plenamente de acuerdo. Se lo digo para que lo entienda sin ningún tipo de dudas. No así con otras que me gustaría cambiar. No hablo ni siquiera de temas económicos. He dicho que a mí me gustaría que las leyes fuesen a mi gusto, algunas, y que, como no las puedo cambiar, lo que me toca es cumplirlas, que es lo que le toca a este ayuntamiento, cumplir las leyes en vigor, y cuando las quiera cambiar se tiene que presentar al Congreso de los Diputados y tener la mayoría para ir a cambiarlas. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Lantri. Bueno, queda dada conta e pasamos ao punto número seguinte. Noveno punto, proposta de aprobación inicial do expediente de modificación de crédito número 8 2017, subexpediente de transferencia de crédito número 3 2017. Señor Basterrechea. Ben, boas tardes, grazas. Ben, na área de cultura levamos arrastrando dende a transferencia Perdón, dende a transferencia, bueno, dende as remanentes de 2015 unha débeda de 150.000 euros que corresponden a tres mensualidades con a empresa Eulen. Co fin de dar solución xa de unha maneira definitiva a esta situación, miré en mis amplos e vastos territorios municipais e atopé unha partida donde podíamos dispoñer dela de 100.000 euros sin ningún tipo de problema no día a día, entendo eu. E, polo tanto, o que se trata é de transferir esa partida a esta outra para, de unha vez por todas, rematar con esa débeda que se mantén Volvo a insistir, por un erro no que foi a incorporación de remanentes. Non ten outro gasto, por decirlo de alguna maneira. Grazas. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, eu vou decir que, bueno, desde o ano 2015, 2005 iniciouse neste concello, emprendeuse o camiño desaforado cara a privatización e externalización do servizo de xestión de espazos culturais, algo que continuaron vostedes cando gobernaron entre o Partido Socialista e Esquerda Unida no ano 2008 e que o Partido Popular, obviamente, compartindo o criterio, prolongou durante o ano 2012. Foron incorporando pouco a pouco cada vez máis espazos. Empezouse no 2005 coa xestión do Jofre, vostedes decidiron que a fame que tiña a empresa concesionaria era tan grande que era preciso seguir alimentando e incrementáronlle a xestión do Torrente e do Carballo Calero. O Partido Popular decidiu que eso todavía non era suficiente e incorporar un auditorio. E vostedes, o que están a facer, como xa fixeron durante o ano anterior, o que fan é dar continuidade e prorrogar esta maneira e este modelo de xestión. Pero ademais é que o fan de tal maneira que teñen que traer a pleno esta modificación e teñen que aprobar a incorporación destes máis de 100.000 euros para poder seguir na mesma dinámica de externalizar e privatizar un servizo que cando menos deberíamos empezar a cuestionarnos si esa é a alternativa que queremos para o futuro. Moitas Moitas grazas, señor Rivas. Señor Díaz. Ben, máis alá da posición respecto dese contrato, que creo que estaría ben determinar cara ao futuro, tres cousas. Por un lado, como tamén comentamos en comisión, se trata da modificación de crédito número 8 e, polo tanto, solicitamos información desas outras modificacións que non é preciso traer a pleno, pero que para poder facer un seguimento por parte da oposición do orzamento, da evolución do orzamento durante o ano, pois pedimos que sexa remitida aos grupos. Non temos nada que decir respecto da orixe de fondos que ten que ver con esta modificación. Respecto da aplicación, bueno, simplemente comentar que non vou negar que poda ser preciso destinar fondos a esa partida, do mesmo xeito que supoño outras partidas poderían ser tamén merecedoras de fondos. A maneira de que o goberno pois estableza cales son as súas prioridades e de que podamos discutir conxuntamente sobre orixes e aplicacións é a través do debate de orzamentos que, bueno, se decía que estamos pois, cun orzamento que foi elaborado a finais do ano 2014, e esa é a realidade. Eu creo que é o momento de que pois esta corporación de signo político diferente a que nese momento se elaborou poda pronunciarse sobre eses orzamentos e, de feito, de maneira conxunta, aplicacións e orixes se produzan, se debatan e se priorice dende unha perspectiva progresista ou de esquerdas o orzamento deste concello. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Lantri. Gracias, señor Suárez. En la comisión informativa donde se debatió este asunto, bueno, hemos pedido aclaraciones de por qué el crédito no llegaba y, bueno, se han comprometido a darnos una serie de datos que, bueno, a pesar de que lo hemos hablado recientemente, pues a ver si se nos puede facilitar con detalle esos datos, ¿no? También se habló en comisión de que las modificaciones presupuestarias, pues como bien se ha dicho aquí, ya estamos en la número 9, pues se presenten día a día en las comisiones informativas según se vayan realizando. Esto no es nada nuevo, ya es la tercera vez que hablamos de esta cuestión y es la tercera vez que el alcalde nos dice que se va a hacer de esa manera y es la tercera vez que tenemos que volver a reclamarlo porque no se da cumplimiento. De hecho, tengo que decir que se nos deben todavía modificaciones de crédito del año pasado, con lo cual, bueno, estamos todavía pendiente a la espera. Entonces, lo que pido es que se cumpla, que no cuesta nada, eso se decreta, bueno, pues en el momento del decreto se pone para la comisión siguiente y ya está, en la siguiente comisión, y no tengamos que estar hablando de cosas que han pasado hace 3 meses, ¿no? Nada más, por nuestra parte nos vamos a abstener para no paralizar esta modificación. Muchas gracias. Sometemos a votación, señor Basterrechea. No, simplemente por clarificar ao señor Rivas que sí que é verdade que hai dificultades en determinados aspectos, pero tamén temos que parabenizarnos porque cando nós chegamos había dos contratos en vigor, un que tiña que ver con determinados espacios, outro que tiña que ver co torrente. Eu teño que señalar que por primeira vez dende o 2008, que era o coordinador do Torrente Ballester, a última exposición que tivo o Torrente Ballester, a última gran exposición, que foi a dedicada a Xaime Quesada, foi íntegramente montada e disposta por persoal municipal, por primeira vez dende o 2008. O digo que sí que é verdade que con lentitude, pero vamos avanzando en recuperar determinados servicios, que non é pouca cousa. Moitas grazas. Sometemos a esta... Unha cuestión nada máis. Sobre Quesada ou... Sobre Quesada, sobre Quesada. Diga, sí. Diga. Sobre o mural. Si eso é así, si vostedes nos están a dicir que a xestión municipal é máis eficaz, cal é o impedimento para o cal vostedes non deciden facer que a xestión do resto de centros municipais culturais se faga de maneira directa e siguen prorrogando este contrato? Non sei si vostede se refire cando chegaron, si se refire ao ano 2008 ou ao ano 2015, porque foron vostedes os que incrementaron os espazos que se xestionan de maneira privada. Entón, non entendo si vostedes non consideran que a xestión municipal é máis eficaz, por que lle siguen prestando este contrato ás empresas privadas? Moitas grazas. Señor Lantri. Gracias, señor alcalde. Bueno, como nada más que por aclarar, ¿no? Que a veces se dice que no, a veces que sí, bueno, nada, solo recordar que los grupos, los miembros de su gobierno reconocen que ya han gobernado en esta ciudad recientemente. Eu son novo neste negocio, pero bueno. Señor Basterrechea. Ben, eu non goberné, pero sí que era asesor de artes plásticas dende Esquerda Unida, non de outra cousa. Ben, porque lamentablemente teño montadores ou teño conserxes no Torrente, pero non teño taquilleros ni nada parecido entre o persoal municipal. É a resposta máis sinxela que se me ocurre. E ademais, é verdade, bueno, non voy a facer un percorrido histórico do que sucedió naquel momento, que foi unha boa xestión, creo, pero volvo a insistir, pois porque hai o persoal que hai e con algunhas cuestións se poden resolver e outras non tanto. Moitas grazas. Moitas grazas. Sometemos a proposta a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 9 votos a favor, 2 abstencións e 14, perdón, dúas en contra e 14 abstencións. Punto número 10, dar conta do informe de morosidade do cuarto trimestre de 2016 de cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Décimo primeiro punto, proposta de aprobación da devolución da fianza definitiva depositada por la empresa Aras Multiservicios SL con motivo da contratación do servicio de axuda no fogar. Bueno, esta é unha reivindicación dunha empresa que, por desgraza, unha empresa pequena que tivo que ceder os seus servizos por falta de liquidez a unha empresa multinacional como é Óptima, e que agora, como é lóxico e natural, sen entrar noutras consideracións da actual situación, pois reivindica o seu dereito á devolución da fianza. Levouse á comisión, traese a este pleno, e únicamente pois, propoñer a aprobación desta devolución que por dereito lle corresponde. Señor Rivas. Gracias, señor Suárez. Unha transnacional que xa desde o primeiro momento en que chegou xerou problemas en esta cidade, tal e como quedou acreditado nunha reunión na que participamos todos os grupos municipais admitindo que se iban a producir despidos nesa empresa que se consideraban pola mesma empresa improcedentes, e unha transnacional que achegou a prestar este servizo no Concello de Ferrol pola súa decisión, porque vostedes decidiron aceptar este proceso de cesión que a empresa Aras solicitou a este Concello no canto de desenvolver un novo proceso Ou, cando menos, considerar a posibilidade de que existiran outras maneiras de xestionar este servizo. É dicir, na situación na que estamos agora, na maneira en que se está a prestar este servizo, coas implicacións que ten a nivel laboral para os traballadores e as traballadoras que están agora a prestar este servizo a través desa transnacional, pois é producto de decisións que teñen vostedes tomado con anterioridade e creo que xa temos debatido delas neste pleno. Moitas grazas. Moitas grazas. Ben, compartimos e nós manifestamos o noso apoio a esas traballadoras, igual que, pero dende este goberno, en todos os conflitos que houbo laborais con contratos, sempre estuvimos de primeira man en contacto e en diálogo tanto coa representación sindical como directamente cos traballadores, e eu pídolle ao Bloque Nacionalista Galego que despois de dous actos de conciliación onde vostedes din representar os dereitos dos traballadores e nesa reivindicación de dereitos que as empresas, grandes empresas, recurtan os dereitos dos traballadores, xa lle pediremos nese terceiro acto, non xa de conciliación, sino de xuicio, que acuda vostede tamén a apoiar os dereitos da traballadora despedida. Moitas grazas. Sometemos a proposta a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Décimo segundo punto, proposta de aprobación da solicitude de subvención para a realización do proxecto Obras de restauración do dique da Cabana e a súa contorna, dique de Marea, ao abeiro da convocatoria do 2017 do FEMP para a Consellería do Mar e acordos complementarios. Señor Montes. Trasladamos a este pleno o acordo que levamos ao pasado luns á comisión extraordinaria convocada para, en primeiro lugar, aprobar a solicitude de subvención o abeiro da orde do 24 de maio de 2016 nos termos para o proxecto de non productivo de obras de restauración do dique da Cabana e da súa contorna dique das Mareas, cun cronograma de execución e plan de financiamento distribuídos en tres anualidades 2017-2019. Subvención solicitada ao Fondo Europeo Marítimo de Pesca FEMP de 150.000 euros, que é o 100% da importe subvencionable. A chega municipal de 67.390 euros, o que significa, bueno, financiamento externo dun 69% e un financiamento interno dun 31%. Total do orzamento, 217.390 euros. Segundo, aprobación da memoria para a elaboración do plan de xestión, proxectos non productivos. E terceiro, adquirir o compromiso de consignar crédito nos orzamentos municipais nas anualidades futuras para a execución deste proxecto, supeditado, como digo, a esta subvención de concurrencia competitiva que se presenta na Consellería de Mar. Moitas grazas. Señora Rodríguez Basafrén. Sí, gracias. Simplemente manifestar que poner en valor y restaurar el dique de la Cabana lo vemos como una propuesta y una acción interesante y vamos a apoyarla. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. A nós tamén nos parece maravilloso e fantástico que consideren preciso rehabilitar o dique da Cabana, o único dique mareal que existe no Estado. O problema é que é un dique que está afectado por unha construcción a que vostedes decidiron que non era preciso presentarlle ningún recurso xudicial, a pesar da nosa insistencia nun pleno recente. E é curioso que cando hai unha empresa que se presenta ao procedimento de adxudicación, si encontra motivos para recurrir ese procedimento exclusivamente para intereses económicos, vostedes nada teñen que dicir a este respecto. Da mesma maneira que nada ten que dicir o Partido Popular. Un Partido Popular para o cal cando o Bloque Nacionalista Galego falaba de que interpoñer ese recurso supoñía paralizar o futuro desta cidade, parece que cando o recurso presenta unha empresa privada xa non é a paralización de nada e o futuro sigue adiante como si nada pasara. A realidade é que este dique ten un impacto severo no informe arqueolóxico que a mesma empresa contrata e que ten que acompañar co proxecto constructivo. Un impacto severo, e xa non pola construcción do acceso ferroviario, senón polo maior despropósito que supón o feito de que a medida compensatoria que se lle incorpora ao acceso ferroviario é a construción dunha pasarela peonil. Pois ben, esa pasarela peonil se considera que é un impacto severo nese informe arqueolóxico. E cales son as decisións que se toman a este respecto? Pois parece que ningunha. Xa. Grazas. Señor Costolla. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Dende o Grupo Socialista queremos tamén manifestar o noso apoio a este proxecto co cal estamos totalmente de acordo, porque todos os proxectos que sexan que deriven na recuperación do patrimonio da nosa cidade, pois obviamente van ter o noso apoio, e máis si se trata, como neste caso, nunha parcela que require un trato especial, unha parcela sede de clubes deportivos que por elo pois pasan por esta instalación moitas nenas e moitos nenos, e polo tanto a mellora que teña en calqueira caso benvida. Non recoñezo que na comisión pasada nos abstivemos na votación, porque creemos que todas as accións que se fan deben de ter un plan e uns obxectivos. Neste caso, loxicamente, que a recuperación do patrimonio queda claro que se cumple, pero o que descoñecemos é que se pretende hacer despois. Non sabemos si con esta parcela vais a aproveitar pa facer unha proxección turística da zona. En tal caso, parece a día de hoxe complicado nunha parcela que ten un acceso restrinxido, ou non sabemos si esta parcela vaise desarrollar cunhas mellores instalacións, unhas instalacións máis adecuadas para instalacións deportivas, que é o uso que está tendo na actualidade. Por iso, nos expresamos na comisión a nosa dúbida de que non sabemos cal é o plan do goberno para esta parcela, non sabemos, é obvio que o que é a restauración e a rehabilitación do dique, o uso que vai ter, que vai frenar a degradación do mesmo, pero esta obra leva implícita tamén unha obra un tinglado contra o muro posterior, que non sabemos a que se vai dedicar, porque se a parcela vai ter un uso turístico, se fará determinadas actuacións baixo este tinglado, e se ten un uso deportivo, pois entendemos que os clubes deportivos poderán facer uso del. Por iso volvemos a preguntar cal é o plan que ten en vista en facer en esta parcela en xeral o goberno actual. Moitas gracias. Grazas, señor Costolla. Señora Aneiros. Non queren a palabra. Señor Montes. Ben, agradecemos as intervencións e os apoios a esta proposta. Agradecemos tamén o interese do Partido Socialista, que manifestou o interese por coñecer en extensión o proxecto, e de feito cónstame que fixo unha consulta na área de emprego ao conxunto do proxecto e do expediente, un conxunto de proxecto e expediente que queda pendente de presentar, que ten, como dixen na propia comisión, o apoio tanto da Autoridade Portuaria como da Universidade da Coruña e de outras entidades, e os obxectivos deste proxecto, pois, podemos enmarcalos dentro da modestia que poden ser dende un área de interpretación histórica do que é o significado do dique das mareas no propio contexto das cidades e da construcción naval, E si quixésemos, como xa digo que isto vamos a un traballo de 2017, 2018, 2019 e aínda así todo o traballo feito en esa área sería aínda insuficiente, pois si os obxectivos deste goberno nun futuro máis adiante do 2019 fose a recuperación propia do dique das Mareas como foi concebido na súa natureza orixinal como carpintería de Ribeira ou como escola obradoiro de carpintería de Ribeira, tamén poderíamos recuperala. Actualmente a proposta é menos ambiciosa e ata 2019 pois moito máis alá dunha área de interpretación e de recuperación do noso patrimonio histórico pois non o temos proxectado. E nada máis, agradecer esa outra cuestión e novamente reiterar que, por favor, que nos tiñamos as cuestións que se traen no punto e agradecer novamente os votos a favor a esta subvención de concurrencia a que se presenta o Concello de Ferrol. Ben, algunha palabra máis? Pois procedemos á votación. Bueno, voy a deixar entrar ao alcalde para que pueda votar. Moitas grazas, alcalde accidental. Votos a favor? Sí, queda aprobada por unanimidade. Décimo terceiro punto, proposta de aprobación do proxecto Ferrol Emprego Xuvenil e solicitude de subvención ao abeiro da convocatoria 2017 de axudas do FES previstas no plan de emprego xuvenil. Señor Montes. Ben, a seguinte proposta que traemos a pleno tamén na que levamos a pasada comisión extraordinaria de Facenda, pois, está destinada ás axudas da cofinanciación de proxectos que inclúan a realización de actividades formativas constituintes de itinerarios integrados para a mellora da formación e da empregabilidade das persoas xoves participantes nas mesmas e inscritas no ficheiro Nacional de Garantía Xuvenil. Como ven na documentación presentada, a asistencia técnica contratada para este efecto fixo un estudio de diagnose, un estudio de empregabilidade, onde fixemos en total de 5 itinerarios destinados a 15 alumnos por itinerario, maiores de 16, menores de 30, total 75 alumnos para o proxecto Ferrol Emprego Xuvenil, para presentar a convocatoria 2017 de axudas do Fondo Social Europeo previstas no Programa Operativo de Emprego Xuvenil Axudas AP POX, xestionadas pola Dirección Xeral de Relacións das Comunidades Autónomas e Entes Locais como organismo intermedio. Un presuposto total de 402.431.000 euros, donde habería unha achega municipal do 8,11%, o que son 32.637 euros, e unha contribución do Fondo Social Europeo que é o 91,89%, 369.794 euros. Os itinerarios previstos son o 1, personal experto en atención sociosanitaria a persoas a domicilio, o 2, auxiliar de cociña e restauración, o 3, especialista en preparación e venta de produtos cárnicos e frescos, o itinerario cuarto, especialista en preparación e venta de peixe fresco, e o número quinto, auxiliar de comercio, almacén e loxística. Como digo, esos itinerarios foron seleccionados logo de un análise coa asistencia técnica contratada, logo dun análisis de diagnose de empregabilidade da zona do Concello de Ferrol, xunto cos técnicos municipais. Moitas grazas, señor Montes. Ben, sometemos desde logo destas longas intervencións a proposta a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Décimo cuarto punto, dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende o 15 de febreiro ata o 2 de marzo de 2017. Ah, sí. Bueno, pasando ao apartado de mocións, como é costume nestes plenos, hai palabras solicitadas, polo tanto, imos anticipar, creo que a moción número 20, que José Juan Barcia, non sei se está presente, e a moción número 21, onde está Medín, pois imos adiantalas antes do debate. Sí, 20 e 21. Imos anticipar o seu debate para que podan intervir as persoas que acudiron a este pleno e podan retirarse logo aos seus fogares. Señor Barcia. Con todo respeto, sobre todo a la gente, al pueblo y a ustedes, vengo a exponer lo siguiente. Llevo un año. Pasaron 3 ediles. El primero no me recibió. El segundo, el señor Germán, ahí presente, me ha recibido cuando estaba en trámites para arreglar lo que yo pedía. O lo echaron, no sé cómo podrán decir, o lo quitaron, se fue. Del tercer edil no voy ni a hablar, porque de las preguntas que les voy a hacer yo a ustedes, me respondo yo con las meadas de Los Ángeles, o sea, aguas pluviales, cuando no tiene nada que ver lo que yo le estaba diciendo a lo que él me estaba hablando. Me invitó a salir de su despacho porque dice que lo estaba descalificando. Ahí van las preguntas. El día 8/3/2016 recibo una carta certificada de Emafesa, en la cual se me comunica que debo todo un año de recogida da merda. El mismo día, el día 8/3/16 también, vengo aquí al ayuntamiento, hago la solicitud para que me reciba el señor concejal de servicios, que ya he dicho no me recibió, el primero, y llevo un año luchando por esto. Vamos a ver, mi caso es el siguiente. Mi vivienda no está conectada ni al alcantarillado ni al agua de Ferrol. La señora Sestayo sabe de eso también. En el año, digo yo que sería en el 14, el señor Lantri, según me han dicho dos de las personas que no pagan el recibo do lixo, vamos a decir ahora, pues fueron, no sé, les dijo que no tenían que pagarlo, bueno, no pagan. O sea, que hay? Que conozca yo 6 personas que no pagan, estando en las mismas circunstancias que estoy yo. O sea, a mí se me pasa el recibo, a estos señores no. Y además tengo un contrato con Emafesa, que me presente Emafesa cuando yo he firmado un contrato con ellos. El número del contrato es el 68763. Yo nunca he firmado ningún contrato con Emafesa en la vida. Bueno, ya he dicho lo de los vecinos, que unos pagan y otros no. A mí me toca el que sí. Pero es que lo más curioso del caso, y ahí está la señora Sestayo, aunque como vecina se portó muy mal, tengo que decir, porque como vecina le dije que quería hablar con ella sobre esto, y no me hizo caso. No sé si como concejal a lo mejor se porta mejor. No me llamaste por teléfono. Esto... No tengo servicios. ¿Cómo voy a pagar yo un servicio que carezco de él? Yo no tengo, además es una incongruencia que en el medio rural, que todo el mundo tiene unas gallinas, su cerdito, su huerta, le pongan los contenedores de recogida de orgánico. Sin embargo, carecemos de recogida de plásticos. ¿Cuánto tiempo, cuántos metros tiene que andar la señora Sestayo para, que lo diga ella, para depositar un plástico? Recogida de papel. ¿Cuántos metros, también la señora Sestayo puede confirmarlo, tiene que andar? Metros, ya, kilómetros. Kilómetros no, pero unos sí, yo al menos. Vidrio. Ya no digamos de aceite ni de pilas. A eso nada. A los de la zona rural se nos toma con los privilegios que me decía el señor Vitoria. Hombre, en Ferrol las aguas pluviales, claro, corren por un camino. Pero a mí en mi huerta, ¿qué me va a poner? Un canon para recoger o que me chove o papo eu. Y eso fue lo que me habló el señor Vitoria, que no hizo honor a su apellido. Sí. Y nada más que es eso. Ya digo, llevo un año. Ah, además, con otra salvedad. Se me embargaron las cuentas. No vengo a llorar aquí ni vengo a dar pena. Yo cobro 293 euros. Mi mujer otros tantos, con una pensión no contributiva. El ayuntamiento me embargó, me cerró las cuentas por ciento y pico de euros. Estoy dispuesto a que se me devuelva ese dinero porque, como he dicho, carezco de estos servicios. No yo, la señora Sestayo, los vecinos de allí. Y además, antes, según tengo entendido, en la zona donde vive la señora Sestayo, no pasa, no, es guapa y puedo hablar, echar un piropo, no le estoy riñendo, que conste. La señora Sestayo, perdón, estoy medio teniente, no. Antes, aquella zona no pagaba a recollida do lixo. Ah, ahora pagan porque mucha gente, claro, puso el agua de Ferrol. Entonces ya le viene incluida el alcantarillado y ya todo eso. Los que no tenemos agua de Ferrol no lo pagamos. Pero aquella zona estaba exenta porque no podían pasar los camiones, no caben los camiones, y estaban exentas. Y entonces yo, volviendo a lo mío, pues vuelvo a repetir, a ver por qué se hace ese estropicio conmigo. Espero, señor alcalde, que tome nota. Tengo pedida una reunión con usted, ya de hace 15 días, una cosa así, y espero que se retire. Tengo aquí los papeles, los pueden ver, de las fechas. ¿Los quiere ver? No, bueno, acordamos unha data para unha reunión, pero como estamos no pleno e todos queren intervir, Ben. Vaya, se non lle importa. ¿Quiere verlos? Agora mesmo? No. No, bueno, vamos, entonces. Pues nada más que tengo que decir eso. Vale, pues moitísimas grazas. A usted. Gracias Hasta por luego. súa exposición. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, decir que desde o Bloque Nacionalista Galego presentamos esta moción porque Por varios motivos. En primeiro lugar, porque dado que vostedes decidiron renunciar á xestión directa dun dos principais servizos municipais, como é a recollida dos residuos urbanos, coas implicacións que ten isto, e non só no que ten que ver co feito de que renuncian a un servizo que debería ser de carácter público, sino que renuncian a desenvolver un modelo de xestión diferente e continúan na dinámica desenvolvida polo Partido Popular de incinerar todos estes residuos mediante a xestión e do pago a Sogama polo tratamento destes residuos, co custe económico que supón para as veciños e veciñas desta cidade, sin pensar que existen alternativas de outro tipo baseadas na reciclaxe ou na compostaxe, e que, por tanto, o seu obxectivo político consiste en avalar o modelo insostible do Partido Popular para o tratamento dos residuos urbanos, pois cando menos queremos pedirles unha cousa, que si queren dar continuidade a ese modelo de xestión, cando menos non lle cobren a aqueles veciños e veciñas que non teñen este servizo, veciños como o intervinte actual, e que lles están a cobrar no momento actual, a pesar de que non contan co servizo. Non sei se isto é motivo ou ben derivado, porque parece que vostedes lle colleron gusto a esto de cobrar por servizos que non se prestan, ou que están vostedes empeñados en cobrar taxas por servizos que non cumpren cos requisitos mínimos para os cales se prevén. Estano a facer coa prevista taxa de depuración e do mesmo modo pretenden seguir cobrando por a reciclaxe e o tratamento de residuos cando non lle están a prestar ese servizo á xente. Pensarán que isto que tampouco é para tanto, que son uns poucos euros ao mes, pero para familias nas que con unha única fonte de ingresos, o feito de que vostedes lles incrementen estas taxas e que lles incorporen outras, non creo que sea a mellor maneira de paliar unha problemática que en Ferrol e nesta cidade cada vez está máis xeneralizada, porque un dos problemas que ten este servizo é que a taxa se incrementa ano tras ano. Se incrementa ano tras ano porque Sogama decide que cada vez temos que pagar máis, e se incrementa ano tras ano porque a empresa privada cada vez quere cobrar máis. Hai incluso advertencias, como xa ten manifestado a mesma intervención municipal nas comisións sobre cal é a conta de resultados da xestión deste servizo, que pon en cuestión esa conta de resultados e cales son os beneficios que se obteñen ou se deixan de obter. O feito que, ademais, estemos xa a incorporar nos recoñecementos extraxudiciais as cantidades que teñen que ver coa prestación deste servizo, creo que son unha evidencia cada vez máis patente de que un modelo baseado na xestión privada dun servizo que ademais o único que pretende é gastar en tecnoloxía aumentando os residuos e non promovendo procesos de reciclaxe que o produzan, é máis ben o contrario, senón reducir a xeración de eses residuos, pois creo que non é a mellor maneira. Pero como digo, é que ademais de que vostedes asumen este modelo, lle están a cobrar a xente e a veciños e veciñas que non teñen acceso a este servizo, que non teñen acceso a este servizo, ou ben porque os contentores dos que deberían dispoñer e que este concello debería facilitar para que poidan proceder ao depósito destes residuos os teñen a unhas distancias que fan imposible que isto poida acontecer, ou ben porque cando dispoñen destes contentores non dispoñen dos contentores que permitan a reciclaxe, unha reciclaxe que é obrigatoria polo regulamento municipal para a xestión do servizo de lixo. É dicir, deberían contar cos contentores para permitir esa xestión reciclada dos seus residuos. E vostedes lles están a cobrar por un servizo, por tanto, ou que non teñen a posibilidade de acceder a el, ou que si teñen a posibilidade de acceder a el, non se presta nas condicións na que é obrigatorio prestalo. É por este motivo que presentamos esta moción, que o único que pretende é que, xa que vostedes non queren cambiar o modelo nin de xestión nin de tratamento de eses residuos, polo menos non lle cobren aqueles que non teñen ese servizo. Moitas grazas. Moitas grazas. Señora Sí, muchas gracias. Bien, miren, vamos a ver, en esta moción mezclan cuestiones relacionadas pero también muy distintas. Hablan del tratamiento de recogida de residuos urbanos, hablan del reciclaje de Sogama, hablan de la gestión y remunicipalización de servicios y hablan de la mala gestión de un servicio existente, como efectivamente ha manifestado y así se ha recogido en comisión, pero no concretan nada. Y piden para finalmente decir que los usuarios que reciben el servicio pero que tienen los contenedores a cierta distancia no paguen la tasa. Bien, demasiada mezcla y demasiada imprecisión, porque no han precisado tampoco qué número de personas, qué zonas y cuál es el problema, porque aquí hemos oído efectivamente a una persona que sí habla de un servicio que no, al que no se le presta y que si también entendemos que individualmente hay que arreglar su problema o saber exactamente qué es lo que concretamente le está pasando a él o a su familia. Pero en todo caso, y vamos a decir, declaración de principios sí que consideramos importantes. No nos importa tanto la remunicipalización de un servicio o la gestión privada de un servicio, siempre que ese servicio sea eficaz. Y hablamos de eficacia cuando hablamos de un coste adecuado y un buen servicio también. Podemos estar de acuerdo en un estudio de alternativas, de acuerdo, pero usted tampoco las está concretando. Y por otro lado, la tasa no debe dejar de recaudarse. Si existen usuarios con deficiencias, tendrá que mirarse cuáles son esas deficiencias, tendrán que subsanarse y tendrán que subsanarse por los responsables del servicio. Tanto, esa responsabilidad vendrá según el pliego de condiciones del concello o de la empresa. Y esa cuestión no puede mezclarse y, desde luego, pedirse que el concello deje de pasar la tasa por la prestación del servicio que se está realizando. Entonces, por un lado, pedirles que ya que, porque conocemos el caso efectivamente de aquí de esta persona que ha hablado, pero que concreten esas zonas donde manifiestan de manera reiterada que no se cumple y tienen los contenedores tan alejados y, por otro lado, una vez sepamos y conozcamos esa información, que además, ya que la tienen ustedes, pues tienen que facilitarla, instamos al Gobierno a que tome las medidas necesarias para que subsane y mejore esos servicios, por supuesto, porque todos los ciudadanos tienen derecho a recibir esa prestación de una manera adecuada. Nada más, gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafret. Señor Díaz. Ben. Máis alá da exposición de motivos, aquí o que se plantexa nesta moción é a adopción dun acordo concreto, eu creo que sí que é concreto, e polo tanto vou referirme exclusivamente a ese acordo, xa digo, máis alá do que antecede na exposición de motivos. Do mesmo xeito que este grupo sempre defendeu a racionalidade de que determinados servicios vayan ligados a unha taxa coas incorporacións pertinentes para atender as situacións específicas en cada ámbito, pois do mesmo xeito, xa non dende un punto de vista da racionalidade, senón tamén dende un punto de vista da xustiza, cando ese servizo non existe ou está ausente, a tasa non procede. E, polo tanto, aquí o que se plantexa pois non pode deixar de semellar razonable, e é que quen non ten acceso a un determinado servicio quede eximido de pagar a tasa correspondente. E, polo tanto, o Grupo Socialista vai votar a favor desta moción e simplemente vou facer unha pequena consideración, por un ou dúas. Por un lado, estamos falando da modificación dunha ordenanza fiscal. Polo tanto, neste sentido, eu tamén insto ao Goberno a que seguramente se sexa convinte a revisión de algunha destas ordenanzas que o ano pasado non se produciu, polo tanto, nese ámbito, seguramente sería convinte. Despois a outra moción que se refire tamén ao ámbito de outra ordenanza fiscal, sería convinte a revisión de varias desas ordenanzas. Simplemente, Unha consideración respecto do que plantexa a moción, porque se ven na primeira das exencións se especifica eses 100 metros para fixar pois o criterio polo cal habería esa exención ou non, no segundo dos puntos se fala pois da exención cando pois os usuarios e usuarias non conten cos medios axeitados para garantir a recollida óptima e segregada, e polo tanto eu entendo que seguramente non no ámbito da moción, pero sí no ámbito desa revisión da ordenanza, pois sería preciso definir con precisión pois cando se entende ou en que medida se pode definir cando existe pois esa imposibilidade de dispor dos medios axeitados para que pois a tasa puidera ser aplicada pertinentemente. Pero xa remato, xa digo, do mesmo xeito que cando existe un servicio este grupo entende que a racionalidade invita a impor unha tasa, pois todo o contrario, cando ese servicio non existe en ningún baixo ningún xénero de dudas a tasa pois non procede. Moitas gracias. Grazas, señor Díaz. Señora Aneiros. Muchas gracias y buenas tardes a todos. En primer lugar, bueno, decir que en cuanto a esta moción, la verdad, resulta curioso porque cierto es que cuando vemos el orden del día y leemos el título de la moción, moción do bloque en relación co servizo de recollida de lixo, pois sinceramente he de reconocer que esperábamos otro contenido distinto teniendo en cuenta los acontecimientos de los últimos tiempos. Y creo que, en fin, teniendo en cuenta la situación actual, no podemos pasar por alto una serie de comentarios que pasan por, uno, el hecho de que ahora, mes tras mes, vienen a reconocimiento extrajudicial las facturas derivadas de este servicio, una situación creo que no es normal, y, en segundo lugar, pues un futuro poco definido de lo que va a pasar con este servicio a partir de ahora. Todos sabemos, todos conocemos que este ha sido el gobierno remunicipalizador, en la teoría, el gobierno de las promesas de las remunicipalizaciones, que se han quedado en eso, en meras promesas que día tras día se va demostrando que nunca se van a cumplir, a pesar de que en este caso el gobierno es incapaz de reconocer que no las va a cumplir. Y ya va casi el ecuador del mandato. Ni un solo servicio municipal de las promesas de municipalización, remunicipalización y demás, ni la luz, que de momento seguimos esperando después de esa renuncia la privatización de este servicio y que ya le está llevando tiempo, la basura, el agua, mantenimiento de viales, etcétera, etcétera, etcétera. Esas remunicipalizaciones se van quedando en privatizaciones. Hay una realidad y es que desde luego a nosotros lo que nos preocupa es que en este servicio existe una contratación iniciada en el mandato anterior, una contratación que está paralizada por la vía de los hechos, una contratación, por tanto, sobre la que no hay ninguna resolución expresa, a pesar de que, como ya se dijo en este pleno, estamos esperando que pues, algún técnico, o bien el secretario o algún jurídico nos diga qué va a pasar, qué se puede hacer o, en fin, las opciones que hay si es que este gobierno no quiere continuar esa contratación. Pero frente a esa paralización, de hecho, de la contratación del mandato anterior, de ese procedimiento de contratación, pues frente a esos anuncios de remunicipalización, parece ser que ahora esos anuncios se han convertido en anuncios de privatización del servicio. Y hay varias opciones probables. Pues bueno, 2 más 2, 2 años más 2 años, 4 años más 2 años, inversiones sí, inversiones no. También está la opción de la mancomunidad. Hay un contrato, una asistencia técnica que estamos pagando para mancomunar un servicio que parece que tampoco se va a mancomunar. En fin, es que aquí lo que hay es una gran confusión y nada se sabe de lo que va a pasar con este servicio. Un servicio que, insisto, hay una maquinaria con una antigüedad importante, hay una incertidumbre para los propios trabajadores y nada se sabe, sigue pasando el tiempo y, en fin, más de lo mismo, pero nada claro. Y bueno, pues viene esta moción y desde luego parece que en este caso el bloque hace un poco de abstracción de todo esto. Y se centra en otras situaciones. Hace un ataque, aprovechando que el Pisuerga pasa por Valladolid, pues hace un ataque al contrato que hay con Sogama, una cuestión que nos sorprende considerablemente teniendo en cuenta que este contrato, quien lo inició fue un gobierno del BNG, precisamente, pero bueno, se ve que también saben rectificar los del BNG, o no sé si es que se equivocan quizás ahora. En cualquier caso, yo le recuerdo que Sogama es una empresa pública autonómica, le recuerdo que el canon de Sogama es el más barato de Galicia para las plantas de tratamiento de residuos sólidos urbanos y le recuerdo que precisamente es uno de los más baratos hasta de España, dato que esta a lo mejor a usted no le interesa, pero a nosotros desde luego que sí. Y dicho esto, y ya centrándonos en los acuerdos que piden, pues he de decirle, señor Rivas, que desde luego nos parece bastante inoportuna esta solicitud. Una cuestión es la cuestión de justicia, que evidentemente no es de justicia pues que haya personas que no tengan un servicio debido como deberían tener. Pero una cosa es eso y otra cosa es pedir lo que ustedes piden. Porque yo le pregunto, ¿usted se ha planteado hacer una valoración económica de lo que supondría esta exención? ¿Usted se da cuenta de que esto tiene una implicación para las arcas municipales? Y lo digo yo que estoy en la oposición, que no estoy gobernando, pero que creo que, aunque estemos en la oposición, tenemos que tener un mínimo de responsabilidad. No hay ninguna valoración económica. Usted no sabe si esto va a suponer a las arcas municipales más, menos, eso le da igual. En segundo lugar, creo que hay una indefinición bastante importante en lo que usted está pidiendo. Dice que se exima a los propietarios de inmuebles situados a más de 100 metros de los puntos de recogida. ¿Por qué 100 metros? Podían ser 50, podían ser 150. ¿Por qué 100? Y yo aquí, si me permite, yo tenía un profesor de Derecho Civil que decía que en Galicia los marcos se movían. Y es que ahora en Ferrol, si tenemos esto en cuenta, lo que se va a mover van a ser los contenedores. Porque claro, que vamos a andar midiendo dónde está un contenedor, a qué distancia queda de mi casa, si hoy se mueve o no se mueve, en fin. Creo que es un criterio que esto da para mucho más que para hacer una moción que, en fin, puede ser una manifestación de la voluntad de tener que revisar todas estas cuestiones, pero que desde luego no se puede centrar en este tipo de cuestiones tan concretas. Desde luego a nosotros no nos parece ni serio ni responsable. Y, por otro lado, teniendo en cuenta el contrato como está, no tenemos un servicio, no sabemos lo que vamos a tener que pagar en el 2017, en el 2018, en concepto de basura, y cuando lo propio es que en el momento en el que lo sepamos se pueda hacer una revisión. En el mandato anterior, la previsión que había con otros grupos, concretamente con el Partido Socialista, se había hablado en distintas ocasiones, era la necesidad de revisar todas estas cuestiones. Hace falta revisar todo esto, hace falta revisar las tarifas, probablemente también de los comerciantes. Hace falta revisar muchas cuestiones que afectan a la prestación de este servicio. Pero lo primero es tener un contrato, que ahora no lo hay. Lo hay como lo hay. Lo primero, señor Rivas, es tener una certeza y una seguridad jurídica que hoy no la hay. Una vez que tengamos definida la situación con un contrato regularizado, sin ir las facturas a reconocimientos extrajudiciales como tienen que ir actualmente, en ese momento podremos sentarnos a valorar, por un lado, las situaciones de injusticia como las que acaba de comentar este vecino, y podremos hacer una valoración y revisar las tarifas de los demás, pues, por zonas, pues, por situaciones económicas, en fin, por distintas cuestiones que desde luego creo que merece un estudio serio y riguroso, pero no desde luego a través de una moción que no tiene ningún, no va acompañada de ningún estudio económico, de ningún planteamiento que pueda acreditar su viabilidad y desde luego claro que todos querríamos pagar mucho menos. Si mañana viene con una moción diciendo que Ferrol quede exenta del pago de impuestos, claro, todos nos podríamos llevar una alegría, pero seguro que usted también estaría exigiendo que Ferrol siguiera manteniendo los mismos servicios. Entonces, creo que en esto hay que tener un poco de rigor y seriedad y por eso, desde luego, nosotros no podemos apoyar esta moción. Grazas, señora Aneiros. Señor Montes. Bueno, vou Tratar de responder a varias cuestións, entre elas algunha que plantexa a persoa que interviu, pero bueno, antes que nada, bueno, comentarlle a portavoz do Partido Popular que o título da moción sempre é orientativo, que aquí cos nomeamentos dunhas persoas se pode falar de Emafesa. Eu tiña medo que na segunda intervención do GALP nos puxéramos a falar de estación de bombeo da Cabana, tivemos sorte. Sobre esta cuestión, eu creo que, a ver, partindo do concepto do que é o tratamento de residuos ou o tratamento de reciclaxe, o BNG dá por feito unhas cuestións que non son certas. O sea, nós compartimos que o modelo de Sogama é un modelo que hai que superar, pero para superar ese modelo, e como digo, un convenio que firmou o Concello de Ferrol con Sogama no ano 2000, creo, para superar ese modelo hai que ter acordos para un modelo alternativo que eu creo que debería ser basado no consenso de varios concellos e nun proxecto serio, proxecto que en algunha ocasión xa se tentou e que fracasou. Entón, bueno, o que temos actualmente é este convenio con Sogama, e tamén o que se dá con Sogama, que é unha cuestión que non se citou hasta o momento, e é que a Sogama tiña unha parte de financiamento propio que era debido a unha parte de produción eléctrica que facía, que no momento en que o Estado español decidiu non primar as enerxías renovables, pois para cadrar contas o que se fixo foi incrementar as tasas aos usuarios da recollida do lixo. A recollida do lixo é dos residuos sólidos e do reciclaxe, pois é un imposto que se cobra a todas as persoas, é un imposto de recepción universal. Quero dicir con isto que aínda que na carta que nos chega, na factura que nos chega, vén co sobre de Emafesa, en ese sobre hai varios conceptos. Está a cuestión da auga, a cuestión de Aguas de Galicia, da Xunta de Galicia, e logo está o concepto de Urbaser, que é a empresa que recolle o lixo, e está o concepto de Sogama. Uns custes máis ou menos aproximados que eu, bueno, creo que son de 5 euros ao mes no caso do lixo e creo que 8 euros bimensual tamén no caso de Sogama. Entón, para nós a cuestión de entendemos que este punto, que un único punto, aínda que ten tres parágrafos e fala de cuestións diferentes, pero é un único punto que sometemos a votación, no primeiro parágrafo do que fai referencia ao BNG en este acordo, pois nós, claro, entendemos que sí é certo que hai que facer ao mellor un estudo técnico para ver cuántas persoas teñen e a qué distancia teñen os contentores do lixo e poder ver si se poden facer unhas exencións ou non basadas en esa cuestión, porque ao mellor estamos falando de que temos 50, 100 persoas, pero ao mellor estamos falando de que temos 5.000. Unha cousa que eu creo que hai que estudiar, hai que facer uns estudios técnicos, uns estudios económicos, e que non se pode tomar unha decisión así basada nunha moción sin facer os cálculos. Logo tampouco entendo por que o BNG presenta unha exención dunha tasa por unha cuestión de distancia. Eu creo que as exencións de tasas, e así están recollidas nas ordenanzas fiscais, teñen que estar basadas en unha cuestión de rentas, non unha cuestión de distancias. A cuestión de distancia, pois trataremos de mellorar os servicios das persoas, que os dereitos se traten de igualar tanto no rural como no urbano, que as persoas teñan os mesmos dereitos de acceso aos servicios, e tamén aproveito, porque vostede pensa que só fan vostedes esa reivindicación, cuando falamos moitas veces de financiación autonómica, ou cando falamos de financiación dos concellos, e que somos varias as organizacións que falamos do feito diferencial e da dispersión de poboación e da forma de asentarse no territorio que ten Galicia respecto a outras poboacións do Estado, pois cando a nós nos recoñecen ese feito diferencial e cando teñamos uns ingresos superiores por parte da Administración Central do Estado, pois poderemos dotar de mellores servicios a nosa poboación da zona rural. E, por tanto, simplemente remato dicindo que sin ese estudio técnico e con esa cuestión onde o servicio se presta de forma universal e todos temos que pagar de xeito universal porque todos xeneramos lixo e en esa ordenanza fiscal número 14 non se fala de distancia, sino de outro tipo de cuestións, non imos apoiar esa proposta. E bueno, e xa para rematar, invadindo outro tema que se tocou aquí respecto ás promesas municipais de remunicipación e demais, que se olvidou vostede citar, señor portavoz do Partido Popular, o servicio de socorrismo que era 100% prestado por personal municipal, e dicir que ao mellor tal vez ese debate que moitas veces se dá exaxerado e que se fai un xogo político sobre a remunicipalización, a mí me gustaría chamar un pouco a atención de que aqueles servicios públicos que temos actualmente, e vou falar e das dificultades que ten a administración local para facer esa contratación, e falo de conserxes en centros públicos escolares, falo de bibliotecarios ou bibliotecarias en bibliotecas municipais. Si os servicios actualmente públicos temos dificultades para mantelos e dar un servicio público por unha restricción que se chama Lei de Estabilidade Presupuestaria, Lei Montoro, que espero que vostedes na presentación de os orzamentos xerais do Estado acaben con esa lei que o que fai é que o capítulo 1 baixe constantemente e o capítulo 2 aumente. Cuando podamos asentar os servicios públicos que actualmente prestamos, daquela eu creo que o paso a municipalizar aqueles outros que están en máis privadas. Moitas grazas, señor Montes. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Ben, vou comezar pola intervención do Partido Socialista aclarando algunhas cuestións. En primeiro lugar, bueno, antes de aclarar nada, en primeiro lugar agradecer o seu posicionamento a favor da moción e despois facía algún comentario respecto do segundo punto, que era preciso clarificar cales eran os medios necesarios para que os usuarios ou as usuarias poideran contar coa prestación dese servizo. Eu únicamente decirlle que a redacción do punto está extraído do regulamento municipal, un regulamento municipal que explicita neses termos a prestación do servizo e que despois no desenvolvemento dese regulamento explica cales son os contentores que se teñen que dispoñer aos todos os veciños e veciñas desta cidade para que poidan proceder ao depósito dos seus residuos co obxectivo da reciclaxe e que, por tanto, podemos incluir o texto íntegro do regulamento, pero creo que facendo referencia explícita e de maneira literal ao que se recolle nese regulamento é suficiente para ter claro, porque ademais nese regulamento, xa lle digo, despois se explicita de maneira concreta cales son os contentores que hai que depositar para que se poida proceder á reciclaxe. En todo caso, insisto, agradecer a súa posición favorable á aprobación desta moción. E, bueno, respecto do resto de grupos municipais, bueno, en primeiro lugar decir que da intervención do Partido Popular se desprenden moitísimas cuestións, moitísimas ideas e moitos criterios cos que, obviamente, desde o Bloque Nacionalista Galego non estamos de acordo. O primeiro é que da intervención da señora Neiros, cando afirma que o primeiro para o Partido Popular é que haxa un contrato, se deduce e se evidencia que o principal e o fundamental para o Partido Popular é que nesta cidade haxa unha empresa que lle saque beneficio á xestión dun servizo que ten carácter público. E despois valoraremos se ese servizo é xusto ou non, se hai que cobrarlle aos veciños ou non hai que cobrarlle aos veciños. Ese é o obxectivo fundamental que ten o Partido Popular, darlle beneficio ás empresas privadas, algo que o actual goberno parece que asume como criterio tamén a desenvolver pola exposición que ten feito. O Partido Popular parece que comparta, ademais, coa representante de Ciudadanos, afirmacións que, home, son un pouco sorprendentes. Que vostedes nos veñan a decir que os acordos non son explícitos cando se fala dunha distancia en concreta e cando se di que cales son os contentores que son precisos para que preste o servicio, eu penso que non se pode ser máis concretos. Pero mire, eu creo que o que deberían revisar, señora Masafrés e señora Aneiros, a moción e advertir que é o que se está a pedir nesa moción, porque a cuestión da remunicipalización, este goberno xa anunciou que non a iba a acometer. Entón, eu creo que eso terán que reclamarllo ao actual goberno. Eu creo que me parece unha maneira pouco elegante de non tomar posición respecto de un problema evidente, e é que se está a cobrar aos veciños e veciñas desta cidade por un servizo que non teñen. E mire, nós obviamente consideramos que o servizo de recollida de lixo sería máis económico para esta cidade si se prestase. por parte do Concello. E non o consideramos nós, sino que hai bastante documentación e bastantes informes que acreditan que aqueles concellos que prestan un servizo de recollida de lixo de maneira directa, o custe por veciño e por veciña é máis económico que cando se presta a través dunha empresa concesionaria. E os mesmos informes acreditan que cando maior é a población, máis barato é a prestación de ese servizo. E os mesmos informes acreditan que son as grandes cidades, as grandes vilas, as que teñen máis porcentaxe de privatización da xestión de este servizo e que, por tanto, o que existe é unha vontade política explícita dos que gobernan eses concellos por parte dos seus dos que gobernan eses concellos para incrementar o negocio da parte das empresas privadas que xestionan este servizo. En todo caso, si desde o Partido Popular se vén aquí a facer alarde dun proceso de contratación como que vostedes intentaron desenvolver ao longo do seu anterior mandato, nos parece xa absolutamente sorprendente. Bueno, tamén nos parecía sorprendente que defenderan o contrato de suministro eléctrico e así o facían. Vostedes nos presentaron aquí unha proposta durante o anterior mandato que era insostible económicamente, que lle iba a costar máis aos veciños e veciñas desta cidade prestar ese servizo, que era insostible medioambientalmente, que se basa en que os residuos se queimen mediante a empresa Sogama. E Sogama, basicamente, incrementa os seus beneficios canto máis residuos se queiman. Por eso, obviamente, non podemos compartir a súa idea. Nos presentaban, ademais, unha proposta de contrato que o que pretendía era destruir emprego, que non aseguraba os postos que existían no momento e que existen no momento actual e que, por último, supoñía unha nova hipoteca para os veciños e veciñas desta cidade, como supuxo o convenio que agora este goberno valida con Acuaes, polo cal imos ter que pagar as obras dunha infraestructura declarada de interés xeral durante 45 anos e que querían impoñernos unha nova hipoteca de máis de 10 anos mediante o seu contrato. E vostede me decía que para o Bloque Nacionalista Galego que non nos interesaba a empresa Sogama, que era unha empresa pública, e creo que é obvio que non, que o camiño debe ser outro, non seguir incrementando os beneficios desa empresa que o único que pretende é queimar residuos no canto de reciclalos. Decía, ademais, que era preciso facer unha valoración económica para proceder á definición de estas exencións. Pois mire, nós non facemos unha valoración económica. Nós é que facemos unha valoración xusta. E a xustiza consiste en que se os berroláns non teñen un servizo, non se lles cobre. Agora ben, parece que vostedes xa teñen adquirido a inercia de que se lles cobre por servizos que non teñen. Tiñan a experiencia da depuradora cando lles cobraron unha taxa que non tiña a prestación dese servizo. E ademais, facémolo en base á legislación. Porque é obrigación deste Concello prestar ese servizo. Pero claro, a legislación vostedes aplican cando lles interesa. A aplican cando o que produce é beneficios para as empresas privadas. Para aí sí que non teñen ningún tipo de problema en recurrir á legislación, pero cando a legislación di que este servizo é obrigatorio e que non se lle está prestando aos veciños e veciñas e que, por tanto, a taxa ten que adecuarse á prestación dese servizo, para aí, para esa idea non lles interesa a legislación. Nos preguntaba tamén por qué 100 metros. Pois mire, por unha cuestión bastante sinxela e bastante fácil de explicar. E que neste concello xa existía esa exención. E o criterio era 100 metros. Si vostede quere poñerlle 50, póñalle 50. Pero este concello xa tiña unha exención de 100 metros cando o servizo non era de prestación obrigatoria. Cando o servizo se prestou de maneira obrigatoria e a lei do 2011 considerou que ese servizo era de prestación obrigatoria, esa exención se excluiu. Por qué? Porque o servizo non vai en función das distancias, senón que vai no feito de que é obrigatorio prestar o servizo. Agora ben, se non se presta o servizo, obviamente non se lle pode cobrar. E isto é simplemente o que nesta moción estamos a presentar. Vostedes habiliten os medios para que o servizo se preste. E mentres non os habiliten, vostedes porque comparten, non sei se comparten goberno, non sei o que comparten, Comparten moitas cousas, polo que estamos vendo neste pleno, porque comparten o criterio que mantén Ferrol en Común respecto do que pode falar o Bloque Nacionalista Galego ou non. Eu, sinceramente, a min, señor Montes, a mí non me parece mal que fale de socorrismo, fágao, nin que fale do Quixote, eu fale do que queira. Agora, creo que tamén temos dereito a explicar cal é a nosa postura respecto das cuestións que debatimos neste pleno. E como lle digo, este é un servizo que ten un carácter obrigatorio e que, por tanto, o ten que prestar este concello. E que se non se presta, non se lle pode cobrar aos veciños e veciñas desta cidade. É moi simple, non hai que facer ningún estudo económico tal e como considera o señor Montes. O que hai que cobrarlle é a quen se lle está a prestar o servicio e a quen non se lle presta, non se lle cobra. E non hai máis que falar. Esa é a cuestión. Si ese servizo existe, que se cobre. E se non existe, que non se cobre. Porque a outra alternativa, que é a que propoñen vostedes do Partido Popular e a que está propoñendo o Goberno, é que aquí se faga un estudio económico para considerar si este concello, a pesar de que non presta un servizo, lle compensa facer a exención ou non. Mire, isto non ten ningún senso. A taxa se cobra si se presta. Si non se presta, non se cobra. Moi ben, señor Rivas, creo que todos concordamos na súa capacidade de síntese. Señor Rodríguez Masafret. Sí, con la mayor brevedad y simplemente por alusiones. Mire, señor Rivas, no queremos evitar ningún problema ni de manera elegante ni de manera no elegante, ni evitar tampoco el debate. Simplemente lo que no estamos de acuerdo es con su moción o lo que está expresando en su moción. Y así se lo hemos intentado explicar, ¿no? Que efectivamente el servicio tiene que darse, pues es así, y de aquí reiterar, instamos al Gobierno para que así se tomen las medidas necesarias para que todo el mundo tenga un servicio adecuado y se mejore. De ahí a exonerar de la tasa a los ciudadanos que tengan 100 metros, a 100 metros pues los contenedores, pues usted, reitero, no ha dado datos concretos de a cuánta gente esto está influyendo, y una reclamación puntual como de la persona que ha hablado aquí se tiene que puntualmente también arreglar de manera personal y nada más. Muchas grazas, señor Díaz. Brevemente tamén. Decíase por aquí, en xeral, a voceira do Partido Popular, que sen un novo contrato non se pode mellorar o servizo. E, polo tanto, que sen un novo contrato non procede o que se pide. Pois, home, eu creo que precisamente o contrario. Precisamente porque en ausencia dun novo contrato ou dun novo modelo de xestión ou sen posibilidade de mellorar o servicio a curto prazo, con maior urxencia haberá que modificar esta ordenanza para aqueles que non teñen ese servicio deixen de pagalo. Me parece obvio. E, polo tanto, aquí tamén se confundía cando se fala de exención, que se as exencións están simplemente restrinxidas a determinadas cousas, e que non falamos nin sequera de exencións. Precisamente aquelas persoas ou aqueles veciños que non teñen ese servicio, por definición, non deberían estar suxeitos nesa ordenanza a pagar esa tasa. Outra cousa é que falemos de outro tipo de tasas nos que se inclúen por extensión servicios xerais, pero cando falamos dun servizo concreto, aquela persoa que non recibe ese servicio, por definición non estaría suxeito a tasa. Remato xa. Bueno, eu son economista, polo tanto, por estudos económicos que non sexa. Precisamente, eu creo que un dos problemas é que estudos económicos únicamente os fan as empresas. Mellor nos iría se os concellos fixesen estudos económicos. O que non se pode é utilizar os estudos económicos como coartada para darlle rentabilidade ás empresas, pero sí como ferramenta fundamental para facer xustiza dende os concellos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Señora Aneiros. Sí, voy a intentar ser breve. Mire, señor Rivas, es muy sencillo. Si yo tengo el contenedor a 110 metros o a 120 metros de mi casa, no me prestan el servicio. Yo recorro 120 metros para ir al contenedor y no me prestan el servicio. Si lo tengo a 100, sí que me lo prestan. Si lo tengo a 100, tengo que pagar. Si lo tengo a 120, no pago. Ese es el argumento. ¿No? O en un caso se presta el servicio y en otro no. Entonces, como lo tengo a unos metros más, entonces ya no me recogen. Si yo salgo de mi casa y recorro más de 100 metros, ya no. A ver, señor Rivas, mire, no me parece serio lo que está usted diciendo. Usted habla de que las propuestas de los demás son insostenibles y lo que usted no se da cuenta es que no hay una de sus propuestas que sea sostenible. Y esa es la realidad de su postura y la de su partido. Debería fijarse en lo que pasa fuera de esta ciudad, porque es que realmente usted vive en una burbuja, señor Rivas, en una burbuja que a ver si conseguimos reventar para que abra los ojos. Vaya al Ayuntamiento de Pontevedra, hable con su colega, el señor Lores, que le explique el señor Lores por qué no es capaz de remunicipalizar estos servicios, que se lo explique. Que le explique su colega, el de Carballo, por qué ha privatizado el servicio con ese contrato de, non recuerdo si de 12 años, de suministro eléctrico y de mantenimiento. Que se lo explique, que son sus colegas de su mismo partido. ¿Cuál es el problema que hay aquí, señor Rivas? Ya se lo he explicado y se lo voy a volver a recordar. El problema que hay es que mientras que estos colegas suyos están gobernando, usted no está gobernando, afortunadamente, porque si estuviera gobernando estaría en la misma posición que tiene hoy el alcalde, que es la de hacer lo contrario de lo que venía prometiendo. Ese es el tema. Entonces, usted está ahí tranquilamente sentado haciendo oposición contra todos. Contra todos. No nos deja ninguno tranquilo. Eso es lo que a usted le va. Pues mire, siga usted haciéndolo. Pero no podrá justificar que usted mira por los intereses de Ferrol, con los argumentos que usted utiliza últimamente especialmente. Porque es que, bueno, le podría citar muchos ejemplos, pero no me voy a salir de la moción como hacen otros. Yo solamente lo que le dije es que, una, ahora mismo estamos sin un servicio regularizado, con las facturas que están yendo a convalidar mes tras mes. Primero, arréglese esta cuestión. Segundo, y arréglese ya. Y exíjale usted al gobierno que lo arregle. Usted era el de la remunicipalización, pídaselo a ellos, porque nos habla a nosotros como si estuviéramos gobernando. Ya sé que somos muchos, pero quien gobierna es el señor Suárez. Dígaselo a él, que quiere remunicipalizar. Convénzalo, a ver si puede. Porque argumentos aquí muchos, pero en papel ninguno, señor Rivas. Con lo cual, mire, lo que estamos diciéndole es, primero, regularizar el servicio y, segundo, nos sentamos todos y estudiamos estas cosas. Claro que hay servicios injustos que se están cobrando injustamente, que deberían estar bonificados, algunos exentos incluso, pues por supuesto, pero primero hagamos las cosas bien, que eso con ustedes no va. La seriedad y el rigor, ya se lo dije, no va con ustedes. Nosotros, aunque estamos en la oposición, seguimos manteniendo esa seriedad y ese rigor y esa coherencia que ustedes no podrían mantener si estuvieran gobernando. A ver, Roberto. Bueno, disculpa, por favor, manteñan a orde. Señor Montes. Bueno, a ver, eu creo que aquí se están falando de cuestión de diferentes cuestións e hai un acordo que hai que someter a votación. Evidentemente nós non estamos de acordo co modelo de Sogama. Pensamos que é un modelo mellorable, pero eso, como digo, require o acordo de concellos e das distintas administracións e de apostar por un sistema diferente. Luego tamén existe, outro día falábamos de tiburóns, de sardiñas e demais, pero sempre acabamos caendo moitas veces no debate do calamar, da tinta do calamar ou da tinta de lura, onde aquí existe un servicio e unhas tasas que se chama de servicio de recepción obligatoria, onde se grava ás persoas titulares ou ben de inmobles ou ben de locais comerciais ou de industrias e demais, e onde todas as persoas xeneramos lixo. É unha cuestión clara. E o servicio de auga, por exemplo, de auga de depuración, pois non é un servicio de recepción obligatoria e realmente quen ten que pagar a tasa son as persoas ou os usuarios aos que se lle presta o servicio. Este é un servicio que está definido como de recepción obligatoria e isto é así en Ferrol, en Viana do Bolo e en Medina del Campo. Entón, tampouco se trata agora de facer unhas exencións en unhas cuestións de distancia que, como digo, a ordenanza fiscal número 14, esta que se cita aquí, ten uns beneficios fiscais en cuestión, en función de cuestións de renta. E entón, bueno, nós consideramos que esa prestación dese servicio que ten un custe total, si ao final o que vai facer, o que se faría con esta repercusión únicamente ás persoas de ámbito, non sei, si, que teñen o seu contenedor a menos de 100 metros, o que faría esas persoas. pois é que pagarían bastante máis desos 5 euros ao mes. Este, como digo, é un servicio onde todas as persoas xeneramos lixo ou non, é un servicio, evidentemente, que hai que mellorar, é un servicio no cual nosotros apostamos polo dereito de acceso aos servicios que sexan en pé de igualdade entre as persoas que viven no ámbito urbano e no ámbito rural, e onde dende aquí tamén facemos ese chamamento a que se teña en conta o feito diferencial e o feito do asentamento da poboación galega no seu territorio para que o financiamento do Estado que reciben as administracións locais aumente. Nada máis. Moitas grazas. Para pechar, señor Rivas, brevemente, se pode ser, que temos sete mocións por diante. Decía o señor Montes que todas as persoas éramos lixo. Acabo de dicilo el agora. Que xeramos lixo. Que xeramos lixo, non que éramos lixo. Pero eso é unha interpretación que fai o seu subconsciente do que eu digo. Eu dixen xeramos. Foi o que se entendeu aquí nesta... Perdón? Que foi o que se entendeu aquí nesta parte. Bueno. Disculpa. Entenden vostedes o que lles parece. No. Bueno, non vamos a discutir. Todas as persoas xeramos lixo. Continúe, señor Rivas. Todas as persoas xeramos lixo. Por favor, manteñan silencio para que o señor Rivas poda expresarse. Grazas. Por favor, foi un en mensaxe receptor, non foi emitido ben. Bueno, vamos a deixarlle agora é un pleno onde ten que intervir a xente que está acreditada para facelo. Señor Rivas. Por favor, manteña o silencio, por favor, para que pueda o señor Rivas expresarse. Bueno, por favor, por favor. Gracias. Grazas. Decía o señor Montes que todas as persoas xerábamos lixo e que, por tanto, tiñamos que pagar esa taxa. Eu únicamente lembrarlle aquelo que decía o señor Rei Varela cando lle quería cobrar a taxa de depuración a todos os veciños e veciñas desta cidade, a pesar de que non tiñan ese servizo de saneamento. Hai que pagar a taxa por solidariedade. Parece que comparten, ademais de obxectivos políticos, comparten vostedes argumentos. Decía vostede que non están de acordo con Sogama, pero sí están de acordo por cobrarlle aos veciños e veciñas desta cidade por servizos que non existen. Decía a señora Masafret que isto non é un problema, que este é un problema de a canta xente se lle cobra, e este o problema non é de a canta xente se lle cobra, este é un problema de que si non existe o servizo non ten que haber taxa. E decían todos vostedes, sobre todo o goberno e o Partido Popular, de por qué esa distancia, por que hai que eximir a xente que ten un contentor a máis de 100 metros de que se lles cobre ese servizo. Esquécense de que non só é aqueles que están a máis de 100 metros, é aqueles que, como o señor e a persoa que interviu nesta moción antes de que puidéramos facer as nosas intervencións, é aquelas persoas que non dispoñen dos contentores para o cal este Concello ten a obrigación de prestar un servizo de reciclaxe que é obrigatorio. É dicir, as persoas que non teñen os contentores e as persoas que están a máis de 100 metros. Porque, obviamente, se esa xente vai ter que vir a Ferrol a depositar os seus residuos e non ten un servizo que lle faga ese traballo, obviamente non creo que lles poidamos cobrar. Por que 100 metros? Llo dixen antes, porque xa había unha exención neste concello. Creo que de algo valerán as ordenanzas previas que existían neste concello. E si existía. Xa ese criterio de que unha distancia de 100 metros era unha distancia razoable para a cal os veciños e veciñas desta cidade non tiveran que pagar por un servizo que non existía, pois parece lóxico que non o fagan. Decía vostede que o prioritario é regularizar o servizo. Dixen yo na miña anterior intervención. Obviamente, o prioritario para vostedes é pagarlle a unha empresa. Eso é o fundamental para vostedes, pagarlle ás empresas concesionarias non só do servizo de lixo, sino de todos os servizos que prestan os concellos. O servizo de suministro eléctrico, o servizo de lixo, a taxa de depuración, todos eses servizos que vostedes agora están a decir que este concello non remunicipaliza. Obviamente, claro que non o remunicipaliza, pero desde o Bloque Nacionalista Galego non queremos nin podemos obrigarlle a ninguén a facer o que non quere facer. E obviamente, si comparten criterios con vostede, é tan lexítimo como a nosa postura. Agora ben, non enganen a ninguén. E si vostedes lles queren seguir cobrando aos veciños e veciñas desta cidade por un servizo que non teñen, sí, van a votar co goberno para evitar que esta exención se poida producir. Intégrense no goberno, fagan unha fronte común. Fagan unha fronte común, teñen os mesmos criterios, queren impoñer a taxa de depuración, queren entregarlle a depuradora a Emafesa, queren seguir cobrándolle aos veciños e veciñas por non ter un servizo de lixo que non teñen. Non sei cal é o problema que teñen. Teñen únicamente un criterio de carácter partidista. Non o fan porque os seus partidos non lle permiten facelo, pero comparten obxectivos pleno tras pleno. E esta moción é un exemplo evidente de que isto é así. Moitas grazas. Moitas grazas. Simplemente, bueno, señor alcalde, los mismos no, perdón, objetivos perdón, que el bloque de señora otros Aneiros, ayuntamientos, porque los hai mismos. unha orde de intervencións. Bueno, simplemente señor quero alcalde. facer unha Señor alcalde. Fala, aquí isto non é anarquía, Por hai alusións. unha orde. Por alusións. Non, pois, pero agarde un momentiño. Eu creo que, bueno, simplemente facer unha reflexión, aínda que haxa alusións, non sei se vai intervir a señora Aneiros ou o señor Lantri polo Partido Popular ou forman dous bloques distintos. Eso terán que dilucidalo entre vós. Eu só quero decir dúas cousas. Bueno, que hai temos por diante aínda sete mocións. Parécenos moi ben as mensaxes que nos lanzan do planeta Marte sobre os contentores o señor Rivas, pero creo que debemos facer un esforzo de síntese, porque, bueno, está moi ben nos plenos facer un exercicio dialéctico supino, pero, bueno, cando nas comisións únicamente se di reserva, pois creo que hai que ser coherente co que se di nas comisións para falar no pleno. Que vai falar polo nome do... Eu voy a falar por mí mismo. Por independente. Claro. Independentes por Ferrol xa quedou... No, señor alcalde, se lo voy a explicar, lo va a entender seguramente si presta un poco de atención. El Partido Popular es un único partido y el grupo municipal tiene una voz única. Yo entiendo que usted se confunda al tener tantos partidos y tantas voces y tantos problemas dentro de su equipo. Yo entiendo que piense que todos pasa lo mismo, pero aquí no es así. Lo que he dicho es que voy a hablar por alusiones y, por tanto, cualquier persona, no solo como grupo municipal, sino si lo aluden personalmente, tiene ese derecho. Y entonces, por alusiones, personalmente, como me han aludido con nombre y apellidos, pues tengo derecho a dar mi opinión al respecto, si usted me lo permite. Desde luego. Bien. Este señor, que muy amablemente, muy educadamente, ha hecho su exposición, bueno, pues me ha mencionado, y yo lo que quiero decir es, una, yo no tengo por costumbre contestar bulos ni leyendas urbanas, porque esas cosas, bueno, pues son lo que son y no merecen contestación. Pero cuando aquí en un pleno, que además queda todo reflejado en acta, se dicen ciertas cosas, conviene aclararlas. Y conviene aclararle a este caballero que, bueno, lo que dice debe de ser una leyenda urbana, porque aquí no hay favoritismo ni nunca lo hubo. Y lo segundo es que ni siquiera es competencia de las áreas que yo llevaba, ya que yo llevaba la área de Hacienda y esto, el alta y baja de padrones, compete única y exclusivamente al área de servicios. Precisamente él nos ha dicho, este señor, que ha visitado a 3 concejales de servicios, no ha ido a visitar a ningún concejal de Hacienda y, por tanto, bueno, quiero que quede meridianamente claro que esto no es cierto, que esto será un bulo y que, bueno, y que si algo hay que venga a denunciarlo, pero de verdad, porque yo sería el primer interesado en saberlo. Muchas gracias. Moitas grazas. No, non pode ser, xa tivo o seu turno de intervención. Sinto moito que non pode ser, eh? Sinto moito, pero non podemos permitir esas intervencións polo regulamento. Señor Rivas, para pechar, se pode ser? Sí, nada máis, decirlle que brevemente. Bueno, eu entendo que lle moleste que evidenciemos aquí as políticas que fan e os obxectivos que perseguen e que eso sexa compartido cos obxectivos que persigue o Partido Popular. Pero eu insisto, si é lexítimo, si poden vostedes facelo, si ese non é o problema, pero acepten que hai discrepancia respecto das posicións que vostedes manteñen. E se vostedes queren seguir xestionando de maneira privada un servizo como lixo, asúmano. Se vostedes queren seguir desenvolvendo un modelo basado na incineración e en que Sogama incremente o seu rendemento, pois fágano, pero sinceramente non veñan aquí a dar argumentos que non teñen en pé, porque mire, en Marte non hai contentores de lixo, pero se os houbese, lle cobrarían até os marcianos. Moitas grazas, señor Rivas. Eu, bueno, se quere doulle de réplica, pechamos, pero únicamente dicirlle que está vostede convidado, como foi no seu día a ser concelleiro de urbanismo, pois a ser concelleiro de servizos, que eso é impoñer a súa posición dentro do seu goberno. Ten unha invitación aberta, pero procedemos á votación da moción. Eu, se non lle importa, porque como esta é unha moción do Bloque Nacionalista Galego, gustaríame, tal como recolle o regulamento municipal, poder pechar este debate, porque o feito de ser alcalde non lle dá as competencias absolutas. Existe un regulamento que permite e que recolle que as mocións as pecha o grupo que as propón, e a moción a presenta o grupo do Bloque Nacionalista Galego. E eu únicamente dicirlle, xa vostede nos ten ofrecido, creo que foi a Concellalía de Urbanismo, decía agora, creo que a de Facenda tamén, en algún outro momento. Agora a de Servizos. Mire, señor Suárez, se vostede se ve incapacitado para desenvolver o traballo que ten que facer e que ten a obriga de facer, dígao, pero non nos faga no responsable das súas decisións. Vostedes son os que toman as decisións. E nós estamos aquí para facer política e para explicar cal é o... Se me deixa rematar, sí. Até pode vostede pechar, que aínda que incumpla o regulamento non pasa nada. Estamos aquí para expoñer cal é a posición do Bloque Nacionalista Galego respecto aos temas que se traen a debate. E ese é a nosa función. Moi ben, pois agradecendo a súa sumisión ao regulamento, procedemos á votación da moción. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por 20 votos en contra e 5 votos a favor. Ben, pois, a continuación imos a tratar a moción número 21 do Grupo Municipal Socialista relativa ao antigo campo de fútbol de San Xoán. Neste caso, anticipamos o seu debate, xa que ten concedida a palabra o señor Bedín Fernández, presidente da Asociación de Veciños de San Xoán. Agarde un momento, señor Medín, se non lle importa, para que... Non hai problema. Xa. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, en primeiro lugar, aquí estamos unha representación dos veciños e veciñas de San Xoán para unha vez máis, ou outra vez máis, reclamar unha cousa que queremos que é nosa, que é o campo de fútbol. Un campo de fútbol que vou explicar un ratiño como se fixo, porque isto pasou no 45, no 55, 60, Que o fixeron os propios veciños cas súas mans, cas súas palas, coas súas azadas e con todo o que había, para conseguir algo para facer un pouco de deporte no barrio e ter un equipo como tuvemos, como foi o Libunca. O Libunca e moitos máis despois. Ahora nos encontramos que, bueno, non temos nin campo, nin equipos, nin nada. Un barrio de 10.000 personas creo que se merece un respeto e por lo menos que os nenos e os maiores poidan facer algún deporte. O campo non só é pa deportes, non solo, tamén era pa festas, se fixeron concertos, festivales, en fin, era para todo. Dáballe e rehabilitaba o barrio. Ahora mismo é un desastre. Non é de recibo dicirnos que, como nos dicen sempre cando reclamamos o campo, que ou algunha actividade ou algún servicio como pode ser ahora un centro social, que San Xoán non ten terreos municipales. É verdad, foi unha deixadez de todos os partidos, non é só dos outros. Nadie se preocupou xamais de conseguir terreos en San Xoán. Así está, que non temos nada, nin transporte público, nin un local social, porque o que temos quedouse xa, bueno, o chiringuito quedouse pequeno, moitos problemas porque non cabemos todos alí. A oficina, señor alcalde, quedou de facilitarnos unha, porque é un compromiso que había co concello. Temos unha oficina de 8 metros cuadrados. Deses 8 metros, 4 teñen unha altura de 1,30. Temos que andar agachaos. Eso non é, bueno, xa non é nada. A ver, ahora mismo ese campo pasou, non sabemos por qué, ao Sareb. Ese campo foi cedido por veciños que tiñan as súas parcelas para facer unha actividade deportiva, como era o campo de fútbol. A outros parece ser que lle expropiaron. Non sabemos como chegou ahora, antes á Caixa de Aforros e últimamente ao Sareb. Non sabemos que pasou. Con mercalo, ahora mismo é unha ocasión boa. É caro. Bueno, según como se mire. Según nos dixo María, que xa lle comunicou que iba a ser dotacional, o precio non pode ser o mismo. Pero non só mercalo, tamén se pode haber permutas. Hai moitos locales, moitos terreos que ten o concello fora de por a cidade. Porque eu falei directamente co Sareb, incluso ela tuvo a delicadeza de vir a San Xoán. E estaba de acordo en que en unha permuta. Pero claro, hai que negociar. Se non se negocia non se fai nada, eh? E que queremos? Pa que queremos o campo? Non queremos pa telo de adorno, eh? No. En San Xoán temos todas as carencias, todas, todas. Aquí pasaron todos os gobernos e nadie fixo nada por San Xoán. Quizás somos unha aldea que estamos nas aforas. Seguramente será por eso. Quizás, como hai, bueno, ahora sí xa se pode ir en zapatos. Seguramente antes non ibades porque manchábades os zapatos ou non era da vosa categoría. Falo en xeral, eh? Seguro que sería por eso, porque tan abandonado é o único barrio que está abandonado. Non temos servicio público, de transporte público, non temos, bueno, nada, nada, nada. Por lo tanto, aquí, que queremos facer no campo? Pois ben, un centro de saúde. Non pedimos un ambulatorio, pero unha cousa básica, porque alí temos o problema dos maiores, por desgracia é a maioría. En un ano e pico, 2 anos, perdimos 1000 e pico de habitantes no barrio. De 12.000 somos 10.000 e algo, eh? En fin, eu creo que é unha coña xa. Os maiores xa me dirán como veñen ao ambulatorio. Como? Andando? No. En transporte público non hai. Ou en taxi ou alguén que os traiga. Aparte, que houbo unha persona que me dixo que non tiñamos ratio. Joder, entonces, cal é o ratio? Nadie me sabe contestar. O único que me contestou foi o señor Rueda. O señor Rueda, eu dixen a usted, cando foron alí que falou comigo, estaba na segunda vez, estaba tamén o señor Rei Varela, que bueno, que se tiñamos esa población que sí, sempre cando o concello de ceder o terreno. Pero bueno, non se fixo nada. Desde aquela fecha hasta hoxe, nada. Despois, que queremos? Un centro social. Temos a suerte de que é un barrio moi participativo. Temos uns socios que non cabemos todos alí. Cando hai calquera cousa, a xente queda fora, que non entra, cos problemas que hai. Temos un local que, entre comillas, ilegal. Non ten acceso a personas de minusvalía. Nin incluso o novo, que é da Deputación. Temos unha oficina que o mes pasado que unha señora hubo que trasladala á residencia, porque ten uns escalós moi pendientes, a señora non podía, non, quería entrar, pero non podía. Intentou subir e caeu. A ver, que máis? Unha guardería. Como se pode facer unha conciliación familiar se non hai unha guardería? Onde se deixan os nenos? En fin, eu creo que vai sendo hora de que poñerse todos de acordo e tirar pa diante e conseguir ese campo dunha vez. Dunha vez. Espero que todos nos apoyedes en isto. E se algún nos apoia tamén, quero dicirlle ao barrio cal é o que non quere nada en San Juan. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Medín. Señora Sestayo. Sí, gracias. Boa noite a todas e todos. Bueno, hoxe o Grupo Municipal Socialista faise eco dunha demanda, certo que xa casi histórica, pero reivindicativa do barrio de San Xoán, un barrio onde efectivamente todas e todos coñecemos, como moi ben expoñía agora o presidente da Asociación Veciñal, que é un barrio denso, que carece de espazos verdes e de espazos dotacionais. Certamente na búsqueda deses espazos é complicado dado a densidade constructiva que hai na zona e bueno, hai bastante consenso tanto social como político en torno a que ao lugar idóneo dentro da planificación sería o antigo campo de fútbol de San Xoán, onde pois, algunhas dende logo sí, mollamos os zapatos, como sabe Medín, bueno, donde había pois moitas actividades no mesmo. Bueno, o certo é que efectivamente a parcela en torno a 12.000 metros cadrados permite todos os usos aos que facía referencia o presidente da asociación veciñal, tanto, bueno, o primeiro que debemos facer é recuperar ese espazo para poder promover todas esas actividades sociosanitarias, cívicos sociosanitarias que efectivamente se podían facer en caso de recuperar ese espazo. Bueno, toca dar as gracias, eu creo que todo como corporación, dende logo quero darlas persoalmente á Asociación de Veciños de San Xoán, porque o certo é que a súa implicación para loitar pola consecución deste espazo é innegable. Non se limitan exclusivamente a demandar, senón que foron proactivos tanto na reivindicación, presentaron no seu día 2.500 firmas, dos que hoxe xa ten en torno a 4.000, e ademais, bueno, teño que decir que quenes asumimos a súa reivindicación fomos acompañados por la propia asociación nas conversas que as distintas dirixentes, primeiro unha, despois outra, do Sareb na delegación, da delegación territorial, e que efectivamente, bueno, existían algunhas dificultades ao principio que bueno, que na segunda dirección parecían que podían ser aceptables, bueno, consensuando os termos de negociación no marco de Concello. Tamén hai que decir que despois, bueno, dende fai varios meses, non vou poñer o fito para non xerar ningún tipo de controversia, o certo é que as xestións están abandonadas, ou dende logo cando preguntamos non se coñece nada, e creemos que urxe poñernos da man dos veciños e das veciñas de San Xoán, porque é evidente a necesidade dun espazo de espazos verdes sociocomunitarios para este barrio. Polo tanto, dende o Grupo Socialista creemos que non debemos xa expoñer máis, queda dabondo exposto pola asociación veciñal e tamén esperamos e confiamos e solicitamos que ese apoio que pedía Medín, presidente da Asociación de San Xoán, bueno, pois nos sumamos á petición de apoio por todos os grupos para que sexamos quen de conseguir esa recuperación do espacio para o barrio. Grazas. Señora Rodríguez Masafret. Sí, muchas gracias. Bien, efectivamente son muchos años ya de las reclamaciones de los vecinos de San Juan en relación a la parcela del antiguo campo de fútbol de San Juan. Y en ese sentido vamos a anunciar tanto al Partido Socialista como al señor Medín que vamos a votar a favor del espíritu de lo que es esta moción para que efectivamente desde el Concello se recupere el espacio para los vecinos de este barrio, ¿no? Ahora, la reflexión que te vamos a hacer también es una reflexión de lo que los usos específicos que se están hablando deben ir acompañados, también entendemos, de un estudio específico sobre las verdaderas necesidades del barrio y también de la ciudad de Ferrol, ¿no? Porque los costes y las competencias, en primer lugar las competencias, que algunas son de la Xunta, pero bueno, ya obviando las competencias, los costes de todo ello deben ser también asumidos por todos los ciudadanos y pagados a base de impuestos, ¿no? Entonces, aquí el señor Medín hablaba, por ejemplo, del transporte público y efectivamente el transporte público pues sí tiene que ser reforzado, porque hablar de centro de salud, y es un quizás, y a lo mejor pues del estudio específico se desarrolla que efectivamente es necesario, yo no voy a decir lo contrario, podemos hablar también de cuántos centros de salud necesita Ferrol entonces. Quizás es mejor un buen transporte público, eso sí, reforzarlo y a lo mejor, reitero, el centro de salud pues podemos obviarlo. La escuela infantil, deberíamos plantear también la necesidad de una escuela infantil. Todos tenemos que conciliar la vida familiar y con el trabajo, eso es cierto, pero en una población envejecida como es la de Ferrol, bueno, pues prometer escuelas en Caranza, en Portanova y ahora en San Juan, pues quizás, no sé, quizás resulte excesivo o no. Quizá un plan de viabilidad sobre las necesidades de Ferrol, reitero, y del barrio, sea necesario también. Pero, en fin, como en el fondo lo que el espíritu, y vuelvo a repetir, es recuperar el espacio y después, con los presupuestos municipales, los exiguos impuestos municipales y las posibles inversiones que realiza la Xunta de Galicia, podremos reflexionar y ver qué usos pueden darse. En principio, vamos a apoyar esta moción. Gracias. Moitas grazas. Señor Rivas. Grazas, señor Suárez. Ben, eu creo que máis aló de estudios, non estudios, porque parece que agora temos que facer estudio para todo. Existen tres motivos fundamentais polos que este acordo debería ser asumido por todos e todas. Eu creo que, en primeiro lugar, porque estamos a falar dunha reivindicación histórica, tanto dos veciños e veciñas do barrio de San Xoán como dos grupos políticos. En segundo lugar, porque hai outra obviedade, e é que este espazo é unha necesidade para o barrio e para os usos que os veciños e veciñas dese barrio teñen para os usos dos cales teñen carencias os veciños e veciñas dese barrio. E en terceiro lugar, porque non creo que sexa moi xusto que un espazo que foi construído polo pobo, pola xente, polos veciños e polas veciñas da cidade, este en mans do Sareb, cando ademais todos e todas nós inxectamos cantidades enormes de diñeiro público para rescatar unha entidade financieira como Caixa Galicia. E creo que con estas tres cuestións é suficiente para que todos e todas asumamos que isto ten que facerse efectivo o antes posible e que fagamos unha reivindicación contundente da recuperación dun espazo que deberá ser público o antes posible. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Aneiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Empezar anunciando el voto a favor de esta moción, pero es evidente que el barrio en muchas cuestiones puede mejorar. Es cierto que en equipamientos pues probablemente haya mucho margen de mejora, muchas necesidades y muchas infraestructuras que se puedan incorporar, pero desde luego no podemos tampoco olvidar cuál es la situación actual, porque creo que también hay que ser realista, y la realidad es que ahora mismo, desde el punto de vista urbanístico, ese suelo está calificado como suelo edificable y que de los más de 14.000 metros cuadrados de esta parcela, Como zona libre, como zona dotacional, solamente van incluídos 5.000 metros cuadrados en lo que es el plan xeral actual. Y yo pues no puedo evitar recordar que en el mandato anterior era precisamente el partido del alcalde, Izquierda Unida, quien pedía, lo recordará el señor Medín, lo recordará Suso, que era concejal de Izquierda Unida, que eran el señor Basterrechea, que pues pedían, precisamente exigían al gobierno anterior precisamente lo mismo que recoge esta moción. Y la verdad es que creo que hoy podemos decir que en el mandato anterior, precisamente, se dio el primer paso para que esto pueda ser posible. Y ese primer paso, porque yo creo que desde luego hay que poner de manifiesto, como decía, la realidad que no podemos obviar, ese primer paso que se dio en el mandato anterior por el Partido Popular fue la adjudicación de la revisión del Plan Xeral de Ordenación Municipal. Ese plan, esa revisión ya prevé precisamente este solar como suelo dotacional, que es lo que puede permitir la ejecución y que llegue a buen término pues el objetivo de esta moción. Por tanto, teniendo en cuenta que Izquierda Unida, que es el partido del alcalde, vuelvo a recordar, pedía Esquerda Unida, me da igual, teniendo en cuenta que eran ellos lo que lo pedían y son ellos los que ahora están gobernando, y teniendo en cuenta que esa revisión del plan xeral ya está adjudicada y de lo que se trata es de avanzar en este sentido, pues nosotros también queremos pedirle al gobierno que en este caso pues haga todo lo posible para que esta sea una realidad pues lo más pronto posible, porque está claro que mientras esté vigente este plan, pues va a ser complicado hacer realidad esta moción. Por eso animo al Gobierno, que entiendo que tiene también este objetivo, que avance en este paso y que esa revisión que ahora mismo está un poco Por lo menos los grupos municipales no conocemos mucho de esa fase. Hubo una primera reunión y no se supo nada más desde hace meses, no hubo más avances, por lo menos desde el punto de vista de los grupos municipales. Pues animo al Gobierno a que dé esos pasos necesarios para la ejecución, ¿no?, de esta moción. Nada más. Moitas grazas, señora Aneido. Señor Montes. Hola, que tal, señor presidente, señor directivo da Asociación de Veciños? Vou falar, ademais de como portavoz de Ferrol en Común, tamén me gustaría poder facelo como veciño de San Xoán, e como veciño de San Xoán, como fixemos en todas as, como fixen, en este caso como veciño de San Xoán, en todas aquelas reunións mantidas tanto coa Asociación de Veciños no Concello, como coa Asociación de Veciños no seu propio local, ou mesmo coas asambleas de barrios, ou mesmo naquela última reunión na que participamos, ademais de min, tamén estaba o alcalde e a concelleira de urbanismo. E falo dende a sinceridade e dende a honestidade de que eu sí coñezo ese campo, donde eu sí pasei a miña infancia en ese campo, onde eu xoguei en ese equipo de fútbol do que se fai referencia e donde teño unha vinculación sentimental importante, como digo, con esa infraestructura, ou con esa parcela. Eu creo que hai que distinguir dúas cuestións. Unha é a recuperación do uso público dese espazo, que creo que todos estamos de acordo, e luego, ao que sí me gustaría facer aquí mención é a que todas estas cuestións de respecto ao centro de saúde, de o que dixo Rueda e o que di a Xunta, eu creo que as cousas deberíamos tentar clarificalas. Nosotros, aínda o 9 de febreiro, a Concellería de Urbanismo se puxo en contacto co Sareb. Nosotros, en ese plan xeral de urbanismo, mantemos o cambio de usos desa parcela que pase de residencial a dotacional, porque senón facer frente a un gasto dese tipo non sería posible para un orzamento como o do Concello de Ferrol. Entón, en esa negociación ou en esa modificación do plan xeral é onde estaría basado e donde así xa o expresamos aos veciños e as veciñas de San Xoán as nosas posibilidades para tentar esa recuperación de uso público dese campo de fútbol. Tamén dicir, como viña manifestando, que esa. Esa comunicación que fai a Xunta e que moitas veces se repite cada vez que hai campaña electoral, e eu sei que no mitin de San Xoán se volveu a recuperar ese tema do centro de saúde. Eu creo que deberíamos ter claro si a construción dun centro de saúde en San Xoán vai directamente ligado á perda de servicios do da Praza de España ou non. E logo a min tamén me gustaría que a Xunta de Galicia apostase por un sistema de subvención cara aos concellos que fose claro, como por exemplo é o da Diputación co POS, onde dende un principio sabemos unha cantidad que temos e o concello decide en que gastalas porque despois nos atopamos con cuestións que moitas veces caemos, e non vou particularizar, senón ás veces o facemos todos e todas, onde acabamos prometendo, como decía tamén a portavoz de Ciudadanos, un centro, unha escola infantil no Inferniño, unha escola infantil en Caranzo, unha escola infantil en Santa Marina, unha escola infantil en San Xoán, cando a realidade poboacional e os datos de poboación que temos pois non son os que o mellor esa medida sexa máis axeitada. Entón, saber dos cartos dos que dispoñemos, os cartos que nos dá a Xunta, e entre todos e entre todas, como fixemos no POS, decidimos que tipo de inversión facemos. Simplemente, o sea, compartimos, como decíamos, a demanda que en este caso presenta a moción que en este caso presenta o Partido Socialista, logo bueno, por iniciativa da Asociación de Veciños de San Xoán, é un acordo e unhas conversas e un debate que xa, como digo, dimos en numerosas ocasións. E o que sí, bueno, tamén me gustaría un pouco puntualizar, porque moitas veces tamén caemos. E cando falamos dos 10.000 habitantes que ten o barrio, realmente a maior parte dos habitantes do barrio están na zona de Faxardo e na zona da Estrada de Castela, que aí realmente sí existe unha comunicación de transporte, e eu ese mismo comentario o fixen con honestidade na propia asamblea, porque ao mellor un cambio ao mellor de rutas cara á zona é necesario, pero mellor a maior parte da poboación está concentrada en outras partes do barrio, onde tamén coincidimos que ao mellor o novo centro cívico, o novo centro social do barrio, traballar para acercalo un pouco máis a esa poboación do barrio. Nada máis. Grazas, señor Montes. Señora Sestayo. Sí, sin ánimo de entrar en ningunha controversia, porque o que se trata é de pedir o apoio, entón vou empezar por esto, agradecer o apoio de todos os grupos para a petición, para a reivindicación do Grupo Municipal Socialista en nome da Asociación Veciñal, correspóndelles a eles o esforzo, ademais deixar clara cal é a petición. Instamos ao Goberno local a realizar con máxima urxencia as xestións precisas para poñer a disposición pública municipal a parcela denominada Campo de Fútbol de San Xoán. Respecto a esta, algunha precisión, simplemente para que non quede no aire. Dende logo, dende o Partido Socialista estamos convencidos que non é necesario, porque aquí parecía insinuado esperar ao plan xeral para recuperar o espazo. Unha cousa é como quede calificado no plan xeral e outra cousa é que xa se proceda a bueno, axilizar as conversas e accións que xa tiñamos iniciado para recuperar un espazo público. Polo tanto, non hai que esperar, se non volvemos a dormir o asunto, senón que instamos a que se faga con carácter urxente, eu diría ademais invitando á directiva, porque é certo que coñecen de primeira mano a cuestión e levan xa xuntanzas co Sareb. En segundo lugar, bueno, non hai falta moito estudio para entender que é necesario unha instalación deportiva nun barrio de 10.000 habitantes que non conta ni con unha sola instalación deportiva, o que ver simplemente o local social actual, ver efectivamente, como decía o presidente da asociación, que non hai espazo e que calquera actividade que propón a asociación está bueno, pois enchida de xente que queda fora. E ver a poboación de San Xoán é evidente que necesita espazos sociosanitarios e necesita espazos para a xente, digamos, a poboación maior. Non me gusta moito utilizar ese termo. É obvio, ademais, que se necesita zonas verdes, é obvio que existen moitísimas necesidades nas que estamos de acordo. Discrepo da posición de Ferrol en Común e de Cidadáns respecto dos espazos destinados. a As escolas infantís, temos unha concepción diferente, pero non é o momento de falalo, xa tivemos ocasión noutras comisións. A verdade é que dende o punto de vista da esquerda me sorprende moito respecto de Ferrol en Común, non tan de Ciudadanos, pero hoxe quero centrarme nesta cuestión, dar as gracias ao apoio por parte de todos os grupos políticos, dar as gracias sobre todo á Asociación de San Xoán e conminar ao Goberno a que se poña pois xa urxentemente a esta tarefa. Grazas. Moitas grazas, señora Sestayo. Xa que estamos todos de acordo, vamos a unha lección de axilidade ao alcalde que aparece e vamos a votar xa, e así o señor Medín non poda falar mal de ninguén no barrio. Sometemos a moción a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Moi ben. Pois retomamos a orde. No. Ao final das mocións. Ademais hai un punto extraordinario fora da orde do día. Seguimos coa moción número 15 do Grupo Municipal Ciudadanos. Sí, relativa. Espera, espera. Ah, perdón. Moción do Grupo Municipal Ciudadanos relativa á aplicación da sentenza do Tribunal Constitucional sobre o imposto que grava o incremento do valor dos terrenos de naturaleza urbana. Sí, muchas gracias. Bueno, yo creo que por los medios de comunicación ha sido muy conocido que el 16 de febrero el Tribunal Constitucional se pronunció sobre la constitucionalidad de ciertos artículos de la ley navarra que regulaban lo que es el impuesto sobre el incremento del valor del terreno de naturaleza urbana o lo que llamamos normalmente y conocemos por plusvalía municipal, ¿no? Aunque esa constitucionalidad se refiere al derecho foral y exclusivamente en los artículos del País Vasco, sí es cierto que estos mismos artículos son exactamente los mismos los que regula también la ley de haciendas locales. En ese sentido, por tanto, la inconstitucionalidad radica en la regulación de un impuesto injusto que es voluntario, además, para los concellos el instaurarlo o no, y que grava en algunos casos la transmisión de viviendas y locales, aunque se produzcan en la práctica no se produzcan beneficios para el ciudadano. Por ello, solicitamos desde el Gobierno una medida muy concreta y muy breve, porque nada más lo que pedimos es que desde el Gobierno municipal se pongan los medios materiales y humanos necesarios para que se puedan reclamar estas cantidades y se pueda proceder a la devolución de las cantidades que injustamente fueron abonadas por esas personas que, aun a pesar de no haber tenido ningún tipo de beneficio en la transmisión de sus viviendas o locales o propiedades en general, sí tuvieron que hacer frente a ese impuesto de naturaleza objetiva que grava, sin tener en cuenta las rentas de las personas a las que se dirige, de una manera, como digo, injusta. Yo espero el apoyo de todos los grupos municipales al respecto y la presentación es esa. Gracias. Muchas grazas, señora Rodríguez Masafré. Señor Rivas. Grazas, señor alcalde. Ben, é certo que existe unha sentenza do Tribunal Constitucional relativo ao feito de que aquelas persoas que o valor da transmisión desas propiedades non sexa acorde co cálculo que se fai desa plusvalía, non deberían ter que pagar ese imposto. Pero é obvio que desa sentenza o que debería, e tal como se recolle na sentenza, o que debería derivar é unha modificación da legislación, porque o criterio para gravar a plusvalía non depende de maneira directa das administracións locais. Ademais, creo que estamos a falar dun imposto que ten un carácter potestativo. É dicir, desde o Concello de Ferrol podemos decidir que non cobramos a plusvalía. É unha opción. Podemos decidir eso. Estamos de acordo en eso? Home, desde o Bloque Nacionalista Galego consideramos que non. Desde o Concello de Ferrol o que podemos facer é mudar os coeficientes que regulan o cálculo desa plusvalía e que se fai en función do valor catastral do terreo. E, por tanto, creo que o que temos son dúas opcións viables. Decía,. En primeiro lugar, ou ben non aplicar o imposto, ou ben non aplicar o imposto a aquelas persoas que acrediten que o valor de transmisión que teñen non se corresponde co que se calcula en función dos criterios que establece a legislación estatal, tendo en conta o valor catastral e os coeficientes cos que se calculan esas plusvalías. Pero a opción que se propón desde Cidadáns, que ademais creo que evidencia tamén moi ben cal é o criterio que desde Ciudadanos se ten respecto de para qué hai que empregar os recursos públicos cando vostede, pleno tras pleno, se empeña en insistir en que isto non é un problema de xestión privada ou de xestión pública, que o importante é a eficacia do servizo. É curioso que cando se trata de cobrar unha plusvalía por un rendimento económico, vostede si quere que empreguemos os funcionarios e funcionarias públicas para que aqueles que están a recibir unha renda pola transmisión destes importes pois se lles deixe de cobrar ou non. Creo, por tanto, que este non é a alternativa, sino que máis ben é a outra. Si vostedes, aquelas persoas que aseguren ou que demostren que esa plusvalía non se xenerou, obviamente o Concello de Ferrol non lles pode cobrar esta plusvalía. E en todo caso, é obvio que este é un problema dunha legislación estatal que presupón que calquer transmisión patrimonial leva incorporado un incremento dese valor. E todo porque aquí se creou unha economía baseada nunha burbuxa que cando estoupou, pois non se sabe que facer con ela. Señor Díaz. Ben. Paréceme curioso que non se pode deixar de pagar unha tasa por un servizo que non se recibe, porque é preciso facer estudos económicos para saber se eso se pode facer, pero en cambio podemos devolver os cartos dun imposto sen estudo económico ningún que haxa detrás deste plantexamento. Entón, faime gracia, cando menos, como os argumentos que Cidadáns utiliza para desbotar outras propostas, pois poderían ser totalmente aplicables á súa proposta. De feito, fala de poñer todos os medios que sexan necesarios, pero haberá que ter un informe para cuantificar cantos son esos medios, porque como sempre temos que ter informes para facer as cousas, pois haberá que cuantificalos. E tenemos que ter un informe para saber de que cantidade estamos falando, porque ao mellor se temos que devolver unha cantidade tan desorbitada que pon en risco a propia viabilidade deste concello, pois seguramente tampouco poderemos facer. De feito, Cidadáns plantexa na súa moción que en base a unha inconstitucionalidade non decretada todavía, porque, como ben dixo, estamos falando dunha norma, o sea, dunha sentenza referida ao ámbito foral, que seguramente en breve será extrapolable ao ámbito estatal, pero aínda non se produciu, e polo tanto, que se devolva o pagado de máis en base a unha futura inconstitucionalidade, en lugar de propor que se modifique xa nos ámbitos que se poida ese imposto, esa ordenanza, para que de agora en adiante, polo menos, non se produza. E a pesar de todo iso, porque estamos falando dunha moción, eu entendo que se realmente se pagou por unha plusvalía que non se produciu, non se tería que ter pagado, e sempre cando existan informes que permitan que o que plantexa Cidadáns se faga, que eu teño dúbidas de que a día de hoxe eso sexa posible, pero incluso existindo informes que sexa posible, imos votar a favor. Pero gustaríame que esa concreción que Cidadáns exixe aos demais, cando critica as mocións dos demais, aplicara nas súas propias mocións. E vou facer dúas consideracións finais. Por un lado, decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego que realmente é un imposto potestativo, polo cal teríamos a posibilidade de non cobralo, como así sucedeu noutros concellos. Eu non sei se esa é a mellor opción ou non. Eu, dende o noso plantexamento, pagar impostos por incrementos de valor dos terrenos é algo que debe mellorar a xustiza da nosa sociedade. Agora ben, estar nun modelo que confía o financiamento dos seus concellos. A que os incrementos de valor, aos incrementos de valor que se producen no solo dese concello, pois seguramente ten contribuído no pasado moito a voráxines pouco positivas que nos teñen, en maior ou menor medida, levado á situación que hoxe, desgraciadamente, vivimos. Polo tanto, do mesmo xeito que dende a Federación Española de Municipios e Provincias se ten instado ao goberno a buscar un novo modelo de financiación municipal que permita que esa suficiencia de financiación nos concellos non estea vinculada a incentivos que poden convertirse en perversos, creemos que eso é necesario, pero tampouco compartimos que a eliminación sin ningún tipo de reflexión adicional deste imposto sexa positiva. En todo caso, xa digo, imos votar a favor, a pesar de que non ven acompañada a moción de ningún estudo económico que nos permita saber cal é o alcance tanto dos costes necesarios para poñela en práctica como da devolución hipotética que habería que facer, e aínda incluso tendo dúbidas bastante sólidas de que xurídicamente a día de hoxe sexa posible, sen ningún tipo de mecanismo adicional, devolver unhas cuantías pagadas en base a unha normativa en vigor, a unha ordenanza en vigor, e pola declaración dunha sentenza na provincia de Guipúzcoa. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Señor Lantri. Gracias, señor alcalde. <clears throat> Señor Masafret, la verdad es que el Partido Popular coincide plenamente con el espíritu de la moción. Es decir, que no nos parece en absoluto justo que un ciudadano tenga que pagar por un beneficio que en realidad no obtuvo, ¿no? Es más, incluso puede estar pagando por un beneficio cuando en realidad ha podido tener incluso pérdidas. Por otro lado, la verdad es que parece increíble que una ley aprobada en 1988 sea declarada inconstitucional 30 años más tarde. Bueno, solo digo que es curioso. Como usted bien sabe, la sentencia del Tribunal Constitucional considera que es una ficción jurídica que, por el mero hecho de ser titular de un terreno urbano, genera a su titular en el momento de su transmisión un incremento de valor y advierte que se debe llevar a cabo las modificaciones del régimen legal de ese impuesto. No obstante, el Tribunal Constitucional se ha pronunciado únicamente sobre una parte, pero ha inadmitido la cuestión de constitucionalidad sobre los artículos 107, que son los que regulan la base imponible, y 110.4, que regula la gestión tributaria del propio impuesto. El Tribunal Constitucional no declara inconstitucional el impuesto, sino que indica que no se puede llevar a término de la forma automática en todos los impuestos como se venía realizando hasta la fecha. Por otro lado, el 10 de febrero, el Consejo de Ministros autorizó la creación de dos comisiones de expertos que revisarán los modelos de financiación autonómica y también de financiación local, con la misión de revisar y analizar los dos sistemas de financiación para formular dos nuevos modelos que se fundamenten en los principios de solidaridad, eficiencia, equidad, transparencia, corresponsabilidad fiscal y garantía de acceso a los ciudadanos, de los ciudadanos a los servicios públicos. Y cada una de estas comisiones tiene un plazo de 6 meses para rendir un informe final. Así que estamos en un momento donde entre el Ministerio de Hacienda y la Federación Española de Municipios y Provincias deben de abordar esta y otras cuestiones para de una forma ágil y consensuada buscar no solo la solución a este problema puntual, sino también la solución a los actuales problemas de financiación existentes tanto de comunidades autónomas, pero muy especialmente de las corporaciones locales. Y dicho esto, la propuesta de resolución de su moción no parece tener mucho sentido, ya que habría que esperar a tener una mejor cobertura legal para realizar cualquier movimiento, puesto que aún queda texto de esa ley por revisar y, por otro lado, se está trabajando desde el Ministerio en hacer cambios normativos al respecto. Por lo que la propuesta no parece que ahora mismo, en este momento, tenga mucho sentido de aprobarla en estos términos. Así que nosotros reiteramos que estamos a favor de que los ciudadanos tengan un trato justo, pero con seguridad jurídica plena, y que a partir de ahí será el momento para poder facilitar los trámites desde el propio concello. Usted dice que es voluntario su cobro por parte de los concellos, pero lo que evidentemente no es voluntario es interpretar cómo se aplica la ley, porque la interpretación es clara. Entonces, bueno, no le vamos a apoyar en esta moción porque consideramos que lo propio es esperar a tener mejor cobertura legal y, si es posible, un acuerdo que mejore la financiación de los concellos. Muchas gracias. Moitas grazas. Ben, pois, dende Ferrol en Común. Non, únicamente dicir que nós consideramos que, dende logo, este imposto sí que é potestativo, hai moitos concellos que non o aplican, únicamente indicar como dato para que se teña coñecemento público de que o recadado a través do imposto de plusvalías, así chamado, no Concello de Ferrol é 1,2 millóns de euros, e que a algún pois non lle gusta entrar a temas de estudos, pero habría que dilucidar cales son os que corresponden a mera especulación inmobiliaria e cales son os que corresponden a meras herencias ou transmisións de valores de ascendentes a descendentes e que, por tanto, non supón un lucro. Eu creo que nós, bueno, nós como grupo compartimos neste caso a intervención do noso aliado natural do señor Rivas na súa argumentación. Polo tanto, creemos que, bueno, que ese paso de eliminar tributos sen máis, ese paso da socialdemocracia ao neoliberalismo non pode ser compartido por Ferrol en Común, e únicamente sinalar que eu creo que se hai unha decisión acorde a unha sentenza, pois ten que ser coordinada entre todos os concellos. Eu creo que tomar vantaxe respecto a outros concellos, entrar nunha competitividade ao respecto de minorar cargas tributarias, pero bueno, hai que recordar, ou creo que hai que, de noso punto de vista, insistir en que as cargas tributarias deben ser progresivas e deben ser para financiar servizos públicos. Por lo tanto, nós estamos á espera dunha consulta feita a través da Federación de Municipios e Provincias, a Dirección Xeral de Tributos do Ministerio de Facenda, e en función desa consulta tomar unha decisión coordinada entre todos os concellos do país para, bueno, evitar, non creo que sexa cuestión de acaparar titulares de prensa tomando vantaxe sobre outros concellos, senón únicamente pois acatar as sentenzas xudiciais. Eu creo que, bueno, a intención en principio non é que sexa do espírito da exposición de motivos da moción, non estaríamos en contra de que xente que non ten un lucro ao respecto que teña que pagar unha carga, porque, bueno, nós mesmos na alcaldía recibimos a xente que ven a reclamar esa situación, pero creo que hai que, bueno, aducindo rigor, pois tomar unha decisión que sexa corresponsable e unha decisión que sexa unitaria para toda a ciudadanía de Ferrol. Señora Rodríguez Masafret. Sí, gracias. Bien, en primer lugar, agradecer al Partido Socialista, aun a pesar de sus reticencias en el apoyo a esta moción. Y por otra parte, al resto de los grupos municipales decir y explicar a todos ellos que efectivamente Ciudadanos ha hecho los deberes, porque en el Congreso sí ya está presentada la modificación, se ha pedido la modificación para que se reforme y se acabe con, no con el impuesto en sí, sino con la inconstitucionalidad de algunos artículos de este impuesto, ¿no? Con lo cual, bueno, cuando los trámites así continúen y evolucionen, se llegará, porque se ha aprobado ya, por supuesto también, que esta ley de haciendas locales tenga que modificarse en ese aspecto que estoy explicando, que el Constitucional sí se ha pronunciado en cuanto a la ley foral navarra y no lo ha hecho, lo ha hecho de pasada con respecto efectivamente a la ley de haciendas locales para todo el resto del Estado. En todo caso, yo no sé por qué aquí se mezclan eficacia de los servicios, el señor Iván Rivas, con información a los ciudadanos. Yo es que creo que una información adecuada y el poner medios humanos y recursos materiales para que esas personas que han pagado lo que injustamente no deben de pagar puedan reclamar y ser informadas, no veo yo el problema. De todas maneras, señor Rivas, no quiere votar la moción, me parece estupendo, pero no me hable de eficacia del servicio y no me ponga ni me compare churras con meninas, porque yo no estoy por la labor de pensar aquí que hagan falta informes cuando evidentemente la recaudación municipal de esos informes, los datos puede tenerlos el Concello, y de lo que estoy hablando precisamente también es de que poner a disposición del ciudadano esos recursos humanos y materiales del Concello para que puedan informarse y devolverse esas cantidades que no deberían haber sido percibidas en un principio por resultar, pues eso, no tener una plusvalía o una ganancia a la persona que ha tenido que pagarlo cuando se ha transmitido su propiedad. En todo caso, gracias, reitero, al Partido Socialista. Gracias. Moitas grazas. Se non hai quenda, sometemos a votación esta moción. Do punto número 15. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitada por 17 votos en contra e 4 a favor. Moi ben. Pasamos ao punto número 16. Moción do Grupo Municipal Ciudadanos relativa á falta de mantemento do mercado da Madalena. Bien, uno de los problemas, entre los muchos problemas que tiene esta ciudad, y que se va a servir para visualizar en este caso y concienciarnos un poco todos de que hay muchas cosas todavía por hacer, es esta moción que hoy presentamos, ¿no?, sobre el mercado de la Magdalena. Como así se reflejó en la moción, hoy en día en los mercados de las grandes ciudades se intenta que sea un referente y un escaparate de lo que es la ciudad y no solo ser el reclamo para un consumidor de los productos que se venden, sino también para que los visitantes descubran los productos de calidad que tenemos en nuestras zonas, ¿no? Sin embargo, ese concepto de mercado de las grandes ciudades no se refleja ni se viene, ni está objetivado en el mercado de la Magdalena, que no cumple con ninguno de esos objetivos señalados. Es sorprendente como una instalación que ha sido remodelada y reformada pues no hace ni 20 años, unos años menos, no haya tenido un mínimo de mantenimiento en todos estos años y el deterioro sea tan evidente. Y lo digo por experiencia personal, que llevo desde el 92 comprando en el mercado de la Magdalena, con lo cual ahí me he caído yo cuando ha habido humedades y me he caído también y he sufrido pues las consecuencias pues de ese mantenimiento que no es el adecuado. Así, por ejemplo, y dentro de la lista de que se nos dio desde Ciudadanos por los placeros, son, y voy a enumerarlas para que queden claras: montacargas, no funciona ninguno de los dos. Las puertas están oxidadas y los trozos se pueden cortar. Goteras en las cubiertas, cristaleras superiores, que les faltan muchos cristales y entran los animales, los pájaros, con problemas de higiene. Alcantarillado interior, que efectivamente se desborda muchas veces y es necesario desatascarlos. La caldera sin reparación, con el agua caliente, está siendo desviada desde la calefacción, y así lo sabe también nuestro concejal de servicios, porque ayudó a intentar subsanar ese defecto. La vigilancia, que no existe. Cámaras de central inferior que están cerradas. Limpieza de los cristales, que no existe tampoco. Baños deficientes. Pavimentos en el exterior totalmente deteriorados, con pizarras resbaladizas cuando llueve y muy peligrosas y en mal estado. Imagen exterior, pues pintadas en las paredes, moho, verdín, el rótulo del propio mercado de la Magdalena torcido y faltan letras. Zonas de carga y descarga sin señalizar, también lo sé por experiencia. Concesión de los puestos, si solicitan concesiones y en muchos casos llegan tarde porque se tardan meses en tomar la decisión y surge el desánimo y esos puestos se cierran. Y después una mala imagen, porque los puestos que se cierran no quedan, bueno, vamos a decir que en detrimento de unas lonas que puedan dar publicidad y que suavicen esos cierres de puestos de trabajo y de empresas. En todo caso, esas son las peticiones de las que nos hablaron los empresarios que están en la plaza, y también hicieron una serie de propuestas que sugirieron ya en su momento al Concello para que se tengan en cuenta, como son un mobiliario interior para que la gente mayor pueda sentarse y pueda estar en la plaza, pues porque hay gente que efectivamente de cierta edad que podría sentarse y sería pues una ayuda. Las zonas de wifi, que los comerciantes las ven como muy importantes y que además beneficiarían también a los clientes. Y una zona de aparcamiento que proponían, y compartimos también esa utilidad, en la calle Irmandiños, para zona de aparcamiento, que además beneficiaría no solamente al mercado de la Magdalena, sino también como un posible aparcamiento disuasorio para la zona del centro de la ciudad en un momento que se pudiera peatonalizar, ¿no? En todo caso, yo creo que lo que pedimos en el acuerdo que finalmente exponemos a este pleno es que el Gobierno municipal se comprometa a poner solución a este desgaste y a estos deterioros que acabo de mencionar, que son tan urgentes, y se comprometa pues con el mercado de la Magdalena, ¿no? Y así también como que tenga en cuenta esas propuestas últimas que he explicado, Que, bueno, que parten de las personas que están día a día en esos puestos de trabajo y en ese mercado y que saben, pues, las dificultades que están atravesando con el deterioro de estas instalaciones que, ya repito, no tienen 20 años. Gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez Masafret. Únicamente, antes de darlle a palabra ao señor Rivas, informar que, bueno, respecto ao mercado Madalena, nas mesas de contratación, que son están todos os grupos municipais convocados, que a parte do goberno únicamente acude o Partido Socialista, saíron a oferta aos postos do mercado e hai a día de hoxe 42 ofertas presentadas para optar algún dos postos baleiros do mercado. Por lo tanto, bueno, a expectativa de que se vayan ocupando eses postos, nuevamente convidalos a estar presentes nesas mesas de contratación, que non os fai cómplices de nada, simplemente na presencia de como grupo municipal. Señor Rivas. Ben, únicamente para decir que creo que o estado de deficiencias que ten o mercado é obvio e que dificulta moito a labor que desenvolven alí as persoas que traballan a diario e que, por tanto, imos apoiar esta moción co obxecto de que o antes posible se poida iniciar un procedimento para resolver estas deficiencias e outras que permitan que o obxectivo de que os mercados municipais e a xestión dun comercio de carácter local sea unha das prioridades deste concello. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Costolla. Bueno, dende o Partido Socialista queríamos primeiro plantexar, si fora posible, unha emenda á representante do Grupo Ciudadanos. A nós nos gustaría que esta moción fora sustituído onde pon Mercado da Madalena por mercados municipais, de tal maneira que sexan incluídos os tres mercados dos cales dispón a cidade, inda que na moción queden reflexados literalmente nada máis que defectos do mercado da Madalena, pero cando menos que a moción faga mención dos tres mercados coa sustitución de mercado da Madalena por mercados municipais. Digo isto porque é obvio que todas as deficiencias que se están reclamando do mercado da Madalena son evidentes. Tamén é obvio que seguramente se traemos as deficiencias do mercado de Recimil poderíamos ter tantas como temos na Madalena e outras tantas máis. E seguramente se traemos as do mercado de Caranza, pois xa nos farían falta varios archivadores. Ferrol é certo que non é de agora, hai anos que ten unha débeda histórica co mantenemento dos mercados municipais, cos tres mercados, tanto co mantenemento como coa dinamización, como tamén coa modernización. O mantenimiento todos estes anos dos tres mercados foi bastante escaso, salvo actuacións que se fixeiran de maneira actuacións integrais máis ou menos importantes, o que é un mantenimiento diario, podemos decir, pois é moi deficiente nos tres mercados. E sobre todo, obviamente, nunha moción que faga que se nombren os mercados, non podemos deixar de deixar constancia da nosa reclamación e a nosa preocupación pola desidia e o esquecemento, xa casi con alevosía, que está tendo este goberno, sí, co mercado de Caranza. Digo esquecemento e con alevosía porque Que o digo, es concelleiro de Mercados. Podemos poñer, sí, o concelleiro de Mercados, pero é que realmente o mercado de Caranza o que precisa. É unha reforma integral e penso que deso estamos de acordo todos. Penso que o goberno tamén está de acordo en que precisa unha reforma integral ou non. Non sei se cambiou de opinión. Penso que non. Xa falarei no meu turno, pero vamos. Moi ben. Como concelleiro de Mercados, respeto a súa opinión. Moi ben. En todo caso, repito que o tema do mercado de Caranza é especialmente sangrante. Como exemplo, podemos decir que últimamente, nesta última semana, se veu falando e se viñan dando prazos para solucionar a reforma da Praza de Armas. Se daban prazos de 2 meses, porque así é tamén como poñen os pliegos para a redacción do proxecto para a reforma, e incluso se avanzaba que a finais deste mesmo ano 2017 se iba a dar comenzo coa reforma da Praza de Armas. Xa lles gustaría aos do mercado de Caranza poder oír palabras semellantes. A día de hoxe, é certo que se encargou en decembro un proxecto para a reforma da primeira fase do mercado de Caranza en decembro, hai 3 meses, e non sabemos nada do estado no que está a redacción dese proxecto. Sí que sabemos que o da Praza de Armas vaise a redactar en 2 meses, pero co de Caranza levamos 3 meses esperando e aínda non temos noticias de cando vai estar acabado. Eso é o interese que ten este goberno por o mercado de Caranza, e xa sin falar, por exemplo, na redacción de proxectos, falouse antes do proxecto da rehabilitación do dique da Cabana, que foi feito milagrosamente en 6 días, o sea, debe de batir todos os récords ese proxecto. Nada máis que eso, simplemente saber si a representante de Ciudadanos vai a aceptar a nosa proposta de enmenda ou prefire votar a moción tal e como está redactada. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Bueno, antes de dar a palabra ao señor Vitoria, únicamente dicir que o proxecto obviamente está encargado, está comprometido cos praceiros de Caranza, aínda que a moción vai sobre o mercado de Madalena, e únicamente nos cómpre acadar un estuche de rotuladores para facelo. Señor Vitoria. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Bueno, nin que decir ten que estamos de acordo que todas as cosas poden mellorarse. E unha das cousas principales precisamente mellorar o mantemento o continuo dos mercados. Do cal, pois, vou encargarme personalmente. Unha das cousas que fixen cando cheguei a esta concellería foi fijarme que non había protocolo ninguén, o sea, ningún protocolo de mantemento, nin de cubertas, nin de nada, así que mis predecesores, que, bueno, en fin, están aquí, teñen o seu dereito a falar, pois non se preocuparán desto eu estou pendente un pouco destas cousas, de facer, pois eso, un pequeno protocolo de mantemento. Vale. Pequeno protocolo de mantemento. Se escoita ben así? Mellor, non? E non siseo. Vale. Vale. Hai que medir as distancias moitas veces. Pois unha das cousas que me fixei é que precisamente unha coberta de chapa, como é de chapa prelacada, como é a cuberta do mercado da Madalena, que aquí, bueno, xa que de vez en cando se fai mención aos oficios, direi que o meu durante moitísimos anos foi este tipo de obras, non? Ten un límite de garantía, que son 10 anos, creo que sobradamente xa pasou, e ninguén se fixou en estas cousas. Ahora contesto yo a Ana Rodríguez Masafré que eu si estou fixando ben estas cousas, estou pois, procurando tramitar que isto non se repita máis veces, porque se non pasamos directamente de simplemente facer unha actuación de mantemento, pois a ter que renovar toda unha cuberta, con o cual o gasto é moitísimo maior, e se non facemos nada ao final, pois ten un pouco de razón, teríamos Caranza 2 na Madalena. Como xa digo, isto que ahora pois,. Estamos escoitando a todos, quizá hubo oportunidade de que outras persoas a corporación o fixeran, ninguén o fixo, eu estou detrás desto. Necesito, por suposto, presuposto para estas cousas, tamén estou detrás desto. Non fa... Perdón. Ao jefe, non? A ese. Gracias, Tomé, non o había pensado. Bueno, pois, como vou dicindo, estamos detrás destas cousas, o que pasa que non podo facela en 3 meses ou 4 que levo un pouco máis de tempo, pero xa estou dicindo aquí que quizá, pois, non sei por qué non estaba considerado, eu si o estou considerando, quizá por eso, por prestancia profesional, porque veo que hai cousas que tampouco é tan difícil. E agora, pois a la señora Masafret voulle contestar un pouquiño como están as cousas sobre o plantexamento directo que fixo pois, desa lista que ten, que, bueno, sin querer vou falarlle unha cousa tamén, que, en fin, non que sexa moi importante, pero eu vou facer unha pregunta e si quer me contesta, si non, non. Sabe quen elaborou esa lista ou de onde parte? Mire, me lo dijo en un pasillo. A mí me la dieron los placeros. Usted me dice que la hizo usted. No, de no. todas maneras, las deficiencias son esas. O sea, sí, é verdade eso. A ver, simplemente a pregunta vai encamiñada a que quero que sepa que esa lista elaborouse en unha reunión que tiven eu mismo con os praceros, pensando precisamente en solucionar cousas que, a pesar de que xa se estaban solucionando algunhas, pois quixen que eles aportaran o que veían que eu non podo ver, como é normal, a persoa que, como usted dixo moi ben, que está todos os días na praza, sabe moitísimo mellor que nós as necesidades e os pequenos defectos que hai. Pero bueno, ahora aclarado este punto, simplemente, aquí teño a lista, esta é original, a mía. Vamos a dicirlle un poquiño como están as cosas, porque la verdad é que é merecedor, non, de que todos fagamos un esforzo. Entonces, os montacargas están reparados xa, eh? Tenemos aquí incluso algún pequeño reportaxe que se fixo con a empresa reparadora, en donde aparecen deficiencias que están provocadas polo mal uso, eh? Sí que hai cousas que son cosas do tempo, eh? Es decir, sí que hai unha cousa oxidada, pero o mal funcionamento e o no funcionamento concretamente de unhos dos montacargas era debido a, pois eso, a mal uso. Pero non mal uso por meterlle un pouco máis de peso e tal, non. Ponerlle pedras ás portas, dar tiróns e cousas desas, que ao final había hasta cabreos rotos e todo, eh? Bueno, está reparado. Vamos a seguir o orden, e así vou contestando. As goteras na cuberta. Estou preparando tamén unha reparación pequena para que sea rápida, é unha zoa que está máis maltratada que outras. Ora xa digo, a cuberta para min o que necesita é un protocolo de actuación de mantemento xeral, para ver si podemos conservarla outros 10 anos máis, que é a idea, eh? Pero sí se van a facer reparacións puntuais en zonas onde hai goteras. As cristaleras superiores, eso para mí pois é un pequeño defecto de, eso é un defecto de diseño. Para un mercado quizá non se debería haber posto ese sistema, de vidrios practicables a modo de bueno, son, é unha vidriera destas, está hecha por módulos, feita por módulos, o problema é que esas vidrieras, se non lle dá un mantenimiento totalmente constante, quedan obturadas en poquísimo tempo. Se vai a reparar provisionalmente tamén. Xa digo que as reparacións que se van a facer van a ser provisionais pensando en un protocolo diferente e que con maior contido, eh? La alcantarilla interior se desborda, sí, tamén, é verdade. Pero bueno, se desborda por mal uso, eh? Creo que sepa que hemos sacado trapos de algodón enteiros, das arquetas. Eso independentemente de que poda mellorarse o sistema, a verdade é que por mal uso. En estos momentos, ese atasco que había está arreglado tamén, eh? Puntualizo. A caldera sin reparación, bueno, estuvo unha temporada sin reparación porque non éramos capaces de encontrar unha peza que facía falta. Xa non está conectado ao sistema de calefacción, eh? Está reparada debidamente a caldera. Me preocupei eu personalmente deso. Pero bueno, sí que é verdade que o sistema estaba deficiente de unha peza que se cambiou, que non aparecía. A vixilancia está pedida tamén. É verdade que non existe, pero non desde fai 3 meses que estuvo eu, desde fai anos. Pero sí que é certo. Totalmente. Os postos vacíos piden que se cerren con lonas. As lonas non é un sistema bon para cerrar unos postos, porque están suxetas a vandalismo. E de feito xa hubo algunha vez en algún posto, en 100.000 lonas, acabaron en mal estado. Se va a facer unha proposta diferente con algún sistema de chapa para cubrir certas partes a donde os cerres normais, as persianas non chegan. Tamén se pode por publicidade en estas chapas, son susceptibles de poner algún vinilo ou algunha cousa, non hai problema por eso. Pero quizás se va a facer un sistema un pouco máis duradeiro que unhas lonas. Xa está pensado fai tempo, non é de hace unhas semanas, nada de eso. Mobiliario interior. Isto sí que está ben. Poñer unhos bancos quizá podía ser unha boa idea. Tamén hai que, como isto é unha, bueno, pois unha pequena inversión, pois teño que buscar tamén presuposto para el. Xa non é mantemento, non? Pero bueno, me parece ben, se pode facer. Zona wifi. Hai elementos para poder dotar de wifi o mercado, eh? O que falta é ponerlos quizá un pouco en marcha. Tamén sei como están, e sei que a mellor con unha pequena inversión eso podería arreglarse. Xa o sei fai tempo, non é cuestión da lista que elaboramos outro día, eh? Tanto todavía ten máis antigüedade isto. A cámara central inferior, eso sí que está preciso de un estudio. Non sei que condicións está, leva apagada moitísimo tempo, teño que pedir un estudio. É unha das cousas que aínda non fixe. Pero bueno, sí que está pendente, sei perfectamente que non funciona, eh? E sei perfectamente que hai algúns pracellos que lle darían usos si funcionase. A limpieza dos cristais das portas están cheas de marcas, marcas de sucio, bueno as portas non solamente ten problemas de limpeza, teñen outros problemas. De feito, hai unha cousa que como non a incluí na lista, vostede non a sabe, pero xa vou dicir eu, que as portas do mercado do pescado, do pabellón, da pescadería, van a sustituirse os sistemas de peche, e os sistemas de recuperación de cerre e apertura, que están emplazados en estes momentos na parte baixa. Ninguén de mis antecesores se fixou nestas cousas, se fixeron reparacións así por encima, pero bueno, quizá porque eu teño, xa digo, máis prestancia profesional, me he dedicado a este tipo de obras, non? Non, porque todo o mundo dice aquí que é economista, esas cousas, non, por eso digo, non, por outra cousa. Sí, que é verdade, o sea, a ver, ti en un sitio onde tes produción de material orgánico, de sal, de hielos e tal, e de cosas esas, non podes ter un sistema de recuperación que está exposto a un baldeo continuo como é un pabellón de pescado. Esto xa digo, tampouco é fallo de ninguén, é un fallo de diseño, posiblemente a persona que o fixo non pensou en esto. Xa digo, estou pendente de un teño xa un par de presupostos, para darlle un arreglo ás portas en condicións. Estou pendente de que me chegue outro. Que isto non aparece na lista, pero bueno, esto, pero está previsto. Pode apuntalo si quere. Os postos cerrados hai que buscar solución higiénica. Bueno, con estas chapas que hemos pensado colocar, a verdade é que si limpamos e desinfectamos os postos en condicións, si os tíos cerras con unha chapa que va a ser máis difícil que a roa un roedor que a lona, pois un pouquiño xa solucionas este tema, non? O sea, que pasa? Dixen algo mal? Vai rematando, señor Vitoria. Sí, non, é que tamén como pasou a lista, pois estou tratando de responderlle a lista. Non é por outra cousa, eh? Tardou moito. Bueno, os baños, tanto de hombres de mulleres, tamén está previsto facer algúns cambios. Quizá ahora mismo unha obra xeral pois, non é posible nos baños, pero sí, vamos a hacer cambios que faciliten que as averías se arreglen máis ben en un taller, non in situ, non no mismo posto. Pavimento exterior no mercado, es verdad que, por exemplo, o da Madalena está en unhas condicións un poquiño tal, pero tamén hai un estudio feito non por mí, sino por o Departamento de Obras, hai un estudio bastante extenso do que se podía facer con isto. De momento non hai proxecto, pero sí hai un estudio. Imagen exterior, o sea, imaxen exterior, as paredes teñen moho, verdín, además tal, no? Bueno, eso tamén se pode proceder a unha limpeza, a un acondicionamiento das paredes, que tamén habíase falado en a mesma reunión que lle contaba antes. Zonas de carga e descarga hacen falta señalizalas. A verdade é que ahora mismo de memoria non sei, pero bueno, sei que hai algunha señal, pero quizá é necesario poñer algunha outra. As zonas de aparcamento, eso non me corresponde directamente a mí, aunque o teño considerado, Hai propostas, pero eso teño que contar tamén con outra concellería, a concellería de urbanismo, a ver si é posible facilitar espazos sin interrumpir o tráfico, e sin interrumpir a descarga, porque aquí aparece aparcamento, non só descarga. Entonces a eso Eso requiere un estudio, non é un tema de mantemento rápido. E a concesión dos postos, estamos de acordo, aí sí que estamos de acordo totalmente. Eu, se estuviera a miña man, facería o necesario para que os trámites de ocupación dos postos foran os máis rápido posibles, porque supoñemos que unha persoa que quere un posto ten ao mellor posto un diñeiro aforrado, esas cousas, pois pola razón que seña, si tarda moito tempo, indudablemente ese diñeiro se consume tamén, non? Se perde a inversión que esa persona podía facer. Entonces, nada, en xeral, dicirlle que estou plenamente de acordo que hai que mellorar o mantemento, en eso estamos totalmente de acordo, pero que sepa que estamos facendo cousas, eh? Non é novo para mí. Moitísimas gracias, de todas maneiras. Moitas grazas, señor Vitoria. Bueno, señor Rodríguez Masafret, espero que tivera clarexadas as súas dúbidas. Señor Padilla, benvido á súa primeira intervención neste pleno. Moitas gracias, señor Suárez. Intentaré ser breve. Vamos a no alargar mucho el pleno este. Decir que el Partido Popular va a votar a favor de esta moción. Estamos de acuerdo con lo que dice usted, señora Masafret, de la situación de los mercados, ya no solo el de la Madalena, el de Caranza, el de Recimil, es una situación como la ciudad en sí, de abandono completamente. Pero bueno, yo después de escuchar al señor Vitoria, la verdad, sí que parezco que tengo algo de esperanza, ¿no? Veo que después de estos 2 años de hibernación del gobierno, pues oye, empieza usted a trabajar, no sé si el resto de sus compañeros lo harán, pero bueno, por lo menos usted sí. Entonces, bueno, ya que está empezando a trabajar, oiga, le voy a dar solo 3 recomendaciones, ¿vale? Una que es las aceras, porque la verdad es que están en un estado penoso, es una gincana ir al mercado de la Madalena, reconózcamelo. O salta, o tropieza, y ya si llueve, mantenemos el equilibrio para no caer, ¿vale? 2, la imagen exterior. Yo, si no hace nada, sí que creo que dentro de 2 años, cuando dejen el gobierno, el mercado de la Madalena va a ser verde. Pero verde porque no porque lo hayan pintado, sino porque va a estar cubierto de la mugre y del moho que hay. Es bastante grande. Y por último, si no quiere que el mercado cierre, intente convencer a sus compañeros de gobierno de frenar la peatonalización que están deseando hacer. Claro, no, es que creemos... No, cree que sí, pero es verdad. La peatonalización al final lo que va a hacer es que el mercado cierre, porque estamos quitando plazas de aparcamiento y estamos abocando al cierre de los comerciantes. Estamos haciendo que la gente se marche de Ferrol. Por lo tanto, yo confío, después de escuchar sus palabras, de que podrá convencer, si han despertado de su hibernación, claro está, a sus compañeros y consigan llevar estas 3 aspectos a cabo, única y exclusivamente. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Padilla. Señor Rodríguez Masafret. Sí, simplemente dar las gracias a todos los grupos municipales, especificar que al Partido Socialista que, bueno, no nos importa el cambiar por los mercados municipales, pero que de todas maneras la lista concreta, las propuestas concretas son del mercado de la Magdalena, porque es que consideramos que el de Recimil no ha sido reformado hace 20 años como este, con lo cual las deficiencias van a ser mayores. Y aquí las deficiencias es a un no mantenimiento de unos años para aquí. Y en caso del mercado de Caranza, es que también tengo que decir que es que no le hace falta un mantenimiento, le hace falta una rehabilitación integral, como también aquí ustedes pidieron en su momento. De todas maneras, bien, se admite esa pequeña introducción de términos y por mi parte, darle las gracias al señor, al concejal de servicios, por esas eficiencias en los montacargas y todo lo que ha explicado, porque yo voy a acampar todos los sábados y vale, veré si efectivamente, como usted dice, desde hace 15 días hay esos cambios. Gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafret. Entón, se lle parece á corporación, imos someter esta moción a votación, cambiando o encabezamento e a parte resolutiva. Sería a moción relativa á falta de mantemento dos mercados municipais e pois, únicamente na parte do acordo cambiar el mercado da Madalena por mercados municipais. Se lle parece ben á señora Rodríguez Masafret? Sí? Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Punto 17º. Moción do Grupo Municipal Ciudadanos instando ao Goberno de España a adopción das medidas necesarias de reparación e dignificación das vítimas do accidente ferroviario do Alvia 1455. Señor Ruiz de Masafret. Sí. Vamos a ver, desde este grupo municipal somos plenamente conscientes de que este pleno también ya en el mes de julio de 2016 apoyó a la plataforma de víctimas por el accidente ferroviario de Angrois y ya debatió todos estos temas. Pero en estos días se han venido sucediendo una serie de acontecimientos y de circunstancias y de noticias que han sido preocupantes, que voy a relatar muy brevemente también. Por un lado, la investigación, antes llamada imputación, por responsabilidad penal del director de seguridad en la circulación de Adif. Imputación que se venía reclamando por los familiares de las víctimas desde hace tiempo. Y también la negativa del presidente actual de la CIAF, de la Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios, de iniciar una nueva investigación técnica en relación a este accidente, tal y como recomendaba la Agencia Ferroviaria de la Unión Europea. Y todo por esas dos circunstancias nos obliga también a dar un paso adelante para contribuir a reconocer y a dignificar en la medida de lo posible a las víctimas y a los familiares de estas a través de las propuestas y medidas concretas que van a ayudar a mejorar o que queremos que ayuden a mejorar la seguridad ferroviaria y a evitar además que un suceso como el del Alvia vuelva a poder producirse. Estas propuestas, que vienen muy detalladas en esta moción, se las voy a también detallar de manera breve, y suponen que el Consejo de Estado elabore un informe que tenga como por objeto el determinar la responsabilidad patrimonial del Estado, porque queremos dar luz y taquígrafo a las actuaciones del Ministerio de Fomento y a las entidades públicas dependientes de este ministerio en las actuaciones que por negligencia o falta de previsión pudieran haber tenido responsabilidad, ¿no? A la vista, además, de esas conclusiones que pueda realizar el dictamen del Consejo de Estado, se adopten las medidas necesarias para la reparación y dignificación de esas víctimas y de esas familias. Se dote también a la Agencia Estatal de Seguridad Ferroviaria el rango de autoridad administrativa independiente y se refuercen sus funciones. Se procede de forma inmediata a la renovación total de los vocales de la comisión de la CIAF, que es la Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios, un órgano colegiado encargado de investigar la investigación técnica de estos accidentes, y hablamos de renovación total para asegurar y buscar la independencia, el mérito, el conocimiento, la experiencia, la imparcialidad de todos sus miembros. Y esto lo proponemos así porque hay que recordar lo muy cuestionada que estuvo esta comisión y ha estado por el informe de la Agencia Ferroviaria Europea. Además, proponemos que la CIAF se integre dentro de la Agencia Estatal de Seguridad Ferroviaria independiente y también que, una vez renovada, esta comisión abra nuevamente una investigación técnica en torno al accidente, tal y como solicitan también o recomendaba la Agencia Ferroviaria Europea. Reitero, estas son las medidas que proponemos que se soliciten al Gobierno de España y así a través del Concello lo solicitamos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafret, señora Espiñeira. Nada, eu brevemente anunciar o noso voto favorable a esta moción, simplemente lembrar que esta é unha cuestión que o BNG trouxo ao pleno xa hai uns meses, e unha cuestión na que nos pensamos que aínda queda moito por facer, moito por investigar e, sobre todo, moito polo que pedir xustiza. E nada máis, grazas. Grazas, señora Espiñeira. Señora Estayo. Sí, de modo tamén breve, como non pode ser de outro xeito, mostrar o apoio do Grupo Municipal Socialista a esta moción, lembrar que efectivamente existe unha ampliación da investigación no eido penal que se ampliou precisamente a raíz de novas noticias. En segundo lugar, tamén nos sumamos ao posicionamento da Axencia Ferroviaria Europea respecto dos déficits de independencia da CIAF e, polo tanto, nos parece unha moción que, sen dúbida, por cuestión de xustiza ética, hai que apoiar. Moitas grazas, señora Sestayo. Señora Neiros. Sí, muchas gracias. Bueno, empezar diciendo Y manifestando el apoyo, el comprensión y desde luego toda la solidaridad con las víctimas y con los familiares de aquellos que perdieron la vida en este trágico accidente de ese 24 de julio del 2013, que todos creo que recordamos claramente. Manifestar también nuestro interés en el esclarecimiento de los hechos y en la averiguación de las causas que dieron lugar a ese accidente para que se puedan adoptar las medidas oportunas que permitan y que garanticen que cosas como estas no vuelvan a ocurrir, y recordar que existe un proceso judicial abierto, como se mencionaba ahora, que ha dado algún cambio importante en estos últimos tiempos. Creo que todos tenemos que respetar, por supuesto, la actuación del Poder Judicial, en este caso esa vía penal que está abierta y en la que se pueden pedir, evidentemente, todos los informes técnicos independientes que tenga bien la justicia. Y efectivamente, el Parlamento Europeo hace escaso tiempo ha cuestionado ciertos informes y ha planteado la necesidad de que exista un informe independiente, y desde luego compartimos la necesidad de ese informe independiente, un informe incontrovertido e incuestionable para llegar a saber la verdad, que es lo que se merecen y nos merecemos todos. Desde luego, dicho esto, creo que, como también se dijo, hace escasos meses, hace menos de un año, se trajo a este pleno una moción precisamente para apoyar a esa plataforma de víctimas del Alvia, y ahí también nos manifestamos y creo que fue además aprobada por unanimidad, pero desde luego creo que no es este foro el más adecuado para debatir y tratar precisamente este tipo de medidas que se solicitan en esta moción. Desde luego creo que no somos nosotros los que tenemos que valorar si es el Consejo de Estado o no el que tiene que emitir ese informe, o si esa agencia estatal de seguridad ferroviaria tiene que tener o no ese rango de autoridad administrativa independiente que se solicita. En fin, son cuestiones creo que demasiado técnicas que a nosotros no nos corresponde valorar en este ayuntamiento, ¿no? De todas formas, vuelvo a insistir en todo nuestro apoyo, toda nuestra solidaridad y desde luego esperar y desear que con las investigaciones, con ese proceso judicial abierto y con esos informes independientes que el Parlamento Europeo ha reclamado, se pueda llegar a conocer la verdad. Nada más. Gracias, señora Neiros. Señor Montes. Ben, nós queremos sumarnos tamén ao apoio a esta moción e tamén apoio ao presidente da Asociación da Plataforma de Vítimas do Alvia na carta que enviou o presidente da Xunta de Galicia, onde pedía exactamente a dúas comisións, unha comisión técnica independente, tal como o reclama a Unión Europea e o informe do máximo organismo en materia de seguridade ferroviaria, e tamén unha comisión de investigación parlamentaria, que non olvidemos que foi unha traxedia na que está involucrado o Ministerio de Fomento e Empresas Públicas como Renfe e Adif. Dito isto, nos pasados días no Parlamento Galego, esa petición de comisión de investigación, en unha votación que foi en urna, pois, deu uns resultados de 39 en contra, 20 a favor e 14 abstencións. Nós ademais de asumir tamén o que a propia Eurocámara di, asumir o que a propia xustiza di, o que reclamamos, igual que reclamamos no anterior pleno, reclamamos tamén, ademais do proceso xudicial, as responsabilidades políticas que correspondan. Moitas gracias, señora Masafé. Pa pechar. Sí, simplemente agradecer a todos los partidos que quieran apoyar esta moción y decir también al Partido Popular que la proposición de ley, no de ley del 23 de marzo ha sido presentada también por Ciudadanos con todas estas propuestas concretas que sí son el lugar competente, pero aquí lo que pretendemos también es que a través de los ayuntamientos se apoye esta moción y estas propuestas que efectivamente ya en el Congreso también están solicitadas. Gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pasamos ao punto número 18. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para a recuperación e posta en funcionamento das infraestructuras dos Xardíns de San Francisco e Baixos de Costa de Mella. Señora Aneiros. Sí, alcalde, muchas gracias. Bueno, pues creo que el motivo de la presentación de esta moción es evidente. Empezar diciendo que en el mandato anterior se llevaron a cabo una serie de obras de reurbanización de los jardines de San Francisco, acompañados también de la intervención y la rehabilitación en los bajos de Cuesta de Mella, y con un objetivo que era, pues, mejorar este espacio de la ciudad, este contorno creemos que privilegiado y con unas vistas, desde luego, creo que también privilegiadas, y con otro objetivo que era precisamente el de mejorar la comunicación, la permeabilidad entre dos barrios, entre el barrio de la Madalena y el barrio de Ferrol Vello, dotando de esa accesibilidad que permitiría, por un lado, la recuperación de las antiguas escaleras y, por otro lado, la instalación de un ascensor panorámico que, desde luego, tristemente fue utilizado, creo que con una gran demagogia por muchos, hablando de ese ascensor del millón de euros que efectivamente todos sabemos que no fue más que un ascensor valorado en poco más que 30.000 euros como cualquier otro ascensor y que formaba parte de una intervención, pues, mucho más ambiciosa, que creo que todos hoy aquí conocemos y que no solamente recogía la intervención propia de los jardines, sino, como ya dije, la rehabilitación de esos bajos de Cuesta de Mella. La verdad es que si paseamos por la zona, pues es realmente triste y lamentable ver el estado actual que presentan estas instalaciones, un estado lamentable después de que, pues, actos vandálicos hubieran generado, hubieran producido una serie de daños tanto en las pérgolas como en los accesos de las escaleras y del propio ascensor, con cristales rotos que suponen, desde luego, un alto peligro para cualquier visitante, cualquier turista, cualquier vecino que pasa por la zona. Esta es una situación que ya se está manteniendo mucho en el tiempo y, desde luego, creo que es inaceptable que se mantenga esta zona, que era una zona, creo que, como ya dije, privilegiada, en este estado de abandono. Y junto a esa reparación de daños necesaria, tenemos que citar también la necesidad de poner en funcionamiento y poner en valor el resto de infraestructuras. Y estoy mencionando, pues, evidentemente, esas instalaciones que permiten la accesibilidad, que tanto se habla, y aquí en este pleno hablamos tanto de la accesibilidad, y desde luego, estas dos instalaciones permitirían precisamente esa accesibilidad que buscaban y que ahora mismo, pues, no se está cumpliendo. Por eso, denunciamos también la falta de uso de estas infraestructuras junto con la falta de uso de los propios bajos de Cuesta de Mella, que están simplemente cerrados y abandonados. Llevan ustedes ya gobernando más de año y medio y, en fin, desde luego creo que como mínimo deberían dotarse de uso, deberían estar pues a disposición de los vecinos, a disposición de los turistas y dotar esos bajos como un centro de interpretación histórica de la ciudad, como, pues, evidentemente con un fin también turístico y de conocer nuestra propia ciudad. Desde luego, si tenemos esta inversión ejecutada, si hay ya unas infraestructuras que hemos conseguido, lo que no tiene ningún tipo de justificación es que este gobierno siga mirando para otro lado y siga sin hacer uso y sin poner a disposición de los vecinos esta inversión. Por eso, bueno, pues esperamos poder contar con el mayor número de apoyos del resto de los grupos municipales en una moción que creo que es en beneficio de la ciudad. Muchas gracias, señora Aneiros. Señor alcalde de Masacé. Sí, gracias. Bien, desde el Grupo Municipal de Ciudadanos Ferrol, antes de explicar nuestro posicionamiento sobre la moción, nos gustaría hacer una reflexión previa y cuestionar, si cabe, esas obras de reurbanización realizadas por el Partido Popular en el mandato anterior. Poner en valor la zona y realzar la vista es un objetivo loable, pero desde Ciudadanos no entendemos cómo una pérgola, un ascensor y una rehabilitación interior de los bajos de la costa de Mella, incluyendo además también, sin ser mencionada la colocación de una figura como el Marqués de Ensenada, pudieran servir para esa puesta en valor, ¿no? Así los pusimos también en su momento y así nos lo parece. Existen cuestiones mucho más importantes en esta ciudad, como por ejemplo esa moción que acabo de presentar del barrio de la Magdalena, del mercado, perdón, que sí requerían un mantenimiento y hubieran sido constante y hubiera servido pues para no estar ahora en el estado lamentable en que se encuentra. Pero en todo caso, también siendo consciente que las obras realizadas están ya realizadas, se han invertido un dinero público que no debe perderse, también entendemos que nos gusten o no esas obras y cuestionemos o no, podamos criticar desde aquí lo que nos parece que no tenía practicidad o no por lo menos de la manera que se hizo, pues entendemos que sí es necesaria su reparación y el mantenimiento que ahora mismo, dado que las instalaciones tienen un año y medio de estar cerradas y son prácticamente, bueno, prácticamente no son nuevas, pues esa rehabilitación, ese mantenimiento es mínimo y ese coste es mínimo. Por tanto, estaríamos de acuerdo con dos de los puntos, el tercero no tanto, y voy a explicar por qué. En cuanto a que la reparación de daños y tareas de conservación se realicen normalmente, estaríamos de acuerdo. En cuanto al funcionamiento del ascensor, un ascensor que, bueno, que en fin, ya digo, nunca vimos oportuno, y no porque fuera 1 millón de euros, ni que sean 30.000 ni 40.000 euros, es igual, o sea, bien, se puso y está ahí y funciona, se supone, con lo cual también estaríamos de acuerdo que se pusiera en funcionamiento. En cuanto al centro de interpretación, entendemos que, bueno, esto fue un proyecto que realizaron así ustedes, entendieron que era viable así, y ahora también aquí entendemos desde Ciudadanos que es un espacio que puede recuperarse para cualquier otra cosa, o sea, y proponemos que sea un centro de interpretación o que pueda ser lo que el gobierno estime en su momento que las necesidades de la ciudad necesita, por lo cual lo que vamos a pedirles es que se pueda votar por puntos. Y en este caso nos abstendríamos porque entendemos que es limitar en excesivo ese espacio en lo que se puede ocupar. Entonces, reitero, los dos primeros puntos estamos de acuerdo, en el tercero nos abstendríamos y pedimos al Partido Popular que reconsidere la posibilidad esta de la votación por puntos. Gracias. Moitas grazas, señora Rodríguez Masafré. Señor Rivas. Grazas, señora Suárez. Ben, eu únicamente decir que facía referencia a señora Neiros a que no anterior mandato se lle fixeran críticas á decisión de desenvolver este proxecto de maneira demagóxica. Eu o único que quixera decir é que esas críticas de demagóxico non tiñan nada. Vostedes se preocuparon ao longo de todo o seu mandato de resolver cuestións exclusivamente de carácter formal, ocultando os problemas que había de fondo, non só no barrio de Ferrol Vello, sino no conxunto da cidade, non só con ascensores para ver o mar, como decía vostede, cunhas vistas privilexiadas, que si esas vistas non tiveramos un muro diante dos ollos, non teríamos que subirnos a ningún ascensor para poder velas, sino que ademais plagaron a cidade de estatuillas, non só no barrio de Ferrol Vello, sino no resto de barrios da cidade, pensando que con eso resolvían os problemas de estado ruinoso no que se atopan barrios como o de Ferrol Vello ou barrios como o da Madalena. Exemplo dun modelo de urbanismo do Partido Popular que desenvolveu de maneira implacable ao longo dos seus 4 anos en base a dous principios. O primeiro, este principio baseado nas formas exclusivamente estético, e o segundo, o recurso á demolición como instrumento urbanístico. Demoleron a fábrica de lápices, demoleron o Bambú Club, a pesar de que eran elementos cunha riqueza patrimonial que mesmo os profesionais desta cidade recoñecían, pero que para vostedes non supuxo ningún impedimento para recurrir á máquina de bola e arremeter contra todo este patrimonio, pensando que coa súa demolición iban a borrar a memoria de unha cidade que por moito que se empeñen vai a perdurar no tempo. Que agora consideren que é preciso dotar de servizos dun espazo que agora mesmo, no momento actual, carece de uso, ten lóxica e deberá ser o goberno quen decida a maneira en que o resolve cunha proposta específica, cunha proposta concreta e que, cando menos,. poderíamos ter o dereito ou a posibilidade de poder debatela nunha comisión ou no foro que eles consideren oportuno. Moitas grazas. Moi ben, señor Rivas. Perdón. Señor Costolla. Bueno, con respecto a esta moción claramente pódese separar en dúas partes. Unha parte se refire a que se faga o mantemento do que hai construído, o cal nos parece lóxico e natural, porque o mantenimento, por un lado, o que gañaremos será na imaxen da cidade e tamén evitar que poida haber daños que se poidan facer, que se poidan producir na edificación, daños maiores. Por outro lado, se solicita na moción a posta en funcionamiento do ascensor panorámico e a posta en uso dos baixos. Nós creemos que son puntos que deben de ir ligados, por eso ahora presentamos unha emenda tamén ao Partido Popular para que acepte unir o punto 2 e o punto 3 de tal maneira que quedaría o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a que, de xeito inminente, dote de usos os baixos de Costa de Mella como centro de interpretación da cidade histórica de Ferrol e poñendo a partir dese mismo momento en funcionamento o ascensor panorámico. E decimos isto porque creemos que a día de hoxe o ascensor panorámico que este funcionando é un luxo para a cidade sin ter usos os baixos da Costa de Mella. Entendemos que é moito máis razonable que unha vez que os baixos da Costa de Mella teñan eses usos previstos, que serán os que propoña o goberno. Aquí na moción dáselle un nome moi xeneral como Centro de Interpretación da Cidade Histórica de Ferrol, pero bueno, xa se verá que usos teñen. Pero en todo caso que a utilización, a posta en marcha do ascensor esté ligado a que estén en funcionamiento e con uso os locais do baixo de Costa de Mella, porque somos conscientes que poñer en marcha este ascensor primeiro representa un coste económico a súa propia posta en marcha e despois un coste mensual tanto de mantenimento técnico como eléctrico que, repito, dende o Partido Socialista non vemos preciso si non están en uso os baixos de Costa de Mella. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Costolla. Ben, por Ferrol en Común vou defender a posición do goberno. En primeiro lugar, creo que, bueno, señora Aneiros, con todo o respeto e aprecio persoal que lle poda ter, creo que a postura do grupo municipal do Partido Popular, bueno, está manifestamente tinxida dun cinismo permanente nese sentido, porque creo que, se non recordo mal, no mes de outubro, novembro, trouxemos a este pleno unha modificación de crédito onde se contemplaba unha partida para a musealización dese centro. É tamén discutible que se invistan, con independencia de que afastemos ou non o ascensor dese investimento, 1 millón de euros dun plan urban, un plan urban que estaba destinado a actuacións de mellora en Ferrol Vello, Canido, a Madalena, e onde o principal valor que achegaba a Comisión Europea era a participación que se traduciu, pois, nunha xuntanza única propiciada polo concellero que marchou para casa, o señor Lantri, no centro Carballo Calero no ano 2012, se non recordo mal, ou 2013. Esa foi a única participación que houbo nos fondos Urban. Nós xa quixéramos poñer en marcha ese centro. O lamentable é que ese centro foi habilitado cunha tarima, que temos un informe de urbanismo ao respecto, tarima de roble, que en febreiro deste mesmo ano, despois de mes e medio de recibidas as obras, pois pola mala elección técnica dese chan, pois levantouse, houbo que facer un modificado, houbo que arrincar toda esa tarima de roble e utilizar grés para poder ter ese centro coas posibilidades de apertura. A maiores, a certificación de industria dese ascensor maravilloso, panorámico, que nos ia permitir solventar a muralla que todos queremos derrubar, pero que ninguén pode acadalo, pois tardou tamén en chegar, e a partida que contemplaba o Partido Popular para a musealización nos seus orzamentos, pois únicamente eran 4 paneis de metacrilato, polo tanto, en definitiva, e como consecuencia, nós, dende logo, creemos que ese centro debe ter un uso, debe ter un uso que podemos compartir como centro de interpretación histórica da cidade, pero non podemos enganarnos facéndonos trampas ao solitario, dicindo que ese centro está preparado para abrirse cando pois, había desniveis de 60 centímetros na tarima de roble e, polo tanto, bueno, non imos facer responsable ao goberno anterior dese defecto, é un defecto técnico, pero que sí que condiciona a apertura do centro, como todos poderemos acreditar. Por outra banda, bueno, non vamos a entrar en consideración se era necesario ou non ese investimento, se realmente estamos falando de accesibilidade, cando un ascensor sube, pois, nos aforra 20 metros de desviación de subir de Costa de Mella pola costa cara aos Xardíns de Herrera, evitado por un ascensor, eu creo que é bastante discutible. E, polo tanto, nós, como grupo municipal, imos votar en contra porque a día de hoxe aínda non está nin tan sequera finalizada e certificada a obra e, a maiores, indicar respecto ao contido da moción que, de logo, por todos é lamentable que se produzan feitos de vandalismo respecto á superficie dos xardíns de Herrera. Están xa encargados os arranxos dos diferentes desperfectos e, bueno, únicamente indicar que houbo que descertificar parte desa obra para non incurrir en infraccións dentro do plan urban para poder darlle usos hosteleiros aos que finalmente o parador renunciou. Debe ser por a falta de connivencia política do actual goberno municipal coa xestión e dirección dos paradores como organismo semipúblico do Estado. Señora Neiros. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, vamos empezando. Señora Rodríguez Masafré, yo simplemente decirle que usted cuestiona las obras de urbanización. Yo no sé si usted conocía cómo estaba la zona antes de esta intervención y no sé si sabe cómo está ahora, pero desde luego, en fin, me parece curioso que diga que no entiende en general las obras. Ahí cuestiona, no es la única, el tema del ascensor. Y la verdad, y lo digo pues también por el señor alcalde, que habla de este tema, es realmente lamentable pues que hoy en nuestra ciudad hay muchas personas que tienen problemas de movilidad reducida y que tengan que oír esta serie de cuestiones, pues bueno, el acceso desde Cuesta de Mella a los jardines de San Francisco para una persona con movilidad reducida, utilizando un ascensor y teniendo que hacer el recorrido que supone subir por Cuesta de Mella y volver y llegar hasta allí, pues desde luego creo que sin demagogia ninguna, cuestionar un tema de accesibilidad me parece de una falta de sensibilidad absoluta. Si desde luego se priorizan otras cuestiones, allá cada uno, pero desde luego que se lo digan a una persona en silla de ruedas, a una persona con muletas, a una persona que en definitiva no se puede desplazar con normalidad. Al señor Rivas, bueno, en fin, usted siempre recurre a los argumentos políticos y, en fin, que usted ahora me hable aquí del Bambú Club, supongo que usted preferiría que estuviera ese edificio ruinoso como estaba y que podría generar un real y auténtico peligro para la seguridad de los vecinos. Bueno, en fin, usted tampoco apoyó el plan especial de Ferrol Vello y, en fin, son cuestiones políticas que no vamos a volver a mencionar porque es el debate de siempre y, sinceramente, creo que ya aburrimos a todo el mundo. Y, señor alcalde, hombre, que usted hable de cinismo, desde luego, mire, la modificación de crédito no iba a ninguna partida para la musealización de ese centro, iba una partida para, pues, la concejalía correspondiente, en este caso de la señora Rosa Méndez, no recuerdo el nombre, pero no tenía el nombre de musealización de nada, era una partida para patrimonio histórico y punto. Esa era la partida que iba. Entonces tampoco falta la verdad, porque no puede decir que nosotros somos cínicos, porque nos está echando ahora la culpa de que ese contenido no exista, porque, mire, no es así, señor alcalde, y decir lo contrario es mentir, que es lo que usted está haciendo ahora. Es que, claro, todos son problemas para usted y vuelve siempre a buscar la culpa en los terceros. Siempre son excusas, siempre tiene alguna palabra para eludir sus responsabilidades. Mire, asuma sus responsabilidades. ¿Ha habido un problema en la ejecución de la obra y se ha levantado la tarima? Pues mire, subsánelo. Será una culpa de si hay que reclamarle a la empresa que ejecutó los trabajos, pues que se le reclame, los problemas cuando surgen se solucionan, no se utilizan como argumento para no arreglarlos y para seguir de brazos cruzados. A ustedes les cuesta trabajo asumir responsabilidades y el problema que tienen es, uno, siguen sin aprobar unos presupuestos. Eso es lo que tiene que empezar diciendo. Es que no hay dinero, no porque el PP no apoye una modificación de crédito, es que a lo mejor no hay dinero porque son incapaces de presentar un borrador de presupuestos, para empezar, ya no de aprobarlo, de presentar un borrador de presupuestos. Esa es su primera responsabilidad como alcalde de la ciudad. Eso ya en primer lugar. Después que usted me hable de participación. Hombre, es que desde luego esto sí que es de cinismo. ¿Participación cuál? ¿Me habla de la misma participación de tener una urna en la puerta del concello por donde pasa usted todos los días para entrar en el concello, en donde deja que los vecinos se manifiesten y públicamente son muchas las papeletas que están entrando ahí pidiéndole que no se suprima el parking de la Plaza de Armas y usted hace oídos sordos? ¿Es esa la participación que nos está pidiendo a nosotros? Hombre, mire, por favor, es que esa es la hipocresía de este gobierno, señor alcalde, la hipocresía de hacer una cosa y decir a los vecinos que vengan aquí a perder el tiempo a poner su opinión. Eso es una hipocresía y un cinismo. Con lo cual, yo le digo, hay una infraestructura, podremos compartirlo más o menos, ya lo hemos debatido, la obra está hecha. Usted pasa por allí y es lamentable el estado que desde hace meses tienen los jardines de San Francisco. Lamentable, con esos cristales rotos que son un peligro para los vecinos, para cualquiera que pase por allí. Primero, arréglenlos, arréglenlos. Segundo, hay unas infraestructuras que hay que dotar de contenido. Un contenido que desde luego no sé si saben cuál, a lo mejor ese es su problema, porque ya han dado bandazos desde que han llegado, porque tampoco muy claro no lo deben de tener. Entonces, aclárense las ideas y pónganse a trabajar en este tema. Es que solucionen el problema de la tarima, solucionen los problemas que surjan. Es que ustedes, cada vez que surge un problema, parece que dicen, hombre, qué bien nos viene este problema que ya nos justifica no hacer nada en este asunto. Es que eso no es así. Usted está ahí para resolver los problemas, no para generarlos. A ver si lo vamos entendiendo. Con lo cual, creo que la moción, al margen de las cuestiones políticas que ha habido hasta ahora, es muy clara. Mantener esa zona que está ahora mismo en un estado lamentable y dar uso a unas instalaciones que están ejecutadas y que están simplemente sin uso. Simplemente es eso. Si ustedes votan en contra, pues bueno, este es el futuro de la ciudad. Seguir con todo cerrado, seguir sin utilizar inversiones y seguir sin invertir, porque sin presupuestos no habrá inversiones tampoco en la ciudad, con lo cual nos quedaremos con lo que hubo. Moi ben. Señora Rodríguez Masafret. Bueno, mire, nada más. Ah, no, si no hay... Bueno, preguntaba a la portavoz del PP si se permite la votación por puntos, claro. Señora Aneiros, sí, vai permitir a votación hombre, por puntos? Yo sinceramente e unificar o punto 2, 3. Sí, yo desde luego lo que me parece más razonable es que efectivamente lo que no tiene sentido es poner en funcionamiento el ascensor y los bajos no, o al revés. Desde luego creo que es una inversión que tiene que ir y que se tiene que poner en marcha y en funcionamiento conjuntamente, porque si no, no tendría sentido. Con lo cual, lo más razonable es que el punto 2 y el 3 evidentemente no tiene sentido votarlos individualmente, con lo cual, bueno, pues en todo caso el 1 y el 2 y el 3 como se ha solicitado. Entón, en consecuencia... En consecuencia, podemos hacer de 3 dos puntos, el 1 y el 2 y el 3. Moi ben. Sí, simplemente para manifestarle que entonces desde Ciudadanos teníamos razón cuando decíamos que el ascensor era panorámico, cuando efectivamente las personas con movilidad reducida podrán subir la cuesta, esa cuesta cuando funcione y haya un centro de interpretación ahí. Mientras tanto, no. De todas maneras, el anterior señor alcalde, Manuel Rey, sí, en una discusión y debate que habíamos tenido en las elecciones municipales, lo recuerdo perfectamente, habló de esa panorámica de ascensor y nunca habló de personas con movilidad reducida. Yo he procurado ser poco demagógica o he intentado no serlo y nada más decir eso. Moi ben, Manuel Rey. Señor Costolla. No, simplemente para clarificar o que se vai a votar. Vais a votar o punto 1, o sea, vais a votar por puntos, pero unificando o 2 e o 3. Eu <coughs> son de letras, pero según entendín, era punto 1 e punto 2 e 3 unificados. Pero sendo un só punto. Exactamente. 2 máis 3. 5. 2 máis 3, sí. <laughs> Bueno. Eu, no. Eu, como estamos na segunda quenda de intervencións, non, bueno, o que me toca. Son concelleiro de Patrimonio, de fondos europeos. Eu creo que, bueno, é certo que, bueno, vostede terá dereito a pechar e creo que, bueno, a súa argumentación mezclando churras con merinas, que xa se dixo neste pleno, non sei por quen, é bastante pobre. Eu creo que non ten nada que ver o tema orzamentario co tema Costa de Mella. Eu creo que é evidente que o modificado de crédito pretendía a musealización dese centro. É evidente que se hai un defecto na tarima, e aínda que sexa un defecto técnico, non é deste mandato. É evidente que os fondos Urban, que foron, bueno, están aquí o Grupo Socialista, acadados no goberno 2007-2011 e aproveitados no goberno 2011-2015, podemos discutir moito sobre o seu investimento. É bastante tarde, aquí, bueno, a xente que está aquí coñecémonos todos, estamos os 25 concelleiros e concelleiras, está Carlos Losada, Cebral, Celia, Paula, Moedo, Pedrito, por aí que non sei o nome, afiliados do PP. Entón, creo que non é demasiado Josefina, <laughs> perdón, para que quede na acta, perdón. María José, que quede na acta. Eu únicamente vou contar unha anécdota polo tema da accesibilidade, que creo que non é unha cuestión menor, que non é unha cuestión trivial. Eu creo que, bueno, outro día volvendo do concello para casa, atopeime con José, que todos o coñecemos, do grupo de diversidade funcional, nunha parada de buses na zona da Praza de España, e dixo que el non tiña nada que dicir deste goberno, que foi o que máis investiu en accesibilidade. Por lo tanto, creo que eso non pode estar en discusión. Bueno, creo que a demagoxia está moi ben para que quede na acta, para poder enseñarlle a acta dos plenos aos nosos fillos, fillas, parientes, primos, irmáns, cuñados, etcétera. Agora mesmo non hai ningún público, entón, polo tanto, eu creo que a realidade dos feitos é que a obra, por culpa da tarima que non vou discutir se foi unha decisión acertada ou non, porque non son técnico na materia, non permitiu a apertura dese centro, houbo que facer unha sustitución que asumiu a empresa adxudicataria da obra, bueno, chamarlle a ese ascensor como un instrumento de accesibilidade creo que é, cando menos, cuestionable. Señora Aneiros. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Desde luego que usted hable de argumentos pobres después de oírlo, sinceramente, que un museo Un centro histórico, o sea, un centro de interpretación histórica como los Bajos de Cuesta de Mella, para lo que estaba destinado, diga que no se puede abrir por un tema de cambiar una tarima y se queda ahí. Es que usted no dice, la estamos cambiando, pero tenemos este objetivo, vamos a invertir esto, vamos a hacer esto. Es que no dice nada. Es que yo como vecina digo, hombre, que mi alcalde sea incapaz de decirme lo que va a pasar en esos bajos de Cuesta de Mella y me diga es que hay un problema con la tarima. Eso sí que es pobreza de argumentación, señor alcalde. Eso sí que es pobreza. Y desde luego es que se contradice permanentemente. Dice que la musealización no fue posible por nuestra modificación de crédito y después dice que no es un problema presupuestario. A ver si nos aclaramos. Fuimos nosotros los culpables por no aprobar eso. Y por otro lado no es un tema de dinero. A ver si nos aclaramos. Entonces no nos diga que fue porque no votamos a favor o porque modificamos ese modificado de crédito, valga la redundancia. Mire, usted dice que es que además no tiene ningún problema en recordar que ese defecto, ese error, viene de nuestro mandato, de una obra ejecutada por nosotros. Pues le voy a decir una cosa, usted va a tener una suerte, que usted nadie le podrá decir en el mandato siguiente que fueron problemas surgidos en la ejecución de obras del mandato de Jorge Suárez, porque simplemente no va a haber inversiones ni va a haber obras que ejecutar en este mandato, con lo cual no va a tener problemas, nadie lo va a recordar y decir estas obras se ejecutaron en el mandato de Jorge Suárez, porque nunca veremos esas obras. Y ya para terminar, yo que aquí se cuestione que un ascensor no tiene nada que ver con la accesibilidad, desde luego hay que tener, porque desde luego las personas, insisto, con movilidad reducida, dan las gracias cada vez que se encuentran un ascensor. Y creo que, en fin, bueno, ya no voy a incidir más en esta cuestión. Iba a decir otra cosa y ya se me fue, Ah, iba a decir, con motivo de la accesibilidad, que está muy bien que usted diga e hinche pecho de que son el gobierno que más favorece la accesibilidad y tal. Mire, el proyecto de los pasos de peatones me va a permitir que le recuerde que gracias a que estaba ejecutado y redactado con las modificaciones que me dirán que había que hacer y que tal y que cual, gracias a eso pudieron pedir el primer año un PAS, un plan de ayuda o de plan de acción social de la Diputación, gracias a que ese proyecto estaba prácticamente finalizado en el mandato anterior, señor alcalde. Con lo cual, esa debe ser, desde luego, una actuación, si fueran un poquito, en fin, tuvieran como mínimo un poco de respeto al trabajo de todos, deberían reconocer que es un trabajo también del mandato anterior. Si ustedes se quieren poner la medalla, están en su derecho, pero desde luego no se olvide que en ese proyecto trabajamos mucho y trabajamos además también con la misma persona que usted ha citado. Se lo puede preguntar y se lo podrá decir, lo que ha participado y lo que a nosotros también cuando gobernábamos nos agradecía la colaboración que nosotros le ofrecíamos. Moi ben, moi bonito. Procedemos á votación da moción. Votos a favor. Punto 1, 2 e 3 conxuntos. É certo, sí. Punto número 1, votos a favor. Votos en contra. Votos en contra. Vale, quedaría aprobado 16, ¿no? 16 votos a favor. Puntos 2 máis 3. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Levantas la mano, abstención. No. Bueno, vamos á moción increíble número 19. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular para garantir a urxente reparación e adxudicación de vivendas de carácter social en Recimil. Buenas noches, muchas gracias, señor Suárez. Señor Martínez Beceiro. No sé si increíble por la moción o porque es el punto 19. Un bis a súa voceira. Bueno, creo que, bueno, por las horas en las que estamos vamos a intentar ser lo más breve posible, porque además la moción creo que es suficientemente clara para todos. De todos es conocido que, bueno, que el Concello de Ferrol a nivel de Galicia es el que tiene en propiedad pues, un mayor inmueble de propiedad municipal, que, bueno, fue una demanda y además yo creo que fue también una, digamos, una deuda que se tiene con ese barrio por parte de los distintos gobiernos el arreglar las viviendas, sobre todo las viviendas que estaban vacías, además así, bueno, pues intentando también, bueno, pues, no facilitar esas ocupaciones ilegales que se suelen dar a través de los años y prácticamente a diario. Y bueno, y teniendo en cuenta, como hacemos mención en la moción, que ya en años anteriores se hizo una valoración de demandantes de viviendas en el barrio Recimil con un carácter social, dado que se habían valorado a través de los técnicos municipales del área de bienestar social y que, bueno, en el mandato anterior, a propuesta incluso de otros grupos, se llevó a cabo la rehabilitación de 30 viviendas y se llevó a cabo la adjudicación de ese listado de más de 100 familias que habían sido aceptadas en esa demanda de vivienda en el barrio, pues habían llevado a cabo una adjudicación, si no recuerdo mal, hasta de 32 viviendas, alguna de ellas incluso con carácter de emergencia social, con alguna cesión en precario. La moción yo creo que es clara, que es, bueno, pues el que se garantice por parte de este gobierno municipal la urgente reparación y adjudicación de viviendas de carácter social en Recimil. Hacemos mención a un número similar al que se reparó en el mandato anterior, como mínimo 30 viviendas, y que alguna de ellas se habilite precisamente para un carácter social cuando se da la emergencia de alguna familia que, bueno, esté en riesgo, ¿no?, de perder la vivienda o ya la haya perdido, teniendo en cuenta las últimas noticias que se están dando, bueno, pues en nuestra ciudad, por desgracia, de familias que están sufriendo situaciones dramáticas bueno, de prácticamente perder la vivienda, sobre todo por impagos, ¿no?, en los pagos del alquiler. Esperamos, desde luego, que, bueno, por coherencia, el resto de la corporación con lo que se hizo en años anteriores y que también se habían posicionado así, bueno, pues voten a favor este tipo de compromiso, ¿no?, por parte del Gobierno de tener en cuenta esas familias que llevan 2 años esperando a que la lista de adjudicatarios se mueva y que esas viviendas se reparen con carácter urgente y ya no digo ni extraordinario. Moitas grazas, señora Martínez Beceiro. Señora Rodio Masafret. Sí, gracias. Bien, desde el Grupo Municipal de Ciudadanos siempre hemos apoyado cualquier iniciativa que venga a paliar los problemas enormes de las personas que se encuentran en un estado de vulnerabilidad. Y en materia de vivienda somos especialmente sensibles. Es un tema y es fundamental para la dignificación y la dignidad de cualquier persona para disponer de una vivienda. Y así que vamos a votar a favor. Además, también celebramos la futura e inminente adhesión del Concello al convenio de viviendas vacías de la Xunta, que también señala la moción, y que, por supuesto, también votamos en su momento a esa moción a favor de esa adhesión. En este tema, repito, vamos a apoyar el arreglo de esas viviendas y la adjudicación a las familias con mayor riesgo y también el que se reserve para las situaciones de emergencia que sean necesarias unas viviendas que puedan estar a disposición en cualquier momento. Moitas gracias, señora Rodríguez Masafret. Señora Eva Espiñeira. Iván. Iván Rivas. Grazas, señor Montes. Ben, decir que este proceso de adxudicación de vivendas en Recimil se remonta xa bastante tempo atrás. En decembro de 2010 se desenvolveu ese proceso de adxudicación de 30 vivendas en Recimil, para o cal se presentaron máis de 100 persoas, publicouse unha lista de adxudicatarios. O Partido Popular no inicio do seu mandato decía que esas vivendas non se podían entregar. Porque non estaban en condicións de habitabilidade para que se puideran ocupar. Ao final, despois de moita presión e moita insistencia por parte dos adxudicatorios e adxudicatarias, a mediados de 2013 decidiron entregar 28 desas vivendas, entregaron as chaves, pero aínda así houbo que facer obras de reparación a conta e a cargo das persoas adxudicatarias e adxudicatarios desas vivendas, e posteriormente decidiron que era preciso desenvolver un plan para o barrio de Recimil que nese mesmo plan vostedes consideraban como unha carga para este concello. Eso que vostede acaba de decir, de que este é un volume edificado que non ten ningún exemplo comparativo no resto do país, vostedes, nese plan que vostedes achegaron, que acompañaban cun proceso de regularización e que a rehabilitación para o barrio se resumía en dúas liñas da mesma maneira que o plan sociocomunitario, pois nese mesmo plan vostedes consideraban que o barrio de Cimil era unha carga para o Concello de Ferrol e que, por tanto, <clears throat> habría que buscar algún tipo de solución. Outra dos obxectivos e dos argumentos que recollían nese plan era que os adxudicatarios e as adxudicatarias terían que ser as responsables de facer as obras e a reparación dos inmobles que se lles adxudicaban, evitando e non asumindo ningún tipo de responsabilidade sobre propiedades que son de carácter público e que son de propiedade municipal. E hoxe, despois de todas esas decisións, despois de toda esa carga ideolóxica que acompañaba os seus plans, pretenden que se rehabiliten 30 vivendas para poder entregalas. Eu creo que si hai algún exemplo de comportamento demagóxico é ese que hoxe traen aquí, e desde o Bloque Nacionalista Galego que consideramos que o goberno o que debería facer é recuperar o patrimonio que xa posúe na cidade e investir e recuperar todo ese espazo construído, tanto as edificacións como o ámbito urbano, deixar de considerar que o barrio de Recimil é unha parte independente do que é o conxunto da cidade e deixar de gastar diñeiro nas propiedades de outros como as que posúe o Ministerio de Defensa no Sánchez Aguilera ou as que se recollen no convenio que agora pretenden modificar nunha especie de tradición permanente que existe nesta corporación. É preciso que se recuperen 30 vivendas e que se garanta a posibilidade de que existan algunhas para resolver problemas de emerxencia social. Creo que esta é unha obviedade, pero creo que é fundamental que este problema se asuma en base a un proxecto global para o conxunto do barrio, que non se siga insistindo en reformas parciais, en poñerlle parches a un problema que o que ten que ter é unha imbricación co resto de tecido urbano da cidade e deixar de considerar que o barrio de Recimil é un gueto no cal podemos recurrir a el cando nos interese ou cando políticamente teñamos a necesidade de argumentar ou de considerar que se fai o que se fai ou o que se deixa de facer. Sería importante que e digo sobre todo polas consideracións que o Partido Popular facía no seu anterior mandato, <clears throat> e non só no anterior mandato, pero quero referirme exclusivamente ao anterior mandato, que todos e todas as que estamos aquí asumamos que o barrio de Recimil é para os veciños e veciñas desta cidade un valor, unha riqueza e non unha carga. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Iván Rivas. Señora Beatriz Estañón. Sí, gracias. Bueno, con independencia da exposición sobre o plan sociocomunitario e da exposición de motivos na que discreparíamos, como sabe a señora Rosa Beceiro, respecto ao plan sociocomunitario, a petición é unha petición concreta respecto da necesidade de rehabilitación de 30 vivendas en Recimil. É evidente que é necesaria a rehabilitación de todo o barrio, podemos falar de historia da rehabilitación do barrio de Recimil e as dificultades e boicots postos para que eso se levara a cabo, pero o certo é que, en todo caso, Partir da necesidade de rehabilitación de 30 vivendas é indiscutible. De feito, en coherencia co proposto, hai que decir, xa no seu día, que bueno, as 30 vivendas supoño que obedece á ratio de vivendas de emerxencia social que estaban reservadas no regulamento cara a atender as necesidades inmediatas para persoas en risco inmediato de desafiuzamento, de atención inmediata antes de buscarlle outra solución. Xa se tiña iniciado, como ben expoñía o responsable, o voceiro do BNG, xa leva unha historia a cuestión dende o regulamento, a aprobación de regulamento no goberno de Vicente Irisarri hasta despois toda a modificación. A cuestión é que xa neste mandato, tendo a responsabilidade de Benestar, o certo é que xa instara ao alcalde responsable de patrimonio a búsqueda de 30 vivendas na que estaba, hai que recoñecer, na que estaba, e xa o dixen noutro pleno, identificando vivendas baleiras con ese censo mutante que se dá en Recimil, e tamén coñezo a disponibilidade que tiña a concelleira de Vivenda, Esther Leira, para o afán pola rehabilitación de vivendas de Recimil. Polo tanto, evidentemente, en coherencia coa mesma proposta que tiñamos cara a estas vivendas, aínda que con un plan máis ambicioso, obviamente imos apoiar esta iniciativa, toda vez que pode dar cabida á resposta a familias que necesitan de inmediata acollida en vivendas e posta a disposición. Eso sí, lembrar que existe pendente unha comisión, aproveito unha vez máis, de creación dunha comisión destinada a Recimil, unha comisión transversal que foi aprobada neste pleno xa en xaneiro e que sigue sin dar, como saben que preguntamos unha e outra vez en comisión, aproveito para dirixirme a todo o goberno, que está aprobada neste pleno, pero que non se puxo ningún só paso para, bueno, pois para que se poña en funcionamento, cando as mocións se aproban neste pleno é para que funcionen. Así que espero que cando votamos algo a favor seña alo menos co espírito, cas enormes dificultades que a veces se producen na xestión, pero co espírito e coa vontade de que se cumplan. Moitas grazas, señora Sestayo. Señora Sainza Ruiz. Grazas, boas noites a todas e a todos. Bueno, antes de comezar, falábase antes dos proxectos herdados, é certo neste caso que compartimos co BNG e coa voceira do Partido Socialista que esta proposta pois partiu pois do bipartito entre Esquerda Unida e o PSOE no 2010, neste caso pois pola concelleira María López. É certo o que dicía o portavoz do BNG, que esta proposta saíu o 28 de outubro de 2010, acordada ese aprobación do regulamento de adxudicación de vivendas de propiedade municipal no barrio de Recimil. Non foi ata o día 25 de xuño de 2012, é dicir, 2 anos despois, a que esas solicitudes presentadas foron baremadas. Non foi ata o 25 de, o sea, ata o 25 de setembro de 2013, despois de moita presión social, despois de moitas plataformas e moitos grupos políticos, bueno, pois como dicía o BNG, tamén Esquerda Unida e o PSOE nese sentido, que presionaron cos axentes sociais para que se adxudicasen esas vivendas. Tamén nos chegan pois esas cuestións dos que falaba o portavoz do BNG. Nese sentido, pois celebrar que se adxudicasen, pero nós tamén estamos de acordo de que a vivenda é unha cuestión tridimensional, non soamente de obras urbanística, como plantexa nesta moción pois o Partido Popular. É unha, como dicía, unha visión tridimensional, porque é tamén social e tamén económica, non solamente urbanística. Parece que se esquece neste caso a que defende a moción do Partido Popular. Quero recordarlle tamén que a competencia en materia de vivenda é única e exclusivamente do IVUS, neste caso, como ben di neste parágrafo que lle vou a ler, o Instituto Galego de Vivenda e Solo é organismo autónomo de carácter comercial e financieiro ao cal lle corresponde a realización das políticas de vivenda. e Solo na Comunidade Autónoma de Galicia, baixo a superior dirección da Consellería de Vivenda e Solo, que está adscrito, coa finalidade de alcanzar os obxectivos previstos na Lei 3/1978 de 27 de abril de creación do Instituto en relación co decreto 506/2005 do 22 de decembro e no marco dos principios reitores, non dereitos fundamentais, desgraciadamente, contidos no artigo 47 da Constitución. É dicir, as únicas exclusivas competencias en materia de vivenda son da Xunta de Galicia, do Partido Popular, igual que os servicios sociais municipais non operan, existe un organismo que se chama o Sergas, nós non operamos de corazón, nin de outras cuestións, senón que os traballadores dos servicios sociais municipais pois promoven accións para previr, para aconsellar, para asesorar, esa xestión actualmente pois está en mans do Partido Popular, como dicía, a partir do IGVS. Simplemente lembrarlle que isto non se trata soamente de facilitar a vivenda, senón que esa actuación pois se efectúe dun xeito integrado, que sexa tamén sen marxinación, sen converter Recimil nun gueto e nin segregar socialmente. Nese sentido, vostede dicía hoxe na prensa que propoñen esta moción como medida ante desfiuzamentos. A verdade é que antes falaban pois de cinismo e hipocresía. Eu non son de calificar a ninguén, pero neste caso teño que dicirlle que nese caso a califico de hipócrita, porque a verdade me parece que vostede diga que a súa solución aos desfiuzamentos son obras de 30 vivendas a nivel local, cando sabemos que os desfiuzamentos están provocados a nivel do Estado polas súas políticas de emprego, polas súas políticas que fomentan o exilio xuvenil, que non aportan ningunha solución, pola súa reforma laboral, pola precarización do emprego, polos minijobs, polas becas, polas prácticas, por todo iso que provocaron vostedes, a violación da igualdade no emprego, disminuindo os dereitos laborais e fomentando a fiscalización pois dos dereitos laborais dos xoves que teñen que marchar deste país. Pero claro, vostede califica os desfiuzamentos como un problema de obras e urbanístico. Mire, de verdade, se quere propoñer medidas antidesfiuzamento, o que ten que facer é o seu partido dicirlle que non os provoque no Estado, que non sexa sumiso á banca pública, que non sexa sumiso ao Fondo Monetario, e ao Fondo Monetario Internacional e, por suposto, que deroguen ese artigo 135 e non sexan sumisos a el, onde vostedes antepoñen o pago dunha débeda europea a Alemaña en troques pois de fomentar os dereitos sociais, como ben di ese artigo, rescatan bancos e non fomentan a política social neste caso de ningún xeito. Se queren propoñer medidas antidesfiuzamentos, nós lle propoñemos que fomenten o abaratamento do custe da vivenda, que permitan o acceso ás familias aos arrendamentos, que, por suposto, eses arranxos da vivenda, neste caso, non sexan exclusivamente de obras, senón que vostedes recoñezan, me parece moi ben que neste caso recoñezan que sí que hai unha parte de desfiuzamentos que son provocados polo boom especulativo do ladrillo que o seu partido, o Partido Popular, fomentou, encarecendo a vivenda e, por suposto, non dando acceso ás persoas por ese elevado custe, esa elevada burbulla inmobiliaria. Nese sentido, decirlle, señora Martínez Veceiro, que me parece bastante demagóxico o que fai vostede cos desfiuzamentos da cidade de Ferrol. Sabe por qué? Porque hai ese Instituto de Vivenda Solo que, como dicía, polo artículo 47 da Constitución, o que ten as competencias, en este caso, podo falar perfectamente de que houbo varias persoas na cidade de Ferrol que acudiron por varios plans que obviamente se tramitan dentro dos servicios municipais, porque os técnicos pois son os que fan o traballo e vostedes deciden na Xunta se lles conceden ou non esa vivenda pública. Podo dicirlles, aparte de que esa comisión é unha comisión onde hai dous membros políticos e solamente dous técnicos funcionarios, e poderase requerir solamente a criterio do presidente desa xunta da xunta cualificadora a participación de outros representantes das administracións públicas con voz, pero sen voto. É dicir, que os técnicos municipais só van alí, pois, non sei, a falar. Para falar, pois xa lles mandamos os escritos e os informes vía email e xa poden tomar a decisión vostedes políticamente como funciona pois máis actualmente, desgraciadamente, esa comisión. Pero tamén dicirlle que nesa comisión vostedes tardaron bastante en resolverlles o bono alugueiro a certas persoas, porque o bono alugueiro dende novembro, dende o 30 de novembro ata o 18 de xaneiro, houbo un mes e medio onde vostedes non recollían as solicitudes. Dúas das persoas que trascenderon mediáticamente tiñan solicitado ese bono alugueiro das que poderían ser concesionarias e adxudicatarias, pois nese período onde vostedes pois pecharon a oficina. Entón non veña aquí a dicirnos o que son as políticas antidesfiuzamentos. Nese sentido, nesa Comisión Provincial de Vivenda, como lle comentaba, houbo varios casos que foron adxudicación directa de persoas de Ferrol. Nesa comisión, non sei se que, como tamén dicía a súa ministra do Partido Popular, Fátima Báñez, fomentan o espírito aventureiro, como din dos xoves que teñen que emigrar, porque pois nesa comisión os últimos casos que foron para adxudicación directa a unha vivenda, sabe onde lle adxudicaron unha vivenda as últimas dúas persoas que foron de Ferrol? En Narón. Sabe que esas persoas pois tiñan menores con arraigo escolarizados en centros de Ferrol? Pois iso o pasaron vostedes pois por donde lles tivo a ben. E sabe pois o que significa para unha nai ao mellor de cinco fillos ter que mudar de cidade? Logo veñen aquí a falar desa demografía, de que hai que fomentar a demografía de Ferrol dende nivel local, cando é unha competencia tamén estatal. Pois a verdade me parece bastante hipócrita. Entón, nese sentido, pois insisto que esas vivendas que vostedes están, bueno, adxudicando directamente, non sei se saben de quen son titularidade, porque igual non o sabe a señora Martínez Beceiro, pois esas vivendas son de Abanca. Se queres lle comento o negocio, se lle interesa. Pois neste caso teño un convenio de colaboración entre o Instituto Galego de Vivenda Solo e a entidade Abanca, é dicir, unha entidade que desfiuza persoas, vostede o que fan é chegar a un acordo con ela para, efectivamente, manterlle as vivendas uns aniños para que non se lles perda, e este convenio, <laughs> se quere lle leo o que lle supón ás arcas públicas, pois este convenio, a conta do IGVS, leo literalmente, a conta do IGVS correrá o certificado de eficiencia enerxética, a conta do IGVS, o sea, de Juan Pueblo, correrán os gastos de mantemento ordinario das comisións das condicións de habitabilidade da vivenda, de reparacións ordinarias necesarias, é dicir, pagamos as reparacións das vivendas de Abanca. E a última medida que tamén corre a cargo de Juan Pueblo, pois medidas que resulten necesarias para a prevención da ocupación ilexítima nas vivendas baleiras. E, aínda por riba, as persoas non se poñan nerviosos, que sei que esta información lles doe moito. Aínda por riba, as por persoas, favor, aínda por riba, as persoas, aínda por riba, as persoas lle cobran un aluguer nunha vivenda de Abanca que paga Juan Pueblo, lle cobran un alquiler de 125 euros ao mes. É dicir, están vostedes colaborando a manter as vivendas de certas entidades en troques de adxudicar as vivendas públicas que ten o IGVS e que anunciou a bombo e platillo o Partido Popular en eleccións, dicindo que tiña 800 vivendas, e así sabemos que as teñen, que cumplen a habitabilidade, que están en Caranza, no Bertón, e que vostedes, bueno, fai pouco veu aquí bueno, neste caso o delegado do IGVS, dixo que tiña alrededor de 800 vivendas para adxudicar públicas, non sei por que están adxudicando vostedes as da banca en troques de ser as públicas. Pero como pois tampouco queremos facer sangre neste sentido, porque o máis lóxico é protexer as persoas vayan a onde vayan, aínda que, por suposto, é moi reprochable a ética neste sentido que vostede fomenta das medidas antidesfiuzamento, simplemente prestarlle a noso servicio para colaborar entre as administracións. Non imos competir co IGVS porque tampouco temos a capacidade como concello para competir cunha administración así que ten tantas vivendas e con ese medio un gran banco de vivenda pública, moita dela en Ferrol. Entón, nese sentido, se queren, poden dicirnos un rexistro de vivendas que hai en Ferrol, que teñen vostedes públicas, e a partir de aí tecer redes, pero non imos xogar a competición, e moito menos mediáticamente. Nese sentido, respecto ao acordo que reflexan vostedes na moción, dicirlles que imos a votar a favor porque xa se está traballando ao respecto. Entón, criticamos durísimamente a súa política social, pero neste sentido, tanto patrimonio como. outras áreas están intentando unificarse para poder mellorar os requisitos dese regulamento, poder mellorar todas as cuestións técnicas bueno, pois que nos remiten aos técnicos, que sobre todo é as competencias e a comisión permanente, que actualmente só está formada por un psicólogo e dous traballadores sociais que, como comprenderán vostedes, pois saben moito de benestar social, pero bastante ben pouco do que é a obra. Pensamos que ten que ser unha comisión e un permanente moito máis plural, como dicía a voceira do Partido Socialista, para intentar implicar a máis concellerías. Pero demagoxia e clases de medidas antidesfezamento axusto. Moitas grazas, señora Ruiz. Para pechar, señora Martínez Beceiro, se pode ser... No va a poder ser breve, señor alcalde. Yo lo siento mucho, yo venía con muy buena intención, pues... pero claro, yo, que usted me llama a mí hipócrita cuando no quiere descalificar a nadie, hoy creo que se está estrenando, entonces con las descalificaciones, pues es que ni me ofende, no me ofende porque mire, nos tiene acostumbradas a las risitas, a la que tiene ahora en la cara. En las comisiones cuando se le habla de un tema muy serio. Sígase riéndose, señor alcalde, le pido que le llame la atención a su miembro de gobierno Non vou prohibir a ninguén reírse, evidentemente, es algo recurrente en las comisiones. Qué pena que no se graben. Alguna gente tiene razón, qué pena que no se graben, porque realmente no, las comisiones, realmente cuando tomamos en serio algunos temas y los llevamos a las comisiones en ruegos y preguntas, la respuesta por parte de la responsable de la política social de su gobierno es esa, la risa. La risa y el ocultar información. Pero bueno, entiendo que ya nos vamos acostumbrando. Señora Martínez Beceiro, me tiene que permitir. Non quero interrumpir o seu discurso, no, pero a ver, yo tengo, sí, no, creo que dicir, estamos falando de cuestións políticas, se falamos de risa, no, detrás de vostede está o señor Padilla ríndose, non decimos nada, quero dicir, é unha cuestión. Bueno, yo le estoy hablando de que ella se está riendo hacia mí. Bueno, creo que cando ela falou tamén estaba rindo, que é unha cuestión que é un pouco ridículo falar de se alguén se ríe ou non se ríe. No, yo no lo veo ridículo porque a mí me parece unha falta de respeto, por pero eu eso creo lo que digo. cando estaba falando a concelleira de Otras veces la bancada de enfrente me tiene que permitir, señor alcalde, otras veces la bancada de enfrente nos llama la atención porque nos reímos. Pues ahora me tiene que permitir que yo reitere que lo que pasa en las comisiones está pasando en este pleno y que no solo yo, este grupo municipal, sino el resto de los grupos se le ha pedido creo que a su responsable de política social respeto. Bueno, se me permite un solo 10 segundos, estamos perdendo a perspectiva, estamos falando dunha moción de vivenda cimil e non estamos evaluando o nivel de decibelios de risas dun grupo ou do outro, pero bueno, se me permite, eu non interrumpo máis, que Sí, pero no interrumpió su concejala cuando habló de todo menos. Pero, señora Casal, bueno. Ten a palabra a señora Martínez Becerra. Pues ahora, como quería intentar ser breve, pero no me va a ser posible por la intervención precisamente de la responsable del área de bienestar. Primero me voy a remitir a los que se han pronunciado a favor de esta moción. El BNG hizo una crítica a lo hecho por el gobierno anterior, pero tampoco quedó muy claro. Entiendo que por su exposición de motivos va a ser un no. Entonces no puedo ni agradecer ni dejar de agradecer, pero sí al Partido Socialista. Además, agradecer también la coherencia de cuando estaba en la oposición, cuando gobernaba el Partido Popular, pedía lo mismo y de lo que ahora está apoyando. Entonces, muchas gracias por ser coherente dentro de la política municipal. Y con respecto a la que hoy es responsable de la política social en este ayuntamiento, bueno, pues realmente, bueno, ella se remite a hacer como un recorrido histórico de cuando empezó todo. Aquí nadie dijo que no empezara con otro mandato, evidentemente empezó con el mandato de Vicente Irizarry y se terminó de baremar prácticamente la totalidad de los demandantes de 116 familias aceptadas y otras tantas sin aceptar. Imagínese usted el tiempo que se tarda en hacer muchas cosas como pagar las emergencias, imagínese usted en baremar temas de renta y temas sociales. Evidentemente, la falta de personal que tiene usted también la teníamos otros y bueno, la respuesta fue 2 años de espera para una lista que sigue siendo oficial y que a día de hoy, en 2 años que está gobernando este gobierno municipal, que no ha hecho nada, no tiene en cuenta a las familias que están esperando por la vivienda. Realmente da pena oír, porque usted dice y critica y justifica la crítica diciendo que yo hablo del ladrillo, pero es que ha usted hablado del ladrillo y de la vivienda. Nosotros hablamos de problemas de familias que están en una lista y que tiene un ayuntamiento en propiedad de viviendas vacías. Y me voy a referir y voy a adherirme a los eslogans de las pancartas que tanto le gusta. Nin xente sin vivenda, ni vivenda sin xente. Es que seamos coherentes con lo que hace cuando está en la calle y cuando hace cuando está en su despacho. Entonces, la hipocresía yo creo que no está aquí. Quizás a lo mejor está ahí. Realmente la política social no es decir que no hay competencia dentro del ayuntamiento, que la competencia la tiene la Xunta de Galicia a través del IGVS. Vamos a ver, señora Ruiz. Usted, como gobierno, pero se vuelve usted, por favor, de verdad que le pido, y se lo pedí muchas veces y creo que con respeto, que cuando yo le estoy hablando, que por favor, de verdad que se lo Me pido. río a súa compañeira que me fai burla, non de... Bueno, pero yo le estoy... Perdón. Pues ella que mantenga las formas, ella, a orde dos debates, va haber turno de réplica para cada un dos correspondentes. A ver, yo... Habla de política social y habla de política de vivienda y de las competencias, y habla de que es el IGVS el que tiene responsabilidad. Pero no quiero pensar que usted no es responsable de asumir la responsabilidad de la política social cuando el gobierno municipal es propietario de viviendas y dentro de su negociado entiendo que tiene que ver casi a diario a familias que tienen problemas de vivienda. Y al margen de solucionar con otras políticas totalmente más integradoras que solo dar la vivienda, porque hay que trabajar plenamente con las familias, entiendo que alguna responsabilidad tendrá usted de saber que es propietaria de viviendas y tiene familias y viviendas, y simplemente es la conexión de mirar que tiene obligación y responsabilidad política, porque es servidora pública, vamos, es que yo quiero pensar que sí que lo es. Y si me habla usted de políticas integrales hacia las personas, es que claro, y de políticas antidesahucios y de que no solo eso, bueno, pues yo voy a hacer referencia a algo que lo traía aquí por si usted venía con una actitud un tanto así agresiva o de intentar desviar su responsabilidad. Se adhieren al convenio de viviendas baleiras porque tirón de orejas de la valedora de Pobo y tirón de orejas, no se ría, de la valedora de Pobo, donde le aconseja al señor alcalde que lo hagan en base a ver, esto no es mentira, en base a lo que está pasando en nuestra ciudad y en base al listado de las viviendas, de las personas adjudicatarias de las viviendas de red civil, pues también tiene un tirón de orejas bastante grande el defensor del pueblo. Dos veces. Ah, no lo sabe. Es una pena, no lo sabe. En donde hace referencia, después de hacerse eco de quejas de personas que pertenecen a ese listado, pues hace referencia a que nada se sabe, si este ayuntamiento tiene a bien decir alguna fecha próxima de cuando tenga la intención de seguir adjudicando a esas personas que tienen derecho porque están en un listado oficial, y si tiene a bien también rehabilitar las viviendas para que cumplan con las condiciones de habitabilidad. Y como no responde, el defensor del pueblo le vuelve a decir al señor alcalde, le he hecho una queja, le he pedido explicaciones y le he pedido que dé explicaciones y se comprometa, y usted, señor alcalde, siento decirle que no ha hecho absolutamente nada, porque ha dicho que no se le ha contestado. Y también creo que hay que contestar, bueno, pues hipocresía también es el decir, bueno, pues el 25 de febrero del año 2016 que Ferrol en Común propone en este pleno declarar la ciudad libre de desahucios y ya vemos las políticas activas sociales contra los desahucios. Es una totalmente incoherencia ser propietario de viviendas y tener gente con necesidad de viviendas y no hacer nada. Claro, libre de desahucios si actuase el gobierno municipal. Y por coherencia, simplemente por coherencia, el discurso debería de ser otro. Porque mire, cuando su partido estaba en la oposición, bueno, pues el grupo de Esquerda Unida, ahora no está el señor Basterrechea, y lo dije bien, Esquerda Unida, lo que le pedía al gobierno anterior era el acondicionamiento urgente das vivendas baleiras do barrio para as familias que as necesiten e que cumpran os requisitos do proceso. E no contentos con hacer eso en un año, en el siguiente año meten una moción, el grupo de Izquierda Unida mete una moción en donde también insta con carácter urgente y extraordinario al gobierno anterior a que rehabilite, no de manera integral el barrio, sino viviendas para habilitarlas, para que cumplan con esas condiciones mínimas de habitabilidad para las personas demandantes y que están en ese listado. Entonces, la coherencia le llevaría a asumir esa responsabilidad que le pedía al gobierno anterior y ahora que es gobierno asuma que tiene viviendas y familias sin vivienda. Y además es que nos podemos hacer eco de lo que se decía, porque las actas constan y su compañía Izquierda Unida aquí decía que era urgente y que era bochornoso que un gobierno del Partido Popular tuviera viviendas vacías y no las rehabilitase, y pedía pues un mínimo de un número determinado de viviendas. Pero es que es más, me voy a hacer eco de lo que usted también decía el día que estaba con esa pancarta que tanto me gusta, como usted dice. Porque usted no solo decía que la competencia no era de este ayuntamiento, que era del IGVS, pero claro, como usted no se siente propietaria de ninguna vivienda, entiendo que no se sienta competente para tampoco darlas. Porque mire, es que usted hizo declaraciones en donde le dijo a la prensa, no sé si es cierto o no, yo quiero pensar que la prensa también es algo rigurosa, en donde usted le dijo que se estaba haciendo un censo de las viviendas y que incluso damos pie a que se pueda cambiar la moción, ¿eh? Porque esta señora responsable de la política social dice que como poco se van a arreglar 40. Aquí, 40 viviendas. Mira, con un post-it para no olvidarme. 40. Entonces, si viera bien, si usted cree conveniente, en vez de 30 ponemos 40, que nosotros de verdad que nos da igual. Incluso muchísimo mejor, que así muchas más familias tendrán una vivienda. Y cuando usted hace hincapié al arraigo, entiendo que el arraigo es muy importante, pero el arraigo es importante cuando estás sentada ahí o cuando estás sentada en este lado. Porque cuando el arraigo es importante, también es importante cuando está en la oposición y le dice a alguien que vive en San Juan y va a perder la vivienda, que el Partido Popular tiene que arreglar las viviendas del barrio para dárselo. Da igual donde esté escolarizado los hijos o no, que se vayan para Recimil. Usted lo hizo. Y mire, vamos a hablar también de la política integradora. Hay que hacer una política integral. Pues a ver, ¿qué explicaciones nos da usted a estos carteles de los supermercados que se adhieren a ese convenio para también no dar vivienda, sino cubrir alimentación y demás, en donde pone no se admiten cheques del ayuntamiento hasta nuevo aviso? Señora Ruiz, está usted haciendo una política social bárbara. Muchas gracias. Moitas grazas. Decir únicamente, antes de someter esta proposta, que supoño que é o peche. Eu quixera facer unha aclaración. Pero, señor Rivas, se permite tamén facer unha aclaración, sí. Como concelleiro de Patrimonio, Facenda e algunha cousa máis. Únicamente dicir que eses carteis que amosa no Gadis, pola consecuencia que eu teño aquí tamén podo facer así, ensinar e tal, todo moi bonito, moi espectacular. Isto é consecuencia da situación na que deixou Portanova, o centro comercial, o Partido Popular, que se nega a pagar o aluguer. Non. O sea, poden reírse se queren, que ten moita gracia, pero se negou a pagar o aluguer e, polo tanto, os cheques que entran de axudas de emerxencia entran en compensación a través de tesorería e por imperativo legal vémonos obligados a compensar as débedas. Quero dicir, isto é o Partido Popular. Isto é o Partido Popular. Señor Rivas. Sí, únicamente vou intentar ser o máis aséptico posible para non abrir debates de ningún tipo e referirme exclusivamente á afirmación que se fai por parte da propoñente que desde o Bloque Nacionalista somos incoherentes porque posiblemente non explicamos cal era a nosa posición concreta respecto desta moción, pero únicamente decir que nós somos capaces de, e creo que ademais temos o dereito a poder facelo, unha crítica política desenvolvida polo Partido Popular respecto do barrio e estar de acordo en que, aínda que non compartamos que o feito de que se poidan rehabilitar 30 vivendas sexa o obxectivo a desenvolver, que se acometa a rehabilitación de esas vivendas. Creo que hasta aí podemos ter ese, cando menos, o dereito a poder facer a crítica política a súa decisión e intentar facilitar ou polo menos favorecer que se poidan rehabilitar estas edificacións. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Martínez Beceiro, para pechar definitivamente. Sí. Señor tutor, le vamos a llamar, porque en vez de hablar, señor tutor, porque me da hablar la responsable de bienestar, que debería de saber el por qué esos carteles. No, para fotos temos todos, moitas fotos bonitas. Venía, sí, venía preparado. No, foi casual, Sí, foi casual. Sí. No, pero es que además, fíjese usted, para firmar el convenio con el área de bienestar, las áreas, bueno, los supermercados y tiendas que se quisieron adherir, bueno, pues debería de el ayuntamiento saber sí cuál era la situación é y no, que haberá que informarse que o Partido Popular cometeu esta desaguisado bueno, antes si de asignar o convenio. Cerrar, sí, porque sí. si no, es que. Solo me queda, bueno, pues agradecer a los que se han posicionado a favor, con críticas o sin ellas, evidentemente, hacia la propuesta del Partido Popular. Y bueno, pues instar, ¿no?, pues a la responsable del área de bienestar que, bueno, a través de estos debates que tenemos tan acalorados sobre los desahucios y los derechos de las personas a la vivienda, bueno, pues a ver si vamos a conseguir que a través de este debate en el Pleno después se lleve a comisión y nos informen pues de cuántas viviendas se adjudicaron en Recimil, con qué criterios se dieron, si se cedió alguna en precario, y si también quisiéramos saber pues todos esos informes de la oficina bueno, pues antidesahucios que les llevamos repitiendo pues ya a lo largo de los meses y que todavía no se nos ha facilitado. Y muchísimas gracias. Sei que ten o turno para pechar, agora non hai prensa nin nada. Permíteme unha consideración. A ver, eu, bueno, como a señora Roy Masafré, como a señora Neiros, como a señora Sestayo, veño do mundo dos xulgados, cada un no seu papel. Hai dos desafiuzamentos por semana, entón eu sí que pediría, se fai falta que non conste en acta, que podemos ter os debates que queiramos, pero aquí estamos tratando coa sensibilidade de moitas persoas, que non quero facer ningún tipo de demagoxia. Entón, eu creo que no. Eu digo que con independencia da moción, que non fagamos un debate público destes temas, única e exclusivamente. Que, bueno. Pero eso va hacia allá también, Señor ¿no? alcalde, Va hacia o allá. Jorge, porque como no hay prensa, te voy a llamar Jorge, vale? Porque claro, si se habla diferente, si haya prensa o no, yo de verdad que no lo entiendo, ¿eh? A ver, pero si es que yo lo que estoy criticando, cuando se me critica por la propuesta que hacemos de arreglar viviendas, es la falta de coherencia, porque no importaba y no se era sensible por parte de su partido cuando estaba en la oposición. Porque lo que yo estoy pidiendo ahora lo pedían ustedes cuando nosotros gobernábamos. Pero entonces, ¿por qué lo critican? A ver, yo, me habla usted de falta de sensibilidad, es que claro, voy a hablar yo, estamos haciendo demagogia con el sufrimiento y los dramas de las personas. Yo creo que no. Yo creo que no, no es la intención de nadie. No, a ver, y claro, que un alcalde diga, ahora que no hay prensa, entonces cuando estábamos gobernando nosotros, ¿qué hacían ustedes? ¿Qué hacían ustedes? ¿Será demagogia alguien que va al Sánchez Aguilera? Es que claro, a mí me acusa de hipocresía. A ver, señora Sainza, a mí me acusa de hipocresía y me acusó de hacer demagogia con la sensibilidad y los dramas de las personas. Pero entonces seamos coherentes con lo que critican, actúen y después nos dan razón de lo que hacen. Y nosotros podemos juzgar bien o mal, incluso apoyarlos. Pero si no me puede usted acusar de falta de sensibilidad o de demagogia cuando el propio gobierno lo hace. Claro, y no creo que, y no quiero ni pensar que usted actúa independientemente, o sea, o dependientemente de que haya cámaras o no. Porque No. es que entonces, madre mía. Bueno. Claro. Vamos a Cerraremos, ¿no? Sí, ben, Vale. pechamos. Votos a favor? Tracadró. Queda aprobada por unanimidade. Bueno, pois queda unha moción máis e un punto fora da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista. Sí. Relativa á transparencia e participación na xestión municipal. Señor Sestayo. Sí, gracias. Bueno, o obxectivo desta moción, como sinala o título, efectivamente, bueno, conseguir, ou alo menos traballar a prol de principios que deberían ser apoiados e consensuados por, espero, toda a corporación, a favor da transparencia e a participación ética na xestión municipal. Efectivamente, os principios que inspiran esta moción están baseados en toda a normativa que dá resposta á demanda social de coñecer, participar, implicarse na xestión pública, en toda a información que ten que ver coa boa gobernanza, as boas prácticas de goberno e que se regulan de maior ou menor xeito, con maior ou menor extensión nas diferentes leis de transparencia, nas diferentes incluso ordenanzas municipais ao longo de toda a Galiza ou de todo o Estado respecto da transparencia, sen dúbida, en numerosas directivas xa da Unión Europea que impulsan a participación cidadá e o acceso á información. Dende logo, sendo un compromiso no seu día do Pacto de Goberno Como principios que debían presidir a xestión municipal, o acceso á información e a transparencia da mesma, supoñemos, a pesares de comentarios que por ser extraoficiais, pois non imos a tomar demasiado en serio, porque veíamos a preocupación de algúns membros do goberno respecto a que a cidadanía poidera acceder a esa información que se produce nas comisións ou que se produce no seo de outros órganos da xestión municipal. Non quero pensar que lles molesta que os veciños e veciñas de Ferrol teñan interese en coñecer como se xestionan os seus asuntos, os asuntos da seu barrio, os asuntos da súa cidade nas comisións respectivas. Bueno, efectivamente, o que se dilucida ou se debate ou se propoñe nas diferentes comisións informativas teñen todas que ver, ou alo menos a inmensa maioría, ou deberían ter que ver co que acontece nesta cidade, co que acontece neste concello e co que acontece con asuntos da competencia municipal. De feito, si nalgúns plenos existen algunhas cuestións que exceden da competencia municipal, sin embargo, eso non acontece nas comisións informativas, nas que exclusivamente os grupos municipais, no, representando ao pobo de Ferrol, pois debatimos sobre cuestións, cando se nos permite, todo hai que decirlo, sobre cuestións que teñen que ver ca nosa cidade. Esta moción ten que ver co afondamento na democracia, como decíamos, na participación e na transparencia, e presentamos medidas concretas para conquerir eses obxectivos, porque sabemos que enunciar os principios xerais que podemos ler dende diferentes cartas internacionais ata, como decía, incluso ordenanzas municipais, non é decir nada. Por eso creemos que o que temos é que votar resolucións, propostas de resolución concreta, 5 en concreto pedimos neste pleno, que ca sana intención de que mellore o funcionamento do Concello de Ferrol. Non vou a incidir en algunhas cuestións que están acontecendo nas comisións. O certo é que hai comisións que non se convocan ca periodicidade que ten establecido por regulación este Concello. Existen comisións nas que non aparece a documentación que debe ir acompañando os asuntos. Existe moitísima información pendente que solicitamos aos grupos municipais que, bueno, comisión tras comisións, como por certo é fácil comprobar nas actas, non se suministran polos responsables ou polas responsables do goberno municipal, sempre con diferente intensidade, non vou a xulgar, pero non vou entrar en tampouco nin esa intención en cada concelleiro ou concelleira, e existen, sen dúbida, algunhas comisións na que é imposible acceder á información, absolutamente imposible acceder á información. Xa por non decir aquelas comisións na que directamente teñen que informar os funcionarios ou funcionarias ou membros do goberno preguntan aos funcionarios sobre o que hai que facer. Bueno, o certo é que existen enormes deficiencias e estou segura, ou quero confiar en que o obxectivo de todas e todas é mellorar a xestión municipal. Por eso se establece, bueno, ademais, estamos asistindo en numerosas cuestións, desde logo co tema de saneamento, pero con outras moitas cuestións en que existe, eu diría, casi un autobloqueo do goberno municipal que non é capaz de chegarse a foros e espazos de codecisión, sabendo que as contas non dan, e polo tanto é necesario sumar vontades e sumar esforzos para sacar as cuestións adiante. Non se trata de gobernar, senón de votar, que, bueno, bastante lamentable que por parte de concelleiros e concelleiras de goberno non sepa diferenciarse o que é a cuestión da codecisión nun espazo plenario a unha codecisión no ámbito do goberno. Creo que supón un déficit de coñecementos democráticos que deberían apuntárselo dentro dos seus deberes asumir como tarefa de goberno, pero en todo caso. E como tarefa de representantes cidadáns, pero en todo caso o que dende o Grupo Socialista pretendemos é non facer só crítica das carencias que observamos no goberno municipal, senón dar propostas como nos comprometimos e como facemos en cada pleno para resolver ou axudar a resolver cuestións ou bloqueos que se están a producir. E eso, ademais, o intentamos facer con todos os grupos políticos, sin exclusión de ninguén, salvo quen quera, obviamente, excluirse. Tamén veíamos, e ademais o propio alcalde decía esta semana que era boa as reunións de voceiros e voceiras, ou facían declaracións públicas, efectivamente, cando teñen contido son importantes e por iso supoño que non terá ningún problema nesta petición do Grupo Municipal Socialista, porque efectivamente para chegar a acordos como o de visitar Augas de Galicia, pois, se acordou nunha xunta de voceiras e voceiros. Por iso o acordo pretende primeiro que se establezan reunións periódicas da Xunta de Voceiras e Voceiros con carácter periódico predeterminado, como mínimo quincenalmente, e en todo caso con carácter previo a cada xunta de goberno local. En segundo lugar, que se habiliten as medidas tecnolóxicas, esta ten que ver ca publicidade, o acceso á información e participación. Hoxe mesmo, bueno, hoxe e onte, asociacións veciñais bueno, decían que estaban moi de acordo con esta medida, que se habiliten as medidas tecnolóxicas axeitadas a fin de dar publicidade ás comisións e que a cidadanía poda coñecer a información que se dá nas mesmas e poder enterarse de primeira man o que acontece. De feito, tamén solicitamos que mentras non se habilitan esas medidas que xa no seu día se estaban intentando, se poda no seu caso facer as comisións no pleno para que está habilitado, como sabemos, pola celebración destos actos plenarios das medidas tecnolóxicas axeitadas. Así mesmo, ca participación, a presenza dos medios de comunicación que podan informar do que acontece nestes plenos. Todo elo, salvando, por suposto, as cuestións que pola súa naturaleza ou que estén protexidas pola normativa que accede bueno, a reserva en respecto de algunhas cuestións que teñen que ver ca protección de datos ou outras cuestións que deban manterse confidencialidade que teñen que ser excluídas. En terceiro lugar, que se constitúan de forma inmediata as comisións especiais ou os grupos de traballo intercomisións que se teñan aprobado neste pleno de acordo co establecido no regulamento do Concello. Efectivamente, antes facíamos referencia, se aprobaron a dous en concreto, se aprobaron neste pleno dúas propostas do Grupo Socialista, unha respecto á comisión que se debe realizar respecto ao plan sociocomunitario de Recimil e outra respecto a que o grupo de traballo, foro, deixábamos diversas fórmulas das que prevé o regulamento do Concello e a Lei de Bases de Réxime Local respecto dos grupos de traballo para a Comisión de Dinamización Demográfica, habendo un consenso entre, vamos, unha aprobación neste pleno, sabendo que existe unha diagnose clara de problema de perda demográfica na cidade de Ferrol e, por suposto, tamén noutros lugares, pero estamos aquí. Bueno, o certo é que isto se aprobou neste pleno, pero non se constituíron ni se deu ningún paso para constituílas. De feito, preguntando na Comisión de Benestar reiteradamente, se nos di que, bueno, que de feito, que se intenta que non corresponden ao Concello de Ferrol ou que xa se falara con outras concellerías ou incluso que se trata dunha cuestión que afecta a globalización. Bueno, a cuestión é que se aprobaron neste pleno e, polo tanto, teñen que cumplirse. Cuatro, porque o que non pode ser é que os plenos non sirvan para nada, que sirvan exclusivamente para debatir, para facer un titular e que despois non se poda executar. O cuarto, que o Goberno entregue aos grupos da oposición a información e documentación que os mesmos solicitamos dentro dos plazos establecidos no artigo 7 do regulamento. É evidente, solicitamos documentación para poder acceder á nosa función e ao noso deber, ás nosas obrigas non é só un dereito, sino unha obriga das concelleiras e concelleiros implicarnos e interesarnos polos temas da cidade, polo tanto temos que ter acceso a esa información e ademais está previsto na normativa vixente. Agora non se está cumplindo, non se dá. esa información e, polo tanto, solicitamos que se cumpla, o cal debería ser non debería ser necesario instalo neste pleno, pero o certo é que non se está producindo. E, en quinto lugar, unha cuestión que, bueno, os grupos coñecen, que durante moitos mandatos se intentou poñer en marcha, bueno, a ver se o conseguimos, que se inicien os trámites entre os grupos municipais para proceder á reforma do regulamento do Concello de Ferrol, a fin de axeitar o seu contido á normativa vixente, sinaladamente en materia de transparencia e participación. É certo que o Concello de Ferrol o regulamento do Concello de Ferrol é un texto que xa en numerosas cuestións xa non concorda ca normativa vixente, dende logo non concorda cos artigos máis modernos ou que respostan ou intentan dar resposta á demanda social de máis información e participación, e polo tanto o que pretendemos é que, evidentemente, buscando consenso de todos os grupos políticos, se favoreza esa modificación do regulamento que dé unha resposta mellor ás necesidades da cidadanía de Ferrol, pedindo, por suposto, o apoio a todos os grupos. Gracias. 12:25, moitas grazas. Señora Rodríguez Masafé. Vale. Es un poco de coacción, ¿eh? Ya 12:25 señala la hora. Bien, vale, seré breve. Vamos a ver, señora Sestayo, vamos a poner por adelantado ya que efectivamente vamos a votar a favor de esta moción. No, sin embargo, hacer unas pequeñas reflexiones, muy pequeñas, sobre esta moción y la transparencia y participación, que hace unos meses transparencia y buen gobierno fue también temas importantes que tratamos en este pleno, Ciudadanos y también casualmente el Partido Popular, con dos mociones muy semejantes. Fue en agosto de 2016 cuando propusimos crear precisamente un apartado en la página web del Concello para conocer el estado de la ejecución de las mociones y su ejecución, porque exigíamos también esa ejecución, ¿no? En aquel momento, recuerdo que estaba en el gobierno y cuestionó esa necesidad de la ejecución de las mociones, que hoy, sin embargo, en su punto tercero de esta moción, solicita con el cumplimiento de la moción presentada efectivamente por su grupo, que acaba de recordar que han sido dos, que de momento no se tienen noticias. En todo caso, estamos de acuerdo. En otro punto, el punto cuarto, está pidiendo que se entregue la información y la documentación necesaria para poder ejercer las funciones de control del Gobierno como es preciso. Y bueno, yo también les recuerdo la infinidad de veces que les pedimos, cuando estaban en el Gobierno, los contratos de fiestas y de Navidad infinitas, tanto por registro como verbalmente en las comisiones, y nos cansamos ni por agotamiento, y al final se nos dio tarde y mal. Pero bueno, en fin, también vamos a estar de acuerdo, por supuesto, a que es una obligación y un derecho que tenemos todos la oposición, una obligación del Gobierno y un derecho de la oposición para ejercer la función de ese control al Gobierno. En cuanto al punto en el que pide la apertura a la ciudadanía de las comisiones, aquí desde Ciudadanos, evidentemente, todo lo que se puede hacer, que desconocemos, no voy a decir que sea legal o no, sino que sea posible, por los temas a veces pues puntuales que se puedan proponer y que además no van a depender de un control, porque claro, un tema puntual y sensible puede ocurrir en cualquier momento, con prensa, sin prensa o con gente. Y entonces, bueno, yo ahí no digo que no estemos a favor, sino simplemente que puede ser difícil a lo mejor el poder llevarlo a cabo. En todo caso, y siendo breve, como dije, vamos a votar a favor. Moitas grazas. Verónica, pode pasar xa. Grazas, señora Masafret, Rodríguez Masafret. Iván Rivas. Grazas, señor Basterrechea. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego pensamos que este é un problema de vontade máis que de regulación, de controis ou desenvolver máis reunións ou menos reunións que moitas veces non resolven o problema. E si este goberno carece desa motivación, non vai a facilitar nin o acceso a esa información nin o debate, por moito que desenvolvamos máis reunións. É certo que existen comisións informativas que non se convocan cando se teñen que convocar, é certo que non se achega a información que se ten que achegar, eso acontece no momento actual, pero tamén é certo que tamén acontecía cando vostedes formaban parte dese goberno. Pero creo que, como digo, este é un problema máis de vontade que de desenvolver máis reunións, porque ademais creo que Moitas veces esas reunións, esas xuntas, por exemplo, de voceiros ou comisións se utilizan moitas veces para dar unha idea de participación e transparencia que non é real, como ben quedou de manifesto na reunión que onte se mantivo en Augas de Galicia, onde vostedes todos e todas compartían un obxectivo xa predeterminado e donde había unha previsión de cal era a conclusión a que se tiña que chegar nesa reunión. En todo caso, si vostedes consideran que posible a votación por puntos, nos dous primeiros consideramos que son os que teñen que ver coa regulación de máis reunións, ímonos abster e votarémoslle a favor dos seguintes Hai un 7 por aí, 3, 4 e 5 creo que son. Nos seguintes tres puntos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Aneiros, por favor. Muchas gracias. Yo intentaré ser breve, breve, muy breve. Gracias. Bueno, yo creo que desde nuestro grupo municipal, si algo hemos reiterado en todo este tiempo es, desde luego, la falta de transparencia y hemos denunciado la opacidad y la ocultación que este gobierno está manteniendo con los grupos de la oposición. Desde luego, cuestiones como la larga espera de meses por documentos que se solicitan reiteradamente o cuestiones que nosotros desde luego hemos considerado como de un desprecio institucional manifiesto, de momentos en los que nos tenemos que enterar por los medios de comunicación de cuestiones de relevancia de determinadas decisiones que adopta este gobierno y que ni siquiera ni a través de comisiones informativas ni a través de juntas de portavoces nos comunica, desde luego creo que todas las medidas que favorezcan esta transparencia y participación bienvenidas son. Claro, nos llama la atención, y ya lo hemos dicho, pues, juntas de portavoces que se convocan introduciendo como orden del día la comunicación de actos institucionales y después cuando ocurren otras noticias de calado, desde luego que para la ciudad mucho más importante, no se nos convoca ninguna junta de portavoces, a pesar de que muchas veces incluso públicamente tenemos que salir a pedirlas, y a pesar de las posturas políticas, que en este caso, señor Rivas, yo ahí discrepo, quiero decir, una cosa es que se hagan juntas de portavoces y otra cosa es que nos podamos poner más o menos de acuerdo o podamos estar o podamos discrepar, ¿no?, de las cuestiones. Lo que criticamos es la falta de esa convocatoria. En todo caso, pues evidentemente entiendo que estas medidas que se plantean tienen un carácter ciertamente provisional, porque desde luego creo que el objetivo final es el que se incluye en el último de los puntos, que es reformar, modificar ese reglamento orgánico del Concello que ha quedado pues totalmente desfasado, ni siquiera se ajusta con la legalidad vigente y que desde luego creo que es el momento de darle una revisión profunda en este sentido. De todas formas, insisto, creo que también por coherencia, porque hemos criticado esa falta de transparencia, esa opacidad de este gobierno, creo que todas estas medidas pueden, desde luego, evitar o paliar estas críticas que hemos venido haciendo hasta ahora. Moitas grazas. Señor Montes. Bueno, un pouco tamén pola hora que é, tamén vou ser breve, aínda que o digo aquí, me gustaría ter este debate en outro momento, moito máis tranquilos e tranquilas todos, pois sobre todo por estas cuestións que eu creo que son que podemos compartir todos e todas. Nós vamos votar favorablemente a todos os puntos, sexa votación conxunta, votación por puntos, e sobre todo me gustaría ter ese debate nun futuro sobre cuestións como sobre todo como a codecisión. Ahora sí que hai unhas cuestións que me gustaría comentar, e é certo que nós temos unha ordenanza de transparencia onde somos conscientes de que hai cousas que como concello non estamos cumprindo a nosa propia ordenanza, como por exemplo a unidade administrativa que nos axudaría a todas esas cuestións que, e esas cuestións a que nos obliga tamén a lei de transparencia poder cumplir. Sobre os puntos que se presentan na moción, Dicir que, bueno, maioritariamente moitos deles pois son cuestións, como digo, como se dixo, do regulamento orgánico, o mesmo do ROF, e tamén respecto ao das comisións abertas ou non, decir que tamén desde este goberno, e o sabe o concelleiro Bruno Díaz, que cando formaba parte do goberno, cando el levaba novas tecnoloxías, eu estaba en participación, consultamos incluso este tema co secretario, a nosa intención era que fosen públicas, parece ser que hai algunha cuestión legal que non o permite, non o sei, en todo caso nós votamos favorablemente e logo que sexan os servicios xurídicos do Concello quen así o diga. Dicir que tamén durante este mandato as actas das comisións son públicas, están publicadas tanto a súa convocatoria como as súas actas. Algunhas delas da área de benestar pois non se publican por unhas cuestións que moitas veces son relativas precisamente a ese dereito á intimidade das persoas. E polo demais, como xa dixen, nós votamos favorablemente a todos esos puntos e podemos ter todo ese debate que queiran sobre o resto de puntos, sobre o acceso á información, sobre os prazos de acceso á información, que, como digo, pois tampouco o regulamento tampouco é claro, non se fala tampouco de plazos ni demais, pero bueno, en todo caso, como digo, eu estou disposto a que falemos dese debate de acceso á información, de transparencia e sobre todo de codecisión. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Montes. Para pechar, señora Sestayo. Sí, antes de nada, dende logo agradecer o apoio dos grupos municipais. En segundo lugar, decirlle ao Bloque Nacionalista Galego que non hai ningún problema en que se voten por puntos cada unha das medidas a favor da transparencia e participación. Bueno, en terceiro lugar, decir que efectivamente con independencia de algunhas interpretacións xurídicas respecto da publicidade nas comisións, precisamente o feito é que existen xa numerosísimos concellos de todo o conxunto do Estado en que xa ben porque son as comisións con acceso cidadán, ben pola presencia dos medios de comunicacións, ben pola presencia de novas tecnoloxías, esta medida xa está vixente, por lo tanto, é evidente que aquí se poderá facer tamén. E ademais xa deixamos, como leín no segundo punto, bueno, pois que o carácter de reserva que algunha cuestión pode exixir pois certa confidencialidade, pois por suposto sempre cumprindo a normativa vixente. Nada máis, confiamos en que isto mellore o funcionamento do Concello, que esa é, sen dúbida, o único espírito que bueno, impulsa esta moción. Moitas grazas. Pois sometemos a votación esta moción. Votos a favor. Perdón, votos por puntos. Voto, punto número 1, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 21 votos a favor e dúas. No, pero o punto 1, non? Punto 1, sí. Punto número 2, votos a favor. Abstencións. Igualmente, en mismo sentido del voto. Vale. Puntos 3, 4 e 5, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Temos un punto fóra da orde do día, o que hai que primeiro aprobar a urxencia, é o convenio de bombeiros coa autoridade portuaria. Polo tanto, en primeiro lugar, antes de entrar a debate, hai que votar se procede a incluílo na orde do día ou non. Votos... Bueno, sí, me. É para xustificar a fora da orde do día e a votación de urxencia, porque pediría que se facilite esa urxencia, porque bueno, foi unha cuestión que tratamos en comisión informativa xa hai bastantes semanas e por unha cuestión administrativa non se tramitou para traer este pleno, pero bueno, xa digo que foi polo menos hai 2 ou 3 semanas que se debatiu en comisión. Moi ben, pois votos a favor da urxencia. Unanimidade. Entón pasamos a debate da proposta o máis breve posible, que está Cebral esperando. Ben, bueno, a proposta de Da área de seguridade e tráfico e do xefe do Parque Bombeiros, pois o convenio que temos o Concello Ferrol con a Autoridade Portuaria pois mantense nos termos económicos anteriores, é unha prórroga desos termos de 82.000 euros, coa única diferencia respecto ao anterior de que esos 82.000 euros a Autoridade Portuaria os satisfará ao Concello Ferrol en medios materiais para o parque de bombeiros. Anteriormente había unha cantidad que era económica e outra cantidad en materiais, e en este caso, como digo, a proposta do Concello de Ferrol, pois decidimos que esos 82.000 euros pois fosen en medios materiais, o que a Autoridade Portuaria accedeu tamén. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Montes. Bueno, pois votamos a proposta. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Bueno, pois rogos e preguntas non hai. Señor Cebral, 10 minutos para a súa intervención. Por favor, sen ningún tipo de inxuria. No, 10, eh. Como é moi tarde, non vou perder moito tempo. Eu quero agradecer a túa paciencia, sí, a túa educación, o primeiro. En cualquier caso, a miña primeira idea é darlle os parabéns a Saínsa, porque teve o que na miña opinión é unha cuestión que se vén ocultando sistemáticamente nos últimos anos en Ferrol, que é a cuestión do Instituto Galego da Vivenda e o Solo e o artigo 47 da Constitución Española, Rosa, iso é o fundamental, que afirma que este organismo galego, que leva máis de 3 décadas do que eu sei funcionando, ten a obriga de comprar solo, construir vivendas e entregar vivendas, adxudicar vivendas. Entón, se compararmos, Rosa, o volume, a dimensión que ten o Instituto Galego da Vivenda e o Solo con o Concello de Ferrol, o Concello de Ferrol non ten nen diñeiro, nen capacidade para manter esa inmensa cuantidade de vivendas municipais que ten. Ben, continúo, non? No sentido de que o Instituto Galego da Vivenda e do Solo foi, durante os tempos de Cuiña e Feixóo, dirixido por Xosé Antonio Redondo López, que na actualidade é conselleiro maior do Consello de Contas. No ano 1995, no relatorio que o Consello de Contas facía do Instituto Galego da Vivenda e dos Solos, se denunciaba que o director no Instituto Galego de Vivenda e do Solo, dixen mal, o relatorio que facía o Consello de Contas do ano 95 denunciábase a Xosé Antonio Redondo López, director do Instituto Galego da Vivenda e do Solo, porque estaba dando diñeiro ilegalmente á Voz de Galicia, con os obxectivos pertinentes de favorecer o voto para o Partido Popular. Non foi o único caso, non foi o único caso clamoroso. Por exemplo, nesa altura, o Instituto Galego da Vivenda e o Solo non dispuña de inventario. Xa sabedes o que significa isto. Se non temos registrado o que temos, cualquier pode levar cualquier cousa. Non acontece nada. Ben, reiterar, non? Que esta cuestión, na miña opinión, entendo que é unha verdade obxectiva, é o fundamental non só en Ferrol, senón na Galiza. A denuncia que faz a respecto da privatización no Instituto Galego da Vivenda e Solo, entregándolle as vivendas á banca, e alugando vivendas e adxudicando vivendas da banca, é moito pertinente e entendo que é global. É absoluto en termos de que o Instituto Galego da Vivenda e do Solo, evidentemente gobernado polo PP, virou completamente a función social marcada por lei. Quer dizer, podemos afirmar que está a violar a propia lei desta Constitución ata o Estatuto de Autonomía. E tamén quería darlle os parabéns. Cuánto me queda? 3 minutos. 3, uf. Quería darlle os parabéns a Álvaro rapidamente porque tes unha preocupación inmensa por conseguir emprego para a cidadanía. Entón, o único dique mareal do Reino de España. Que construí barcos de guerra para a Armada Española, bastantes, habería que facer un roteiro ao respecto diso, estudar iso. E outra cousa do emprego xuvenil non ten comparanza, e estamos sempre en termos de dimensión con un plano de desenvolvimento industrial para Ferrol, Eume e Ortegal baseado en Astano construir barcos. É así de fácil. E iso, en termos legais, é perfectamente factíbel, non para o Concello. O Concello pode reivindicar e exigirlle á Xunta da Galiza, que ten no Estatuto de Autonomía competencias para criar banca pública, para criar caixas de aforros e para emitir dívida pública. Porque do que se trata en Ferrol é de non só construir barcos en Astano, senón que haxa ramas como a siderurxía para fabricar todo tipo de amálgamas de metais que levan os barcos e fabricar válvulas, por exemplo, por non falar dunha fábrica de motores para barcos, por non falar da investigación pertinente a respecto de que combustíbel moven os barcos. En Portugal diz que se están especializando para gas natural licuefecto, así lle chaman en Portugal ao gas. Entón, Un minuto, un minuto. Un minuto, ben. Todo iso do que estou a falar, eu acho que tiña que estar reivindicado por esta Cámara Municipal de Ferrol e mesmo por unanimidade, porque iso é criar non é 10.000 postos de traballo, é moitos máis. E eu reivindico e defendo a metade para mulleres. Quer dixer, gremio de soldadores, a mitad de homes e a metade máis un mulleres. Rosa, queres ser de soldadora, non? Home, podes cobrar até 2.000 e pico de euros, non está mal, eh? Iso que cobran na Navantia nun convenio que o goberno do Partido Popular non cumpre. Sentenza do Supremo, está cometendo o crime de desobediencia. E acabo aquí, Vale. para non marear máis. Grazas, Cebrián, moitas grazas. Bueno, levántase a sesión.